Moi bo día a todos e a todas. Damos comezo á sesión ordinaria do pleno correspondente ao mes de outubro. Saudamos a todos os membros da corporación, personal municipal que nos acompaña, señor secretario xeral, señor interventor xeral, así como aqueles que nos siguen dende a tribuna de convidados e polo sinal de streaming. Comezamos o pleno coa parte resolutiva, asunto número 1, señor secretario. Comunicacións da Alcaldía. Ben, o pleno de hoxe comezará agardando un minuto de silencio pola víctima de violencia machista, un asasinato ocurrido o 12 de setembro de 2024 por unha muller de nome e apelidos descoñecidos de 31 anos en Vizcaya. Sinalar tamén que conforme aos datos facilitados pola Delegación do Goberno contra a Violencia de Xénero, o número de mulleres asasinadas por violencia de xénero en España ascendeu a 59 no ano 2023, 35 no ano 2024 e 1.279 dende que hai rexistros. O número de menores asesinadas ou asesinados ascendeu a 10 no ano 2024 e a 63 desde 1 de xaneiro do ano 2013, quedando 457 menores orfos e orfas desde o ano 2013. Así que solicito a todos os presentes que se poñan en pé. Moitas grazas. Nas comunicacións da Alcaldía tamén está a aprobación do borrador da acta da sesión ordinaria de xullo de 2024, de 4 de xullo de 2024, que queda aprobada ao non haber alegacións á mesma. Pasamos xa aos asuntos 2 e 3 correspondentes á área de Economía e Planificación Estratégica, que serán debatidos conxuntamente e votados por separado. Señor secretario. Asunto número 2, aprobación inicial da ordenanza fiscal reguladora das contribucións especiais para a ampliación do servizo de extinción de incendios do Concello da Coruña correspondente ao exercicio 2024. E asunto número 3, aprobación inicial da nova ordenanza xeral de xestión, recadación e inspección dos tributos e outros ingresos de dereito público municipais do Concello da Coruña. Ben, terá a palabra en primeiro lugar o voceiro do Goberno, señor Laje Tuñas, e despois haberá unha única quenda de 5 minutos por grupo. Señor Laje, ten a palabra. Bo día, señora alcaldesa, bo día a todas e a todos. Traemos hoxe ao pleno dúas ordenanzas que buscan aportar mellores servicios e maior seguridade xurídica e claridade na xestión deste Concello á cidadanía. A primeira delas, a ordenanza fiscal reguladora das contribucións especiais, é por todos coñecida. Esas se deron detalles polo miúdo na comisión correspondente. Aínda así, gustaríame destacar algúns aspectos da mesma e tamén algunhas consecuencias prácticas. Como saben, as compañías aseguradoras que prestan servizo neste municipio e que se benefician, obviamente, da existencia dun servicio como o servicio de bombeiros, son os suxeitos pasivos que grava esta ordenanza e que están por lei obrigadas a aboar unha cota en función do número de pólizas expedidas por cada unha das empresas. Esta ordenanza permite cada ano obter recursos cuxo investimento repercute na modernización e actualización de medios para o servicio de bombeiros. Os investimentos que se executan están sufragados nun 90% con fondos recadados e o 10% é unha aportación de fondos propios municipais, é dicir, o 90% é a través destas contribucións especiais. No ano 2024, grazas á aprobación desta ordenanza, o Concello
vai a dotar de máis medios aos profesionais do Corpo de Bombeiros e ao conxunto do servizo. Entre outros, gustaríame destacar novidades como as seguintes. Novidades que eu creo que compre que todos coñezamos. Un vehículo de descontaminación co correspondente equipamento, valorado en 360.000 euros. Unha moto náutica para rescate no mar, unha autoescada e un vehículo lixeiro de transporte para persoas valorados no seu conxunto en 624.444 euros. Ademais, o Concello vai destinar unha partida de máis de 400.000 euros, concretamente 431.111, para a adquisición dunha parcela lindeira co Parque da Grela, cun obxectivo que non é ni máis ni menos que mellorar as instalacións e ampliar o Parque de Bombeiros, é dicir, que sigamos mellorando o servicio que temos. Non só se trata de novas dotacións, sino tamén de ampliación do espacio que temos para Parque de Bombeiros. Creo que é un asunto no que será fácil concordar e agardo que poidamos obter o respaldo do conxunto da corporación. Pero non quero deixar de pasar a oportunidade tamén para poñer en valor o excelente traballo que realizan os bombeiros da Coruña. Creo que temos que sentirnos orgullosos do servicio municipal que temos, que é un exemplo para o conxunto de bombeiros de toda Galicia. Cando se fala do Servicio de Bombeiros da Coruña, se fai con orgullo como exemplo de boas políticas na seguridade pública. E, como lles decía, esta ordenanza vai a permitir ampliar o parque de bombeiros, mellorar as instalacións e tamén dotar de novos vehículos de última xeración ao noso corpo de bombeiros. Por outra banda, traemos igualmente a pleno hoxe, para a súa aprobación inicial, a Ordenanza Xeral de Xestión, Recaudación e Inspección dos Tributos e tamén de outros ingresos de dereito público. Coido tamén que este texto debería de supoñer un amplo consenso, un amplo acordo, debería de suscitar un amplo respaldo, dado que se trata de configurar un marco xurídico proporcional, simplificado, pensando en mellorar a relación entre a Administración e os cidadáns, e que faga homoxénea toda a actuación municipal en materia tributaria, que reforce a seguridade xurídica dos cidadáns, contribuindo a facer máis sinxela a súa relación con esta Administración. Este texto refunde o que antes estaba repartido noutras 3 ordenanzas e regulamentos, as de inspección tributaria, xestión tributaria e recaudación, abundando nunha maior claridade e maior coherencia. Como saben, esta ordenanza pasou o trámite preceptivo de consulta pública previa para darlle a maior difusión e transparencia. En este proceso non se rexistrou ningunha alegación. O obxectivo non é outro, como decía, que reforzar o réxime de dereitos e garantías dos contribuintes, aclarando termos e precisando aspectos que puideran ser interpretados de xeito ambiguo. A ordenanza establece tamén, con moita claridade, posibles aspectos como os prazos dos procesos administrativos, os sistemas de pagamento habilitados, as posibilidades de fraccionamento das obrigas, entre outras moitas cousas, permitindo que todos os cidadáns poidan ter un coñecemento preciso nunha única ordenanza de todos os seus dereitos. Coido que as dúas ordenanzas contribuirán a mellorar servicios xa existentes e a facilitar á cidadanía a súa relación non sempre sinxela coa Administración, reducindo burocracia e axudando a aclarar as cousas. Diría que estamos diante dunha oportunidade de que podamos estar de acordo máis alá das diferencias partidarias, porque creo que estamos a falar de 2 servicios que son relevantes, non? Pediríalles o apoio para esta iniciativa e que podamos atopar un punto de encontro. Moitas grazas, señor Laje. Comezamos o turno de debate de 5 minutos por grupo. Señor Jorquera, polo BNG, ten a palabra. Moitas grazas. Como é habitual, quero aproveitar a primeira intervención para saudar o público que estea seguindo este pleno por streaming, o persoal do Concello, as traballadoras e traballadores
da prensa e aos membros da corporación. E quero enviar tamén un saúdo ás traballadoras e traballadores que fan labores de conserxaría nas instalacións deportivas municipais que están concentrados neste momento na Praza de María Pita reclamando o cumprimento das novas condicións salariais acordadas no convenio laboral. O BNG non se vai opoñer á aprobación inicial das dúas ordenanzas que agora se debaten. Polo que respecta á ordenanza reguladora das contribucións especiais para ampliación do servicio de extinción de incendios, o artigo 58 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais establece a posibilidade de exixir contribucións especiais polo establecemento ou ampliación de servizos municipais. E tanto nesta lei como na Ordenanza Xeral de Contribucións Especiais recóllese que o Concello pode acordar a imposición e ordenación de contribucións especiais para ampliación do servicio de extinción de incendios. O propio Tribunal Supremo e o Tribunal Constitucional téñense pronunciando resolvendo que esta ampliación beneficia especialmente as compañías aseguradoras, dado que tende a reducir a sinistralidade e a facer menores os danos do asegurado, polo que o asegurador terá que pagar menos indemnizacións e estas serán de menor contía, co conseguinte medre da súa marxe de beneficio. Razón pola cal é xusto que contribúan a sufragar os custos do servizo. No caso que nos ocupa, incrementase o custo da ampliación do servizo en algo máis de 1.400.000 euros, resultado, como se explicou, da adquisición dunha parcela para ampliación do parque de bombeiros, unha moto acuática, unha autoescada, un vehículo de transporte lixeiro e un vehículo de descontaminación. Polo que o total das contribucións especiais a aprobar será de preto de 1.300.000 euros, dado que está establecida nun 90% a porcentaxe de contribucións especiais, completándose cun 10% a achega municipal. Polo que respecta a nova Ordenanza Xeral de Xestión, Recadación e Inspección dos Tributos e outros ingresos de dereito público municipais, con esta proposta se pretende unificar nun único texto a Ordenanza Xeral de Xestión do ano 2015, a Ordenanza Xeral de Recadación do ano 2017 e o Regulamento de Inspección de Tributos Municipais do ano 2008 e adecuar o novo texto aos sucesivos cambios legais, sobre todo as sucesivas reformas que experimentou a Lei Xeral Tributaria. A proposta da nova ordenanza, como tamén se explicou, non tivo alegacións no proceso de exposición e consulta pública, conta co ditamen favorável do Tribunal Económico Administrativo Municipal e, ademais, estes cambios non supoñen a asunción de novas cargas ou obrigas administrativas para as e os contribuintes e, como se cita no preámbulo, abordar o conxunto da regulación xeral fiscal nun único texto facilita a súa accesibilidade, consulta e interpretación integral por parte das persoas contribuintes e do conxunto dos operadores tributarios e, ademais, reforza o principio de seguridade xurídica. Por estas razóns, o BNG non ten obxeccións á aprobación inicial destas ordenanzas. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular, señor Rodríguez. Ben, bo día a todos. Antes de entrar no debate conxunto destas ordenanzas, cumpre comenzar por felicitar ao señor Laje polo seu recente ascenso. Parecía imposible acumular aínda máis poder, pero a abdicación en sentido figurado da señora Rei, xa alcaldesa emérita, ven de converter a Consellería de Planificación Estratégica na nova alcaldía e ao seu concelleiro, o señor Laje, no novo alcalde. Moi preocupante porque, por desgraza, semella que o que se está a planificar estratégicamente dende esa concellería non ten nada que ver co interese xeral da cidade. En canto á aprobación da ordenanza fiscal reguladora das contribucións especiais para ampliación do servizo de extinción de incendios, votaremos a favor. Non vou a reproducir os motivos expostos na anterior intervención polo señor Jorquera. Tampouco nos imos opoñer polos mesmos motivos a aprobación inicial da Ordenanza Xeral de Xestión, Recadación e Inspección dos Tributos. Pero esta aprobación inicial desta ordenanza, coincidente no tempo coa toma de coñecemento da liquidación do exercicio 2023 e do estado da liquidación deste de 2024, ben merece unha reflexión por parte deste Goberno municipal de cara á tramitación dos vindeiros orzamentos, porque, sen discutir a oportunidade da nova ordenanza de recadación, é imprescindible reconsiderar canto se está a recadar e valorar moi seriamente a necesidade de rebaixar a presión fiscal dos coruñeses. Me explico. No exercicio 2023, Inés Rei deixou de sen gastar 63,6 millóns de euros, pero o que é aínda peor, ingresou 56 millóns de euros, máis do que foi quen de gastar.
Deixaron sen gastar 44 millóns de euros en investimentos nos nosos barrios, un de cada 2 euros previstos. E deixaron tamén de gastar, por exemplo, 7,4 millóns en partidas sociais. Pero é que, segundo o estado de execución do orzamento que acompaña a documentación do modificativo M5 que se debaterá a continuación, no que vai de 2024, o Goberno municipal só executou o 11% do orzamento de investimentos transcurrido o 75% do ano. A data 24 de setembro só gastou 13 millóns dun total de 114 millóns para obras. 101 millóns sen executar a falta de 3 meses. Van vostedes camiño de bater o seu propio récord de execución. E, señor Laje, por favor, non nos tome por parvos. Falamos do capítulo 6. Aquí non contan nin o CHUAC nin a intermodal, sin contan as obras que vostedes teñen que facer e ou non fan os cantóns ou o Centro de Saúde de Santa Lucía ou fan con atraso, San Andrés ou o Mercado de Monte Alto. Desde que desgobernan esta cidade, un total de 326 millóns sen gastar en investimentos. En 5 anos non hai unha soa escola infantil nova, un novo centro cívico, un novo centro de día ou unha nova biblioteca. E a porcentaxe aínda peor no capítulo 7, nas transferencias para obras que executan terceiros, como subvencións de rehabilitación ou instalación de ascensores. Só executaron o 2,6%, 600.000 dun total de 24 millóns de euros orzamentados, o que confirma as nosas denuncias sobre a pobre execución das subvencións municipais. E aquí sí, señor Laje, contan o CHUAC e a intermodal, pero aínda que estivesen ao día, a porcentaxe sen executar pola súa parte sería dun 60%. Aquí están incluídas esa deuda co Porto, dende o ano 2015, xa son vostedes máis morosos ca Marea. Aquí están incluídas esas facturas para a cidade das TIC, e aquí está, por exemplo, tamén ese período medio de pago no que vostedes incumpriron 9 de 12 meses o pasado ano, e neste levan 6 de 8 incumprido. Polo tanto, dun orzamento total de 413 millóns, a falta de 3 meses para o peche só está executado o 43%. Están pendentes 242 millóns. As partidas do CHUAC e da intermodal non chegan a 11 millóns de euros. Éncheselles a boca falando do orzamento máis alto da historia, pero despois non son quen de executalo ao mesmo tempo que ingresan máis cartos dos que gastan. E daquela a pregunta é, se non executan o que orzan e ingresan máis do que gastan, por que lle subiron vostedes este ano todos os impostos a todos os coruñeses? Quedou novamente acreditado que unha baixada de impostos non pon en risco os servizos públicos da nosa cidade. O maior risco para os mesmos son vostedes e a súa incompetencia á hora de xestionar a nosa cidade. Chegou o momento de alixerar a carga fiscal dos coruñeses, aos que Sánchez ademais venlles de subir novamente a cesta da compra básica. Conclúo. Temos propostas para o orzamento de 2025, igual que as tiñamos para o de 2024. E gostaríanos ter a oportunidade de aportalas e debatelas previamente á súa aprobación inicial. A baixada de impostos é a primeira delas. Entendemos e respetamos que se senten primeiramente a dialogar con quen lles deu a alcaldía. Pero isto nin pode, nin debe ser obstáculo para que logo o fagan co partido que gañou as eleccións. Queremos dialogar, non que se nos convide a unha mesa xa posta e cun menú pechado, ou que se nos invita a presentar as nosas propostas por rexistro, tal e como fixeron no pasado ano. Iso non é dialogar. No pasado pleno, a señora Rei contou e faciana compunxida convidounos a todos a elixir entre política e espectáculo. Fixo, eso sí, despois de consentir unha vez máis os reiterados insultos do seu voceiro. E pídolles que reflexionen e por unha vez vostedes non elixan o espectáculo, menos aínda o abafante de hai 3 semanas. Nós non imos deixar de denunciar a súa forma de xestionar, porque, con todo, o máis grave do pasado pleno non foron os insultos. O máis grave é que todo o que denunciamos era certo. A nosa elección aquí a teñen. Crítica cando haxa que facela, pero man tendida que sempre tiveron e sempre terán para sacar adiante un mellor futuro para a nosa cidade. Máis nada e moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Turno de peche para o señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Gracias, señor Jorquera, polas súas aportacións sempre exixentes, pero constructivas. Evidentemente, estamos diante dunha aprobación inicial. Tamén quero recordarlle que estamos diante do debate de 2 ordenanzas. Creo que o millor exemplo de que o traballo e o punto que traemos hoxe aquí
debe de estar bastante ben feito cando non houbo unha sola aportación, unha sola media aportación a dúas ordenanzas. E, polo tanto, hai un contraste. Eu creo que hai un contraste evidente. Hai un contraste entre os asuntos que veñen á parte resolutiva, que son donde se toman decisións daqueles que son declarativos, de intencións, ben intencionados seguramente en moitos casos, pero en calquera caso que non teñen forza legal. Ordenanza de contribucións especiais. Bueno, pois creo que temos diante un asunto suficientemente relevante, máis de 1 millón de euros para reforzar un servicio de bombeiros, un corpo do que sentirnos todos e todas orgullosos. A verdade é que tendo a oportunidade os grupos políticos de falar disto, pois non lle dedicaron nin 20 segundos. Chámame a atención, e chámame a atención para ben, e agradezcolles porque tamén é unha forma de recoñecer que as dúas ordenanzas teñen un corpo o suficientemente extenso, amplio e, desde logo, bastante ben traballado, cando no pleno da corporación nin antes nin despois se produce unha soa aportación. A partir de aí, hai unha intervención do Partido Popular que quere suscitar un debate novo ou un debate que se produce a continuación co expediente M5. Eu voume remitir a 2 datos, para non entrar moito ao detalle, pero tampouco para que non pensen que hai ningún tipo de desconsideración, porque o pleno pasado e outros plenos comenzaron sempre da mesma maneira, que apelando ao diálogo, a que fixeran propostas. Alégrome moito de que estén en disposición de facelas e que estén en disposición de ser chamados. Supoño que algo reflexionarían sobre a forma de facer política. O que deben de saber é que, lóxicamente, se entran en determinados terrenos, terán sempre a correspondente resposta. Se queren falar de política, falamos de política. O Partido Popular tivo a oportunidade de participar ao longo destos anos aportando propostas e, en algúns casos, é dicir, chegando a manter xuntanzas, como se mantiveron que a portavoz que tivo, unha das portavoces que tivo o Partido Popular, que foi Rosa Gallego, non se chegou a entendemento. Unha das discrepancias que houbo, e vexo que siga habendo, ten que ver coa política fiscal. Evidentemente, creo que aí hai unha distancia notable, eu respeto a súa posición, como non pode ser de outro xeito. Non quere decir que teñamos que estar de acordo, pero se pode estar de acordo parcialmente nalgúns asuntos. E, polo tanto, creo que non hai que estar pechados a nada. A nosa prioridade é chegar a un acordo co Bloque Nacionalista Galego, iso é así, eu digo abertamente. É certo que agora mesmo non estamos en condicións de poder chegar a ese acordo, estamos traballando para que se den esas condicións, o digo dende o máximo respeto, é así. Tamén creo que non racaneamos nunca en términos públicos ningún dos meus compañeiros e compañeiras, nin a propia alcaldesa, o recoñecemento a aquelas cuestións que forman parte dos acordos políticos. Polo tanto, creo que isto é importante aclararlo. Comenzou a negociación orzamentaria, formalmente se produce a primeira xuntanza. Eu quero recordar aquí que tuvemos pleno o 4 de xullo. Eu adquirín 4 compromisos en nome do Goberno nese pleno ordinario. O primeiro era tramitar ao longo do 2024 as modificacións orzamentarias necesarias para facer os axustes que sexan precisos, como fixeron todos os gobernos, incluídos os que tiñan maioría absoluta. Fíxose unha modificación orzamentaria no pleno de setembro, se está tramitando diante deste pleno unha modificación orzamentaria froito dun acordo político tamén neste pleno e, polo tanto, era o primeiro dos compromisos. O segundo era iniciar en setembro o proceso, o trámite para a negociación da aprobación do orzamento 2025, igual que se fixo no 2024. Formalmente comenzamos, temos unha tarefa ardua por diante, non está ninguén excluído, e
e, polo tanto, todas as propostas que se acheguen serán ben recibidas, pero é certo que temos unha discrepancia en torno á materia fiscal. Supoño que, como mínimo, esa polo que se acaba de manifestar. Terceiro, comprometemos en xullo, o 4 de xullo, a presentación do plan señor alcaldesa, o plan estratégico de subvencións no segundo semestre do ano, dándolle participación aos grupos municipais e ás entidades sociais. Foi aprobado inicialmente no día de onte en Xunta de Goberno, dándolle participación ao tecido asociativo da cidade e aos grupos municipais para que fagan as súas achegas. Será aprobado de xeito definitivo no mes de decembro. Era o terceiro compromiso e o terceiro compromiso cumplido. Cuarto compromiso e oferta que se lle fixo aos grupos municipais, a constitución dun grupo de traballo para abordar a reordenación do sector institucional do Concello antes de que rematara o ano 2024. Pois xa lles podo anunciar que ao longo deste mes de outubro se constituirá o grupo de traballo cos habilitados nacionais, cos directivos, con expertos e tamén ca participación dos grupos municipais, aos cales yo quero agradecer que formen parte do mesmo, para evaluar a situación que temos do sector institucional do Concello, as empresas remato, señora alcaldesa, as empresas públicas, os consorcios, o Instituto Municipal de Cultura e Espectáculos, que necesitan unha reestructuración. E a nosa posición é intentar facer un traballo que sirva para agora e para os seguintes anos, é dicir, que se aborde esa reestructuración institucional. Por lo tanto, 4 compromisos establecidos o 4 de xullo e 4 compromisos que vanse a cumplir incluso antes de que venzan os prazos. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Procedemos á votación do asunto número 2, a ordenanza das contribucións especiais dos 6. Votos a favor. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. O asunto número 3, votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Grazas. Queda aprobado. Asunto número 4, señor secretario. Aprobación do expediente modificativo 5/2024 de concesión de créditos extraordinarios, suplementos de crédito, baixas por anulación de créditos, modificación do anexo de investimentos e modificación do anexo de subvencións nominativas do orzamento do Concello da Coruña para o ano 2024. Comezará o voceiro do Goberno explicando este asunto e despois haberá unha quenda de 5 minutos por grupo. Señor Laje, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Moi brevemente, traemos ao pleno o expediente de concesión de créditos extraordinarios, o M5. Douse cumprida a conta do mesmo, con información bastante detallada. Forma parte dun acordo político polo cal se trae tamén a este pleno. O M5 significa ni máis ni menos que a modificación técnica do plan de sustentabilidade turística e tamén vai a permitir seguir dotando de crédito a un convenio que se asinou no seu día coa Universidade da Coruña, denominado Convenio Intramuros, un convenio que ascendía a máis de 3 millóns de euros, dos cales se aportou inicialmente o 20%, e que na medida en que se comenzan a facer as certificacións de obra, se comenzan a librar pagos. Non había crédito no seu momento para poder facer estes pagos e, polo tanto, se introduce a través desta modificación de crédito. Creo que estamos diante de actuacións que son necesarias e, en calquera caso, creo que responden precisamente á xestión, á flexibilidade e á necesidade de operar e actuar coa flexibilidade que require calquera instrumento de xestión económica orzamentaria. En calquera caso, na intervención anterior se fixo algunha alusión aos temas de execución orzamentaria, me imagino que terían que ver con este punto da orden do día. Eu espero non ter que explicar, se hai que facelo de forma pedagóxica tamén se explica. Podemos ver como queiramos os datos, pero hai feitos que son pouco contestables. Podemos creer nas institucións ou non creer nelas. Eu só lles digo unha cousa. O Consello de Contas, que me imagino que non será
sospeitoso tampouco de ser dirixido por este concelleiro, nin pola alcaldesa, nin polo Grupo Socialista. O Consello de Contas ven de certificar, o Consello de Contas de Galicia ven de certificar que a Coruña é a cidade de Galicia con maior execución orzamentaria. A maiores diso, gustaríame que non se retorceran os datos. Eu podo poñerlle varios exemplos en torno ás obrigas recoñecidas, pero só quero aclararlles que hai que ter en conta datos que sexan contrastables e que, desde logo, respondan a fontes oficiais. Se o Consello de Contas de Galicia di que a Coruña non o di nunha afirmación do conselleiro maior ou dun conselleiro do Consello de Contas, o dice nos seus informes, é dicir, en informes oficiais, que esta cidade é a de maior execución orzamentaria de toda Galicia, creo que contrasta un pouco co que se está dicindo aquí. Entonces, frente a opinións, datos. Frente a pareceres, informes oficiais. Creo que todo será susceptible de mellorar, pero eu creo que o único que non é discutible é como se miden as obrigas recoñecidas que hai na xestión orzamentaria. Agora mesmo, no capítulo de investimentos, o Concello ten obrigas recoñecidas por 59 millóns de euros. É o momento máis alto da última década. O nivel de execución orzamentaria do Concello da Coruña nesta xestión está entre as 3 máis elevadas da última década. Por lo tanto, eu o que pediría un pouco de rigor. Me parece ben que fagan as críticas que consideren oportunas. Pero despois tamén hai que ter unha pequena reflexión. E eu creo que non é posible con unha man estar dicindo A e con outra estar facendo B. E eu lles contestei públicamente, e yo digo aquí no pleno da corporación, porque xa yo dixen no seu momento. Nos puxeron nunha situación entre a espada e a parede, casi responsabilizándonos, non sei se o recordan, poden repasar as actas dos plenos, onde decían que o hospital, o Novo Chuac, que non se facía porque o goberno municipal non aportaba a financiación. Non o digo eu, podo citarlle as palabras textuais. Están aí, as hemerotecas non minten. A realidade é que a día de hoxe, o goberno municipal ten 8 millóns de euros para financiar os accesos do Chuac e a Xunta de Galicia, a día de hoxe, non certificou un só euro. Pero podría ser unha novidade, pero non o é. Que xa non o fixo no ano 2023. Xa non o fixo no 2023. E como resulta que non é posible diferenciar cando fala o señor Lorenzo, xefe do Partido Popular na Coruña, supoño que cando fala tamén saberá o que fai a Xunta de Galicia, e cando fala a Xunta de Galicia tamén saberá o que fai o Partido Popular na Coruña. O que non é posible é estar falando de falta de execución orzamentaria cando a cidade é a de maior execución orzamentaria en toda Galicia, é cando vostedes, gobernando a Xunta de Galicia, deixan máis da metade dos fondos europeos sin executar. Pero é que a maiores diso, o compromiso maior que está establecido por convenio e que nos achucharon para que puxéramos 22 millóns de euros para financiar unha obra que tiña que financiar exclusivamente a Xunta de Galicia, puxemos os recursos e xa viñamos dúas veces ao pleno a cambiar o cuadro da adenda na que se cambia a financiación por o Chuac. Por unha única razón, porque a única condición que puxemos, e está no acordo ao que chegamos ca Xunta de Galicia, a única condición era que o Concello libraba os fondos, é dicir, cando houvese execución por parte da Xunta de Galicia. Co cal, a vostedes non lles parece un pouco sonrojante facer a intervención que fan retorcendo os datos,
sabendo que temos a ejecución máis elevada, e son capaces de vir aquí a decir que non sei cantos centos de millóns están sin ejecutar, cando na responsabilidade que teñen non moveron un solo papel, non presentaron unha sola factura, e o que é peor, deronlle uns plazos aos cidadáns coruñeses e coruñesas, dicíndolle que o hospital e os accesos iban a estar en tal fecha. Non sei se lle van a poñer o cronómetro, o reloj este que había co Plan Galicia, non sei se se recordan, había un reloj no que se vían os plazos. Pois aquí ao mellor tamén deberían de poñer o reloj, a ver se todos esos anuncios que fixeron cumplen o primeiro. Eu digolles que podemos debatir, e é o que estamos facendo, pero tamén ten que ser un pouco ponderado, porque, por un lado, nos piden os recursos, temos unha execución menor, imagínese se pudéramos estar executando esos fondos que a Xunta de Galicia non certifica, ainda a execución sería maior. Por lo tanto, bueno, creo que, dado que queren falar de execución, falaremos desto en detalle, pero só lles pido que o fagamos con rigor. Hai que saber o que son as obrigas recoñecidas. E, polo tanto, decir que se están deixando recursos sin executar, a ver, os proxectos teñen unha maduración. Creo que todos saben que teñen unha maduración. Eu podo poñerles un exemplo. Acabamos de licitar a obra da fase 0 da nova fachada marítima, a reurbanización, a rexeneración urbana dos cantóns. Figura nos orzamentos do 2024? Sí. Figura os recursos económicos para esa obra? Sí. Hai a retención de crédito? Sí. Pero supoño que non lle querrán tomar o pelo á xente. A execución desa obra leva 24 meses? Sí. Entonces, van estar executados os 8 millóns de euros que están explico yo así, en plan Barrio Sésamo, para ver se o entendemos, porque ou lle toman o pelo á xente ou nos queren tomar a noso pelo. E a mí me gusta falar das cousas con claridade. É dicir, unha actuación, capítulo 6, reforma dos cantóns, 8 millóns de euros. Hai proxectos? Sí. Hai licitación? Sí. Canto tempo leva? 24 meses. Cando sería a execución material plena? Cando remata con todas as certificacións. Supoño que estaremos de acordo. Bueno, pois, por favor, discutamos do que queiran. E con eso podemos coller 20 exemplos e podrían ser máis finos, que xa yo digo eu, é dicir, hai tal proxecto e tal proxecto aínda non está licitado. E eu diríalles, teñen razón, pero como veñen ca brocha gorda e dicen 200 millóns, 150 millóns, como se isto fora así unha feira. A xestión orzamentaria leva algo máis que 2 tardes e 2 cafés falar dela. É dicir, leva un pouco de coñecemento. Entonces, se lles presupón o coñecemento, polo tanto, pensar que se hai coñecemento, entonces se actúa por mala fe. E se non hai mala fe, entonces hai descoñecemento. Pero o que é indiscutible é o exemplo que lles acabo de poñer. A senso contrario, capítulo 7, temos executado en capítulo 7 os 8 millóns do CHUAC? Non. Por que non os podemos executar? Porque para librar esos fondos, o condicionante desa transferencia indica que para pagar ten que estar unha certificación. Podíamos decir, bueno, pois non certificaron os 8, certificaron 5 ou 6. Cero. Por lo tanto, a ver, os brochazos gordos, vale, pero despois, cando entramos no detalle, hai que poder discutir das cousas, non falar así como tal. Sin embargo, voulles a decir outra cousa. A estación intermodal na que o Concello aporta casi 10 millóns de euros, sin embargo, hai que sí está en execución e vai a bo ritmo e todos esperamos que estea ao redor da metade do 2026 para poder desfrutala todos os coruñeses e coruñesas, unha obra na que participamos o Concello, o Goberno de España e a Xunta. Aí sí hai certificación. Entrou onte, xa lles dou outra novedade, por se non llo contaron. Entrou onte, non podía figurar nos datos que teñen, porque non estaba aportada. Por lo tanto, eran 15 millóns,
que non podían figurar en ningún documento contable. Entrou onte remitido a parte correspondente á Administración Autonómica que vai a sufragar o Concello. Polo tanto, eso vai a supoñer que elevemos a execución orzamentaria porque hai certificación. Para que vexan que non yo digo de mala baba. A mesma Administración intermodal estáse executando, certifican, pagamos. Novo Chuac, publicidade e propaganda. Primer plazo, para el 25 los accesos. Hai que vir ao pleno. No, para o 26. No, supoño que nos próximos días a Xunta de Galicia nos dirá hai que cambiar o cuadro de financiación e teremos que vir ao pleno. E teremos que volver a votar por terceira vez e recordarlle as palabras que xa lle dixen no seu día no pleno, señor Lorenzo, non vai a ser a última vez que veñamos a cambiar o cuadro de financiación, porque a Xunta non vai a cumprir os plazos. Bueno, non é porque eu sea listo. Se o que estou dicindo non é certo, dígao. Dixenllo a última vez que viñamos ao pleno que había que cambiar novamente e que a Xunta non iba a cumprir os plazos. Canto tempo tardamos en ver isto? 1 ano exactamente. E que significa? Significa que a primeira vez nos intentaron estrangular. Salimos vivos de milagro. Puxemos o novo cuadro de financiación. Aportamos os cartos. Non presentaron certificación. Siguiente ano, 8 millones de euros. Ni el primer euro gastado. E veñen vostedes aquí a falar de ejecución orzamentaria. Hombre, eu creo que piden por elas. É que, claramente, non lles podo decir moito máis. Ahora, eso sí, se a vontade é real a que manifestaron de que haxa posibilidades de falar do orzamento, que saiban que non hai ningún cordón sanitario. O BNG é certo que é con quen temos un acordo e con quen estamos para negociar, pero non estamos pechados se a súa vontade é real a falar. Non vamos a coincidir na política fiscal. O que teñen é que valorar se aínda así queren que falemos de moitas cousas. Eu creo que merecería a pena. Decídano vostedes. Agora, o que lles pido é que fagamos estes debates con rigor, aínda que non coincidamos nas cifras. E, desde logo, saludar positivamente se é que isto significa un cambio na súa actitude, porque será positivo para todos, sobre todo será positivo para a cidade. Volvo a repetirlle o que lle dixen no mes de xullo. A man do goberno está tendida. Creo que o dixen antes no punto anterior. Acabamos de dar un paso importante. Este mes vaise constituir o grupo de traballo para reordenar o sector institucional do Concello. Gobernou o Bloque Nacionalista Galego, gobernou o Partido Socialista, gobernou unha vez o Partido Popular. Xa gobernamos todos. Hai problemas estruturales. Consorcios, INCE, empresas públicas. Merece a pena que fagamos un traballo conxunto. O compromiso está materializado. Este mes se constitúe o grupo de traballo co obxectivo de que entre o 2024 e o 2025 cheguemos a algunhas conclusións. Non vai a ser bo para este goberno, vai a ser bo para a cidade e para quen lle toque gobernar. Hoxe e no futuro. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Polo BNG ten a palabra. Perdón, señora alcaldesa, cal era o asunto? O asunto número 4 é a aprobación do expediente M5/2024. Ben, xa o sabía. Disculpe a ironía. Comezo por decir que o BNG non ten absolutamente ningún problema. De feito, estou tentado a propoñelo na vindeira xunta de voceiros a instituir no Concello o debate de política xeral. En definitiva, o que aquí sería o debate sobre o estado do Concello. Estaríamos encantados, polo tanto, xa anticipo que vou trasladar esta proposta. E como de momento non está instituído o debate de política xeral, na primeira pregunta oral que formulamos neste pleno goberno imos facer unha reflexión sobre certos aspectos da política xeral ao Concello. Pero de cara a ordenar os debates, sinceramente, non me parece serio
unha ordenanza sobre as contribucións especiais para sufragar o servizo de extinción de incendios, unha ordenanza sobre xestión tributaria e un mini modificativo, transformalo nun debate de política xeral, porque senón nos perdemos e se perde quen está seguindo este pleno. Por lo tanto, permítame que comece con esta reflexión, pero encantados de que se estableza un debate de política xeral no Concello. Entrando en materia, este é o quinto expediente de modificación dos orzamentos en vigor que se tramita no que levamos de ano. E como temos manifestado en moitas ocasións, creemos que non é bo ter que recorrer sistemáticamente a modificativos, por moito que isto sexa habitual cando se achega a fin do exercicio orzamentario e por moito que poidamos comprender as causas concretas que motivan o expediente que agora se somete a aprobación. Dunha banda se propón un cambio de clasificación de partidas do Plan de Sustentabilidade Turística da Coruña, financiado en parte polo Ministerio de Industria, Comercio e Turismo e pola Xunta de Galiza. Nos orzamentos en vigor figuraban no capítulo 2 e compre dalas de baixa e incorporalas ao capítulo 6, atendendo as indicacións do propio Ministerio, xa que, de acordo co convenio, as actuacións financiáveis deben ser investimentos reais ou ser recursos afectados. Por outra banda, propónse un suplemento de crédito de algo máis de 13.500 euros co obxecto de paliar a insuficiencia de crédito para dar cumprimento a unha sentenza xudicial a favor dunha comunidade de propietarios de Linares Rivas referida á concesión de axudas para mellorar a eficiencia enerxética e a accesibilidade nun edificio de vivendas. E, finalmente, propónse outro suplemento de crédito por un importe superior aos 409.000 euros para facer fronte a parte dos compromisos suscritos no convenio coa UDC para a mellora de accesos e a dotación de suministracións básicas para a posta en funcionamento inicial da cidade de Astí. E este asunto quero referirme singularmente facendo, iso sí, primeiro unha paréntese. Fago unha paréntese para desviarme un pouco do tema, pero ten relación co que estamos debatindo. O Grupo Municipal do BNG, no seu momento, foi moi crítico coa estrutura de goberno da que se dotou a alcaldesa e co reparto de competencias entre os seus membros. Críamos que unha estrutura tan xerarquizada e con tanta acumulación de competencias en poucas persoas non era boa para un funcionamento eficaz. A alcaldesa pareceu rectificar, aínda que fose tímidamente, coa remodelación anunciada en xuño. Mas estes días, e se aludiu neste pleno a esta cuestión, foi noticia o decreto que delega amplas competencias en materia de proxectos estratégicos no portavoz do Goberno municipal. Non debería ser sorpresa, dado que é o concelleiro de Economía e Planificación Estratégica e ten encomendada a coordinación de proxectos estratégicos. O sorprendente é que proxectos estratégicos parecen ser todos, desde algúns que sen dúbida son, como o desenvolvemento da fachada marítima, até cuestións tan diversas como novos desenvolvementos urbanísticos, novas dotacións ou reforma dos mercados municipais. Por que fago esta paréntese? Porque para o BNG a cidade de Astí sí que é un proxecto estratégico. É estratégico para a nosa economía, apostando por un sector de futuro no que é vital que a Coruña estea ben posicionada. É estratégico para aportar coñecemento ao noso tecido económico. É estratégico para reter e captar talento e para xerar emprego altamente cualificado. Por iso, agardo que coa aprobación deste modificativo se poida prorrogar o convenio ca UDC, que se proceda o antes posible a efectuar o resto dos pagos comprometidos e que o Concello cumpra con dilixencia ca súa parte para contribuir ao desenvolvemento da cidade de Astí. Esa é a razón fundamental pola que votaremos a favor deste asunto. Moitas grazas. Grazas, señor Jorquera. Pode pasar, señor San Claudio. Coincido plenamente coa súa reflexión inicial neste punto. Creo que a mesma reflexión que levo facendo 5 anos, a de intentar centrar os debates, so pena de que me dixeran que coarto non sei que libertades plenarias. En calquera caso, celebro coincidir con vostedes, xa somos 2 convencidos, só nos quedan 25 para convencer. Así que temos aínda moito mandato por diante para logralo. Turno do Partido Popular, señor Lorenzo. Buenos días, gracias, señora alcaldesa.
Buenos días a todos y a todos, los presentes y los que nos siguen por streaming. Señor Laje, yo no tengo los 20 minutos que estuvo usted para hablar de un tema que no viene a pleno, pero me voy a quedar con dos cosas que dijo. Dijo usted que tenía que hacer pedagogía con nosotros, con el Grupo Popular. Mire, no, conmigo no tiene que hacer pedagogía. La pedagogía, ¿saben con quién la tiene que hacer respecto a la inejecución del presupuesto? Con los ciudadanos. Tiene que ir usted por los barrios y explicarle por qué durante todos estos años se dejaron más de 235 millones de euros en ejecutar en inversiones a los barrios. Con ellos es con los que tiene que hacer pedagogía y darles explicaciones. Y hablaba usted de datos. Mire, yo el dato de la inejecución me lo dieron ustedes con el modificativo. Allí es donde dice que a mes de septiembre hay 101 millones sin ejecutar por parte de este ayuntamiento. Yo no me lo he inventado, fue un dato que consta en un documento oficial que aportó este concello. Y si justifica usted de esos 101 millones que hay 8 millones del CHUAC que no se pueden ejecutar. ¿Y el resto qué pasa? Y por supuesto que hay retrasos, no sabrá usted de retrasos. Se lo recuerdo, Santa Lucía. ¿Cuántos años llevamos esperando por el mercado de Santa Lucía? 9 años. Mire si no hay retrasos. Cambios de inversión. Mire, el propio Cantones, usted lo decía, antes de empezar cambiaron ustedes el anexo de inversiones. Usted no puede dar lecciones a nadie, y menos de fineza, como dijo antes. ¿Me entiende? Las lecciones tiene que aprenderlas, tiene usted que estudiar más. Pero ya digo, la pedagogía con los ciudadanos, que son los que sufren las consecuencias de la inejecución de este presupuesto, que esto sí que es un recorte a los ciudadanos. Pero vamos a hablar del tema que nos trae aquí, porque yo no tengo los 20 minutos que usted tuvo para la exposición, yo solo tengo 5. Y aquí estamos hablando del modificativo M5. Mire, cuando vino el anterior modificativo, aquel para pagar 2 millones de euros en facturas irregulares, nosotros les hablamos de que había un problema con las becas comedor, no sé si lo recuerda, diciendo que había muchos niños en esta ciudad, más de 700 niños, que tenían derecho a beca comedor, pero por falta de presupuesto no podían el ayuntamiento darles la beca. Y pedimos que lo incluyeran en el modificativo. Ustedes enmendaron al día siguiente y en vez de incluir la partida de las becas comedor, incluyeron 2 partidas para pagar 2 caterings. Uno del 2022, de la cena del deporte, de 38.000 euros, y otro del 2023, de los gastos de la tal SIP, de 49.000 euros, para bocadillos y cenas, etc., sin incluir las becas comedor. Me imagino que a presión del Bloque Nacionalista Galego se volvieron a enmendar, incluyeron ustedes 120.000 euros el último día para becas comedor, lo que es totalmente insuficiente. Por eso, usted me dice que le habla de propuestas, pues le hago esta propuesta ya, que va en la alegación que hicimos en el modificativo, en el M4, y también va a ir en el M5. Que incluya usted una partida presupuestaria para que ningún niño de esta ciudad que tenga el derecho reconocido se quede sin beca comedor. Y eso es lo que me preocupa, pero también me preocupa un poco lo que va. Hablan ustedes ahí, bueno, de un crédito extraordinario para cambio de gasto corriente e inversiones en turismo, por importe de 778.000 euros, pero hablan de un suplemento de crédito de 409.000 euros para el convenio con la universidad. Convenio que era para la mejora de accesos y dotación de suministros básicos, para la puesta en funcionamiento inicial de la ciudad de las TIC. Bien. El propio interventor lo dice, este convenio se firmó en el año 2022. Esto es un proyecto estratégico, según dijo usted cuando hizo su intervención en aquel momento, y hablaba de la apuesta de este ayuntamiento poniendo esos 3 millones. Hasta el día de hoy solo han pagado 1 millón, bueno, 600.000 que pagaron al principio, como usted reconoció, el 20%, y ahora estos 400.000 que van a pagar ahora. ¿Qué pasa con los 2 millones? ¿Qué pasa con los 2 millones que faltan para pagar? Claro, cuando usted me dice la frase, contraste usted lo que dice con lo que hace, el contraste lo tienen ustedes. El problema es que usted dice una cosa y hace totalmente lo contrario. Es más, dice una cosa y no hace nada. No hace una contraria, es que usted no hace. Entonces, hay 2 millones de euros que se le deben a la universidad, que me preguntas cuándo se van a pagar. Yo entendí en su momento que lo iban a pagar con los remanentes, incluso hablaba de los remanentes de este año, pero claro, como el remanente de este año hubo que pagar esas facturas irregulares, seguimos sin pagar a la universidad. En ese proyecto estratégico, por cierto,
También ese proyecto estratégico que usted en el Pleno decía que el compromiso de este Gobierno incluso se demostraba sobre todo con la ágil tramitación de los expedientes. Mire, hace un año, bueno, menos 2 meses, en noviembre y diciembre del año pasado, trajeron ustedes aquí a aprobación la creación de la Sociedad de Gestión de las TIC. ¿Lo recuerda? La agilidad, a día de hoy, no sabemos nada de esa sociedad. Sabemos solo que no se ha constituido. ¿Se acuerda? El 51% del ayuntamiento, 660.000 euros de capital social, etc. Bien. A día de hoy, han pasado 10 meses, no se ha constituido. Ese es un proyecto estratégico, según ustedes. Y esa es la agilidad que ustedes... Pero tampoco sabemos nada del plan director, que se lo echamos en cara en aquella intervención. Tampoco sabemos nada de la estructura de gobernanza. Tampoco sabemos nada de la financiación municipal. ¿Se acuerda aquellos 13,1 millones de euros que íbamos a aportar? Nunca lo vi en los presupuestos. Y tampoco sabemos, por supuesto, nada de la financiación del Estado. ¿Se acuerda que hablaban ustedes de que iba a 43 millones de euros de los fondos Next Generation? A día de hoy, de todo esto, nada de nada. El único que ha invertido en la ciudad de las TIC ha sido la Xunta de Galicia y la Diputación. Ustedes nada de nada. Pero ¿sabe por qué? Porque esta ciudad ni va a crecer, ni va a avanzar, ni va a atraer talento. Porque tenemos una ciudad, por desgracia, sin piloto, sin rumbo y sin futuro. Gracias por su atención. Moitas grazas, señor Lorenzo. Turno para o señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, pido disculpas pola miña extensión na intervención anterior. Espero que todos seamos coherentes. Eu recollo o pellizco de monxa que vostede dá, señor Jorquera. Permítame decirlle que o gallá sempre, non quero facer referencias bíblicas, pero quien este libre de pecado que tire a primeira piedra, pareceme un pouco aquilo de que nunca falan de asuntos que non teñen que ver co punto en cuestión. Para iso hai que estar moi seguro, incluso para decir que aquí se ven a falar do estado do Concello, tendo en conta que presentan mocións sobre Afganistán, Venezuela, Gaza. É dicir, a verdade é que, claro, a ver, eu agradezco que me reconvirta, ten razón, non me importa, sabe que ademais non son orgulloso nese sentido, creo que houve unha extensión tal. Procurei contestarlle ás apelacións que facía o Partido Popular. Eu expuxen un par de ordenanzas, por certo, creo que sobre elas non houve ningunha aportación, e o que xa é chamativo é que a continuación alguén poida decir que se fala de todo menos dos puntos que se traen. Bueno, o Goberno trouxo 2 puntos e, como vostede pudo comprobar, o outro grupo quería falar de outro tema. Non lle importaba nin a mellora do servicio de bombeiros nin a simplificación administrativa. Eu respetei, non quero dicir, non entrei en leas, e é certo que, bueno, entramos a falar da execución orzamentaria. Ten razón, pídolle disculpas, señor Jorquera, porque, bueno, creo que por respeto a nós mismos debemos sempre de intentar falar dos asuntos que veñen a orden do día. Señor Lorenzo, agradezcolle cando menos que poidamos falar do asunto en cuestión. Só recordarlle que este goberno é o goberno que máis recursos adicou ás becas comedor, por riba dos 2 millóns de euros, 2 millóns e medio, 2.300.000. Claro, é que vostede non é que non saiba do tema, é que vostede foi o responsable, a única vez que gobernou o Partido Popular, desa materia. E repasando os datos, vostede non chegou nin a metade das becas que outorga este goberno. Vostede dedicaba escasos 435.000 euros ás becas comedor. Sí, está aí para ver. Entre 600 e 900 becas outorgaron entre o 2011 e o 2015. Hai cousas que non son opinables, son cuantificables. Como foi coñecido, que ademais é un dato que se pudo coñecer públicamente. Entonces, bueno, evidentemente, eu non sei se teño que facer pedagogía. Podo explicarlle como funciona o orzamento, porque á vista do que acaba de decir,
hasta non me parece que teña mala fe, senón que o dice porque o ve, porque o escriben, polo que sexa. Aprobouse un modificativo para a cidade das TIC por máis de 3 millóns de euros. O propuxo este goberno, veu a pleno. Puxémolo no orzamento. Pero libramos o 20% do pago, que é o máximo que podíamos facer sin certificacións. E agora, permítame que o deixe aí, por manter a cordialidade con outra institución que ten tamén os seus tempos e os seus ritmos. Vale? E agora, cando libran as certificacións, dotamos o crédito. Porque, mentras houbo o crédito durante o exercicio no que se aprobou, non se libraron esas certificacións. Entón, esos fondos, señor Lorenzo, a ver, é que isto é unha cousa moi básica, pero se temos que explicarlo no pleno, eu, sobre todo para combatir a desinformación, eu o fago. Eu explico así, mire, 3 millóns de euros van a un modificativo, a aprobación inicial, a aprobación definitiva. A partir de aí, forman parte do orzamento do ano. Son fondos propios, non son de préstamo. Fondos propios. Ten o exercicio enteiro do ano para poder pagarse esos fondos. Pequeno detalle, si esos fondos, como no caso do novo CHUAC, se certifica a súa execución, se libran os pagos. Eu creo que quedou bastante explicado, non? A verdade é que é o segundo punto do orden do día en explicar como funciona o orzamento. Co cal, dase conta que vostede o que acaba de decir non se sostén. Pode facer a crítica que considere e, ademais, eu o respeto nese sentido. Cando se van a librar os seguintes fondos? O antes posible. Pero ten que entender que ata fai ben pouco non tiñamos certificacións, co cal non podíamos librar fondos. Vale. Entonces, seguro que todos estamos de acordo en que na medida en que haxa recursos os aportemos para que se acabe dando cumprimento ao conxunto dese convenio coa dotación económica necesaria. Vamos a facelo. Vamos a facelo. E nada máis, remato, señora alcaldesa, darlle as gracias ao Grupo Municipal do BNG porque puderamos chegar a este acordo e reiterarlle ao Partido Popular pois o ofrecemento para que poidamos ver elementos parciais e desde logo pois tamén un pouco para que entendan que o rigor a hora de falar do orzamento pois hai que facelo con cifras, sabendo como funciona e sobre todo non desinformando. É dicir, un proxecto ten un proceso de maduración, ten un proceso administrativo e ten un proceso de execución material. Agora mesmo temos 59 millóns de obrigas comprometidas e, polo tanto, estamos a falar de proxectos que non só están madurados, senón que van a ter unha execución material. Creo que 59 millóns de euros. Moitas grazas. Procedemos á votación deste asunto 4. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Grazas. Queda aprobado. Pasamos xa á parte non resolutiva de controle e seguimento da xestión. Señor secretario. Tomas de coñecemento da sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, procedimento ordinario número 7649/2021, que desestimara o recurso promovido pola Asociación Hablamos Español contra determinados preceptos contidos na ordenanza reguladora do uso da lingua galega no Concello da Coruña, aprobada polo Pleno do Concello o 3 de xuño de 2021. Da sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, no recurso de apelación 4025/2024, pola que se confirma en apelación a sentenza do xulgado número 4 da Coruña de 9 do 10 de 2023 que estimara o recurso promovido por Miramar de Castrillón SL contra o acordo plenario de 6 de 5 de 2021. E logo das resolucións da Xunta de Goberno Local desde o número 16.487 do 6 de setembro de 2024 ao número 17.951 do 28 de setembro de 2024. Dos decretos da Alcaldía desde o número 5.068 do 9 de setembro de 2024 ao número 5.638 do 28 de setembro de 2024. A continuación, mocións, rogos e preguntas.
Ben, pois comenzamos co debate das mocións. A primeira delas presentada polo Bloque Nacionalista Galego. Consta a esta moción unha emenda de adición do Grupo Municipal do Partido Popular. Se solicito ao primeiro teniente que me sustitúa na presidencia. Un momento, por favor. Ten a palabra a señora Beira. Perdón. Moitas grazas. Vimos de pasar outro ano máis outra Semana Europea da Mobilidade. Un pouco, pois, coa sensación de que estamos eternamente no día da marmota. Outro ano máis, cos mesmos postos no obelisco, outro ano máis, cos mesmos debates na sala da Vinci da Domus, e entendemos que ningunha achega a maiores por parte do Goberno Municipal á mobilidade da cidade. Desde o BNG estamos absolutamente convencidas de que este Goberno Municipal non ten en realidade un modelo de mobilidade que implementar na nosa cidade que toque todas as patas da mobilidade. Nos creemos que vimos de pasar unha semana da mobilidade en que o goberno local aínda lle debe moitas explicacións á cidadanía da Coruña, que leva 4 anos, por exemplo, agardando por unha ordenanza de mobilidade e outra de terrazas, que ten unha concesión caducada da compañía de tranvías que hai máis de 30 anos que se sabe que ia caducar neste ano. Débenlle unha explicación a cidadanía da Coruña de por que tamén estamos ás portas da caducidade da licitación do contrato da obra do guindastre e non se está traballando nese asunto. Non están explicándolle á cidadanía da Coruña por que se retrasan as instalacións de novas estacións de Bicicoruña, por que hai concesións de aparcadoiros públicos nun limbo legal, por que non se está a traballar en mellorar a seguridade dos carrís bici e se están pintando carrís bicis nas beirarrúas en pleno século XXI, por que non se están facendo campañas informativas sobre o uso dos vehículos de mobilidade persoal e tamén das bicicletas, e seguimos vendo bicicletas sobre beirarrúas e seguimos vendo patinetes sobre as beirarrúas. Por que levamos 5 anos de goberno socialista sen que se volvese poñer o carril bici? A min gustaríame unha explicación de por que non se está a instalar o carril bici de Xoán Flórez, que estaba financiado con fondos Next Generation e nada sabemos del. E queremos tamén respostas sobre por que a Coruña non está traballando nun modelo de mobilidade avanzado, verdadeiramente democrático e á altura do século XXI. Pero o BNG non só trae preguntas a este pleno, senón que trae respostas e trae propostas. Propostas que xa se trouxeron aquí a pleno noutras ocasións, que o goberno local dicía tomar nota, pero que desde logo non está impulsando. E xa digo, son propostas que son estritamente de competencia municipal. Xa non lles pedimos que vayan xunto ao goberno de Pedro Sánchez a defender o tren de cercanías ou que traballen en prol dunha autoridade única de transportes para esta área metropolitana. Xa lle pedimos só que fagan traballo e cuestións de competencia municipal exclusivamente. Falamos de impulsar melloras nas beirarrúas e tamén nos pasos de peóns, asegurando a mobilidade universal en toda a cidade. Falamos de dunha regulación semafórica adaptada aos peóns. Falámoslle de impulsar a ordenanza de terrazas. Falámoslle de que no transporte público de viaxeiros teñen que facer un proceso participativo para captar xente que vaya poder utilizar o transporte público co novo modelo que vayan a impulsar a partir do ano que ven. Que inclúan nos pregos do transporte público tamén uns novos horarios para este servizo, para que sirva a máis xente, a máis coruñesas e coruñeses, que impulsen o carril bus. Pedímoslle que instalen as estacións pendentes de Bicicoruña, que dialoguen coas entidades para ver que puntos negros hai nos carrís bici para melloralos. Pedímoslle que regulen claramente as obrigas das persoas
que van en vehículos de movilidade persoal e en bicicleta. Pedímoslle que realicen campañas de información directas a estas persoas. Falámoslle de que impulsen medidas que aseguren a información directa sobre as normas de circulación en bicicletas ás persoas usuarias de Bici Coruña. E pedímosles que tamén teñan unha política de aparcamento. Porque a realidade é que temos, efectivamente, unha serie de aparcadoiros públicos que están nun limbo legal e que vostedes, ademais, nas respostas escritas nunca nos concretan en que situación están e que se rescaten as concesións daqueles aparcadoiros públicos sen concesión vixente, que se impulsen os acordos co pequeno comercio, a hostalaría e as empresas da Coruña para o uso destes aparcadoiros, que se instalen aparcabicis nos aparcadoiros soterrados, que se reformule o servizo da hora das zonas verdes para os residentes co obxectivo de optimizar as prazas de aparcadoiros en superficie. E para rematar, pedímosles que realicen un estudio de soares públicos situados na contorna da cidade dentro do termo municipal para realizar grandes aparcamentos conectados co transporte público cada pouco tempo para que non teñan que entrar eses coches no núcleo da cidade, no centro da cidade. Pedímosles que tomen decisións en materia de mobilidade. Rematou, señor Beira. Ten a palabra o señor Amado. Buenos días a todas las personas que nos siguen desde sus casas, a los periodistas acreditados, a los funcionarios y a todos los compañeros de esta corporación. Como bien dice en su exposición de motivos la señora Avia Beira, nos encontramos un año más, un pleno más, una moción más, con los mismos problemas en materia de movilidad en esta ciudad. Son muchas las ordenanzas pendientes por aprobar y muchos los contratos que tenemos caducados en movilidad, pero el Gobierno municipal de Inés Rey sigue con su hoja de ruta, no dándose por aludido a pesar de gobernar en minoría. Una prueba más de lo que manifiesto es el acuerdo suscrito por ambas formaciones, PSOE y Bloque, para la investidura de Inés Rey en junio del año 23 en materia de movilidad, y que no han cumplido ninguna. Paso a recordarlas. Revisión mapa de líneas. Estudio, ampliación de horarios e intensificación de frecuencias. Ordenación de las terrazas. Estudio de la gestión del transporte público urbano. Espero que en esta anunciada revisión de objetivos que ponen como condición para negociar unos nuevos presupuestos para el año 2025, lo revisen bien y los den por incumplidos. Hablando de la moción que traen hoy, señoras y señores del bloque, y que vamos a apoyar, quiero agradecerles públicamente el apoyo a nuestros puntos de edición, los cuales paso a explicar brevemente. Señoras y señores del PSOE, ¿por qué no han convocado la Comisión de Movilidad aprobada en este pleno este año y que figura además como una de las permanentes de este periodo municipal? Solo se convocó la de su constitución el 20 de julio del año pasado. Miren, la señora Avia Beira, en su punto 2, solicita un proceso participativo en el nuevo contrato público del bus urbano. ¿Sabe cuánto dinero le dedican en el nuevo contrato de redacción para el pliego del nuevo servicio del bus urbano, que tiene un presupuesto de 498.854,50 euros? Solo 14.399 euros para procesos participativos. Eso sí, la partida de publicidad que no falte y que sea abundante. Lo que tenemos clarísimo en este grupo municipal es que sin una participación masiva y transparente de la ciudadanía y de las asociaciones de vecinos, que son las que realmente conocen la problemática del servicio en el día a día, el futuro contrato del bus urbano está condenado a ser un desastre y volveremos a gastar casi 500.000 euros. Cantidad a la que debemos de sumar los ya 60.000 euros gastados por ustedes anteriormente en estudios y los más de 500.000 gastados por la Marea, que ustedes apoyaron. Más de 1 millón de euros de fondos públicos que pueden llegar a ser inútiles. Y todo mientras recortan partidas de servicios sociales, como hemos denunciado a través de nuestro portavoz Miguel Lorenzo y este grupo. Un segundo punto que incluimos ya en el punto 5 es el relacionado con el estado en materia de accesibilidad en nuestros aparcamientos públicos municipales. Son mayoría los aparcamientos municipales que incumplen la normativa en materia de accesibilidad universal. Por este motivo, creemos que es imprescindible una auditoría técnica que incluya una valoración económica del estado de nuestras concesiones municipales y que la eliminación de estas barreras sea una cuestión de interés general.
Aprovecho este punto para hacerles reflexionar sobre el nuevo proyecto que acaban de licitar, de la remodelación de la zona de los Cantones entre Juana de Vega y la autoridad portuaria, valorado en más de 6.642.632,60 euros sin incluir impuestos. Un proyecto que se desarrolla casi en su totalidad sobre el aparcamiento de los Cantones y tiene una superficie lineal de aproximadamente 360 metros. Pues bien, en toda esa superficie solo incluyen un ascensor a la altura del obelisco, por valor de 33.105,35 euros sin incluir impuestos. ¿Les parece que pasará a la historia como una obra ejemplar en materia de accesibilidad? Una cosa más. ¿No sería bueno incluir dentro de las supervisiones un informe de las entidades coruñesas agrupadas bajo el nombre de Acceso Coruña para que diesen su visto bueno a los proyectos? Estamos seguros de que iban a aportar grandes y buenas ideas. Un último punto y acabo, por favor. Se trata de recordar a los 369 vecinos concesionarios afectados por el incendio del aparcamiento público de Os Mayos y que a fecha de hoy siguen con él cerrado. A pesar de las buenas palabras del Gobierno municipal en un primer momento, los afectados se encuentran atados de pies y manos por la burocracia y racanería de las casas aseguradoras, impidiendo que este aparcamiento pueda cumplir su función. El Ayuntamiento, al ser una concesión municipal, tiene la obligación y el deber de asumir como propios los problemas de este aparcamiento. Por este motivo les pedimos y les exigimos que den una solución rápida a estos vecinos que viven con la incertidumbre de no saber qué va a pasar ni con el aparcamiento ni con las cantidades de dinero pagadas en su día por la concesión. En este momento, y según conversaciones en el día de ayer con ellos, les faltan 35.000 euros para poder abrir el aparcamiento, para arreglar las medidas de seguridad existentes. Sabemos que se mantuvieron una reunión con la concejala de Seguridad, la señora Paz, y que les dijo que dinero no les daba, que le podría dar ayuda técnica, pero que dinero no les iba a aportar. Mi pregunta es, ¿para qué necesitan esto entonces? Obras son amores y no buenas razones. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Amado. Turno para a conselleira, señora Díaz. Grazas, señora alcaldesa. Bo día a todas as persoas presentes e tamén a todas aquelas que nos siguen polo streaming. O primeiro, adiantar que imos a votar a favor da moción, posto que son todas elas actuacións nas que estamos a traballar, pero non as únicas. Ben, sorpréndeme, señora Beira, que diga que hai poucas novidades nesta Semana da Mobilidade. O mellor o erro é que tiñamos que, como din agora, exprimir máis o hype, esa expectativa e esperar a presentar todas as novidades xusto nesa Semana da Mobilidade, porque novidades hai, por exemplo, o Millennium QR, que lle dá máis axilidade e facilidades á cidadanía para o pago do billete, tamén a ampliación das estacións de Bici Coruña. No 2025 haberá 30 estacións máis, ou o suministro de 300 novas bicicletas eléctricas que facilitan a mobilidade ciclista e manténnos a vanguarda non só de Galicia, que somos a única cidade de Galicia con este servizo, senón incluso a nivel estatal. E falando de algunhas das medidas que propoñen, como digo, xa estamos a traballar nelas, fala de mellorar firmes e beirarrúas. Penso que coa nova licitación, na que ampliamos nun 1.000.000 de euros cada un dos lotes de beirarrúas, en 2 millóns de euros o contrato de firmes, non só estábamos nun récord de actuacións en metros cuadrados, sino que aínda o imos superar, porque poderemos actuar en 34.800 metros cuadrados de beirarrúas e 144.000 metros cuadrados de firmes, sempre pensando nesa accesibilidade universal, nesa cidade para todos e para todas, neses espazos para relacionarnos. Con respecto á preocupación que teñen coa regulación semafórica, gustaríame explicar unha cuestión técnica que seguro que ninguén se decatou, pero que fai un par de anos ou 3 que se están a ampliar os tempos dos pasos de peóns precisamente para facilitar o seu cruce por todas as persoas. E, sobre todo, estáse a modificar o que é o tempo de duración dos verdes intermitentes. Ata que empezamos a modificalos, os verdes intermitentes duraban de maneira estándar 3 segundos. É dicir, moitas veces, se te pillaba no medio do paso de peóns, xa rematabas cruzando en vermello. Entón, reguláronse eses tempos de duración dos verdes intermitentes para que todo o mundo poida cruzar. É dicir, se te pilla no medio, ou ben volves a beira a rúa da que saíches, ou rematas de cruzar. Ademais, tamén se instalaron descontadores que informan do tempo que falta para que cambie a verde ou que cambie a vermello.
Isto tamén facilita que todas as persoas teñan claro a duración do verde, pero tamén é moi importante que teñan claro a duración de vermello para que non se apuren a cruzar cando non se debe. En canto ás demandas que nos falan do transporte público, de reconfiguración de liñas, de participación cidadá e novos horarios, pois isto precisamente é o que se vai obter co estudio técnico integral sobre o transporte público urbano da Coruña. Todos estes aspectos van quedar aclarados, porque ese é o seu obxectivo, precisamente. E, ademais, a primeira das fases é a participación cidadá, participación pública. Farese tamén unha diagnose do estado actual do tráfico, así como unha fase de enquisas para poder dispoñer dunha análise máis detallada da mobilidade urbana. Cando fala de estacións pendentes de Bici Coruña, a verdade é que non sei se se refire ás 30 novas, que, como digo, estarán instaladas no ano 2025, ou ás 5 que estaban pendentes da UDC a Xubias e Pocomaco, que, como saben, están pendentes de temas burocráticos e instalacións de acometida de Fenosa. Pero por asuntos bueno, como digo, burocráticos e propiedade dos terreos, estamos case con total seguridade podendo instalalas o mes que ven. Falando tamén de seguridade dos carrís bici, é certo que non existe un reglamento estándar para a instalación dun carril bici. Hai distintos manuais que se poden consultar. Entón, non hai senón o que hai é que analizar cada punto conflictivo individualmente e velar polas opcións que resulten máis seguras. Entón, sempre se aposta por ampliar a sinalización para os vehículos, destacando os carrís con pintura vermella, por exemplo. É moi importante, fala de que non hai concienciación, non hai educación, e o CIMOP fixo visitas e obradoiros en distintos centros educativos, chegando ata 1.300 alumnos e alumnas. A máis, a través do convenio de Stop Accidentes, chegouse a 800 alumnos e alumnas máis. Así que educación hai. Tamén, por outra banda, os usuarios e usuarias de Bici Coruña contan cun canal de información a través de redes e unha aplicación que avisa de todos os cambios e circunstancias que poidera haber. Bueno, por rematar, falando das ordenanzas que comentan, a de mobilidade e a de terrazas estivemos a traballar arreo para telas listas canto antes. A de mobilidade vai englobar temas de ocupación de vía pública, do servicio hora, de zonas de baixas emisións, de mobilidade activa, é dicir, ciclista e peonil, e, por suposto, transporte público e privado. Está a piques de pecharse e penso, estou segura, que poderán ver o borrador próximamente. Con respecto a de terrazas, están recollidas todas as achegas relativas á modificación da ordenanza actual, así que seguiremos a traballar nela, mantendo os encontros pertinentes cos axentes implicados para poder ter un texto consensuado a maior brevidade posible. Como digo, votamos a favor da emenda. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señora Díaz. Señora Beira, hai unha emenda do Partido Popular, non sei se a aceptan ou a rexeitan. Mire, como isto xa yo adiantei ao Partido Popular, imos aceptala, pero eliminando a última frase que digo agora mesmo, que di, asumindo se fose necesario a xestión directa do mesmo a través de Musa. Digamos que sería unha transacción in voce. O Grupo Popular acepta a transacción? Sí, ben, pois daquela votamos a... Sí. Daquela votamos a moción coa transacción pactada. Votos a favor. Moitas grazas, queda aprobado por unanimidade. Segunda moción do BNG relativa ás demandas e necesidades do núcleo das Xubias. Señor Jorquera, si pode sair. Señor Deus, pode sair. Ben, grazas. As Xubias é un núcleo de grande beleza e interese patrimonial. En particular, o lugar das Xubias de Abaixo responde á tipoloxía típica da aldea mariñeira galega, conta con elementos dun grande valor patrimonial e localízase nun espazo de extraordinario atractivo paisaxístico e importancia medioambiental. Porén, durante moitos anos, as Xubias foi un núcleo esquecido e en moitos aspectos padeceu o abandono das políticas municipais. Nunha recente visita realizada polo Grupo Municipal do BNG, respondendo ao convite dunha representación da veciñanza, puidemos constatar, dunha banda, o malestar dos veciños e veciñas pola falta de información por parte do goberno local dos seus plans urbanísticos para este ámbito, demandan claridade e transparencia por parte do Concello e poderen ser escoitados
Por iso, nos dous primeiros puntos da nosa moción propoñamos instar o Goberno local a informar e escoitar as veciñas e veciños das Subias a respecto da ordenación urbanística futura deste ámbito e a dar cumprimento á moción aprobada no pleno do pasado 12 de setembro. E aproveito para lembrar, señores do Partido Popular, que a moción aprobada presentou na OBNG. A próxima vez acudiremos á oficina de copyright. Pero, ademais, nesa visita podemos constatar tamén numerosas carencias que evidencian ese esquecemento e mesmo abandono que antes mencionábamos. Veciñas e veciños demandan cuestións elementais como que se atendan os labores de mantemento e limpeza de rúas, camiños e restantes espazos públicos, que se dean as instruccións oportunas para que se asegure a limpeza e salubridade dos soares ou que se garanta a correcta prestación dos servizos básicos. E máis en concreto, fan unha serie de propostas xa máis específicas, por exemplo, que se dote a praia de ducha e lavapés, reparen as escaleiras que conducen a mesma e se asegure a accesibilidade. Trátase dunha praia fermosísima, pero na visita podemos constatar que carece de servizos básicos e é de difícil acceso. Reclaman tamén dotar a veciñanza dun local social. Existe un local que no seu momento o Concello cedeu a unha asociación de veciños, pero está nun estado case ruinoso e é un foco de insalubridade, entre outras cousas, por mor das filtracións dun rego canalizado que pasa polas súas inmediacións. Unha de dúas, ou se repara e acondiciona se iso for posible, ou se non é mellor tiralo e dotar a veciñanza de outro local social. A veciñanza tamén solicita que se proceda a reparación, recuperación e posta en valor das fontes públicas e que o Concello realice xestións ante as administracións competentes para que se proceda a reparación e recuperación dos peiraos de atraque. Piden tamén a reparación e adecuación dos camiños e accesos, como é o caso das chamadas escadas do Pincho, que dan acceso a paraxe de Búsita na Avenida da Pasaxe. Na visita podemos comprobar que pouco menos que hai que ser alpinista para ascender até esa paraxe de autobús e as escadas son totalmente inapropiadas para xente maior ou con mobilidade reducida. Ou demandan tamén que se dote o Paseo das Subias de abaixo de papeleiras e dun sanitario químico. A pandemia fixo que este lugar fose redescuberto por moitas coruñesas e coruñeses, moita xente acode até ali a pasear, pero entre outras carencias non existe ningún sanitario na zona. En definitiva, alén dos plans de futuro para este ámbito, é imprescindible no día a día asegurar o bo funcionamento dos servizos básicos e atender demandas elementais para dignificar este lugar e mellorar as condicións de vida dos seus habitantes. Ese é o sentido da nosa moción, que recolle as demandas que nos trasladou a veciñanza, aínda que hai máis necesidades, como algunhas das recollidas na emenda presentada polo Grupo Popular. Por esa razón, chegamos a unha transacción co Grupo Emendante e para ese texto pedimos o voto favorável. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno do Partido Popular. Señora Fariñas. Moitas gracias, señora alcaldesa. Bos días a todos os presentes e aqueles que nos siguen en streaming. E imos falar en relación coa moción que presenta o BNG sobre o barrio das Subias. Non podemos estar máis de acordo, como pusemos a de manifesto noutras ocasións, que é un núcleo de grande beleza e interese patrimonial que se atopa nun lugar privilexiado, pero sempre esquecido por parte deste goberno municipal. No pleno de maio de 2022 levamos unha moción no Grupo Popular pedindo melloras para o barrio, pero, por suposto, non se fixeron ningunhas. O que si fixeron foi o 30 de xullo firmar un convenio urbanístico coa Mercantil Castro de Oza, que está participada por Ginco, que, como todos sabemos, é un fondo de inversión de Luxemburgo. Fírmase este acordo sen ningún tipo de diálogo cos veciños, que reclaman claridade e transparencia, nin coa oposición. Un plan que pretende perpetrar un pelotazo urbanístico neste barrio. Pero vostedes seguen sen atender as demandas dos servicios básicos, sinalados na moción do 2022 do Partido Popular, e que volve a terse en conta nesta moción, e que cada vez teñen máis urxencias para os veciños. Teñen que facela xa, hai cartos, teñen 101 millóns de euros para obras sen executar do orzamento deste ano. Non debemos esquecer tamén que estas necesidades as tiña en conta o programa de cidade do Partido Popular, que foi elaborado despois de escoitar aos veciños e que tiña en conta, entre outras cousas, a disposición dunha liña de axudas para rehabilitar vivendas, o impulso do paseo marítimo dende Oza ata a Ponte Pasase,
Fomos os únicos que levamos unha proposta concreta para o paseo. Construción dunha escola municipal de deportes, especialmente dedicada a deportes náuticos, reparación de camiños, limpeza de maleza, grafitis, etc. Por iso, imos apoiar a moción do BNG que transaccionamos tras unha emenda nosa que agora queda integrada na moción. Nos propusemos, primeiro, adoptar as medidas necesarias para rehabilitar os edificios públicos existentes, entre eles o apeadeiro de Renfe ou o inmoble da antigua Asociación de Veciños, o que é necesario atopar unha solución ante o seu estado lamentable de conservación. Segundo, poñer a disposición dos veciños das Xubias unha liña de axudas para rehabilitar as vivendas do barrio, coa finalidade de que a veciñanza poida realizar obras de conservación e mantemento nos seus inmobles. Terceiro, impulsar a mobilidade sustentável a pé e en bicicleta, construindo beirarrúas, especialmente na vía principal, e habilitando os espacios precisos para a colocación dun carril bici e limitando a velocidade dos vehículos con bandas rugosas. Cuarto, modernizar o parque infantil adecuado á normativa vixente. Quinto, adecentar o pasadizo baixo a vía do tren, dotando dunha maior iluminación. Estas actuacións son necesarias xa. Fagan algo polas Xubias, non só especular. Por outra banda, tamén quero recordar que na moción vai o cumprimento que xa se aprobara na moción anterior por maioría de 16 concelleiros no pleno do 12 de setembro de 2024, cunha emenda do Partido Popular que recollía os seguintes puntos. Suspender o convenio firmado entre o Concello e o Fondo de Inversión Ginkgo. Impulsar a tramitación de modificación puntual relativa á Ría do Burgo. Manter informada a cidadanía. Informar públicamente sobre o criterio que vai seguir o Goberno municipal en relación cos terreos afectados e co resto de terreos no ámbito do API S35. Analizar e informar sobre o posible conflito de intereses de Isabel Pardo de Vera neste asunto urbanístico, asesora do Fondo de Inversión Ginkgo noutros proxectos urbanísticos e presentada por a alcaldesa no mes de abril como directora do Plan Estratégico Municipal. Votaremos a favor da moción non sin insistir novamente na necesidade urxente de executar todas as medidas detalladas que repercuten no día a día dos veciños do barrio. Moitas grazas, señora Fariñas. Turno para o Goberno. Señora Díaz. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bueno, a verdade é que xa me tardaba o do pelotazo, pero teño que dicir que aquí nin pelotazos, nin chasquis, nin osiños de gominola. Eu que son da xeración X e venme o anuncio dos pelotazos dos anos 90. E fora bromas, porque este é un tema moi serio, porque, como dixo o señor Jorquera, aquí ninguén miraba para as Xubias nos últimos anos ata que chegou a nosa alcaldesa Inés Rei e puxo o foco. E de repente agora, pois veñen as demandas e as reclamacións. E do Partido Popular, pois pareceme moi paradóxico, porque veñen de defensores, de adalides das Xubias e da súa veciñanza, cando foron vostedes os que plantexaron unha pasarela que cruzaba Santa Cristina e que ia asolar efectivamente coas Xubias. Así que, como digo, paradóxico ou incluso demencial, non sei. Porque nós que queremos? Pois o que quere a veciñanza das Xubias. Novos equipamentos, espazos públicos, abertos ao mar, rehabilitación de vivenda, pero sempre respectando a idiosincrasia do barrio e preservando a súa identidade propia. Deso é do que teríamos que estar a falar e nada máis, de como recuperar, rexenerar e rehabilitar, dotando ademais as Xubias de melloras na súa trama urbana. Focalizando nas demandas da moción, quero aclararlle ao BNG que xa nos reunimos cos veciños e veciñas das Xubias para explicarlles o convenio que é público, por certo, que está nunha fase inicial e tamén para que nos transmitan todas as demandas que teñen con respecto ao barrio. Abrimos un espazo de diálogo, un espazo cordial no que se expoñen e se aclaran dúbidas e, sobre todo, se despexan os nubarróns de bulos e mentiras que por aí se escoitan e se len. Teño que dicir que se colocaron as papeleiras, estáse a estudar a colocación do aseo químico. E con respecto ao local social, pois temos que ver a súa viabilidade, estudar se é posible a rehabilitación, porque a ubicación fai que se inunde, ou se non estudar outra localización. Con respecto ao pasadizo baixo a vía do tren, dotarase de máis iluminación, por suposto, e demandaba o Partido Popular un carril bici, pero na actualidade a verdade é que a vía principal é moi estreita e non dá esas opcións de carril bici. O que sí podemos estudiar é unha zona
de 30 para que así sexa compartido. Ademais destas demandas, quero indicar que dende a área de infraestructuras no último ano recibíronse 18 incidencias referidas a barandas, baches, desperfectos en beira e rúas, e todas foron subsanadas rapidamente, así como se procedeu á colocación de máis bancos nas xubes de abaixo como onde bandaban os veciños e veciñas. Nos participativos de 2022 solicitáronse melloras de accesibilidade nas xubias de arriba. Precisamente, un dos grandes obxectivos deste mandato é esa accesibilidade universal, así que neste caso temos xa o proxecto redactado e está a piques de ser licitado. Dito todo isto, como xa dixen, votamos a favor da moción, xa que estamos a traballar en todo isto. Os intereses deste goberno municipal son exclusivamente os de facerlle mellor a vida á xente, os de querer unha cidade, un municipio máis humano, máis accesible, respectando o noso patrimonio e a nosa historia, dun xeito sustentable e no que poder gozar do espazo público, creando lugares de encontro nos que relacionarnos como seres sociais que somos. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Díaz. Procedemos á votación desta moción coa transacción xa incorporada. Votos a favor? Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Terceira e última moción do Bloque Nacionalista Galego por solicitando a condena do xenocidio en Gaza e a ocupación de Palestina. Señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. Quería comezar por saudar as persoas que nos seguen, tanto presencialmente como en streaming, moi particularmente os traballadores e traballadoras das instalacións deportivas municipais. Ben, neste pleno temos acordo de honrar cun minuto de silenzo a cada muller vítima de violencia de xénero. Saben canto tempo teríamos que estar en silenzo se fixésemos o mesmo polas vítimas do xenocidio en Gaza? Un mes enteiro, se contamos só as vítimas directas dos bombardeos. É dicir, 40.000 persoas asasinadas. Con todo, se as previsións dos expertos se cumpren, as vítimas indirectas multiplicaríanse por 4. E falo de xenocidio, porque a masacre que o Estado de Israel está levando a cabo contra os palestinos non pode máis que recibir ese nome. E isto non é opinión nosa, senón a do Consello de Dereitos Humanos da ONU, que no seu informe de abril deste ano detalla como os ataques militares sobre a faixa de Gaza incardínanse nun proceso colonizador que se cobra varias vidas dende hai 7 décadas. Un proceso que se acelerou tras o último acceso de Netanyahu ao poder en 2022. Un ultradereitista cuxa acción de goberno a nivel interno centrouse en acabar coa independencia xudicial, mentres que a nivel externo mandou recrudecer as medidas de apartheid e as violacións cotiás de dereitos humanos contra a poboación palestina e finalmente ordenou unha brutal agresión militar a Gaza. E que di ese informe do Consello de Dereitos Humanos da ONU? En primeiro lugar, que queda probada a matanza indiscriminada de palestinos. Só durante os primeiros meses lanzáronse un total de 25.000 toneladas de explosivos, equivalente a 2 bombas nucleares. Explosivos que se dirixiron contra zonas protegidas, como hospitais e escolas. En segundo lugar, que o exército de Israel ten provocado unha severa fame en Gaza, que ten torturado a miles de persoas detidas ilegalmente e lesionado intencionalmente a outras 100.000 persoas. Ademais, o bloqueo ten ocasionado escaseza de medicamentos, de forma que moitas veces se tiveron que practicar amputacións en anestesia en nenas e nenos e noutras enfermidades curáveis téñense convertido en enfermidades mortais. En terceiro lugar, o informe apunta a que en abril deste ano o 70% de todas as vivendas de Gaza foran destruídas e foran eliminadas todas as universidades, varios hospitais e 83% dos centros de saúde, máis de 200 mezquitas e 3 igrexas cristiás. O suministro de auga potable segue a día de hoxe bloqueado. Finalmente, o informe indica que estes actos de exterminio son intencionados. Netanyahu mesmo referiuse aos habitantes de Gaza como monstruos, o ministro israelí de guerra como animais humanos. E o voceiro das Forzas Armadas pediu centrarse en maximizar os danos, o que demostra, a xuizo deste informe, unha estrategia de violencia discriminada. Das accións militares teñense filtrado vídeos en que os soldados se refiren á poboación civil de Gaza como ratas ou cascudas. En fin,
A Corte Internacional de Xustiza admitiu incluso unha demanda contra Israel por vulnerar a Convención sobre o Xenocidio, no que xa son partes 37 estados. A propia Fiscalía da Corte Penal Internacional solicitou a detención de Netanyahu. Isto prodúcese mentres a Corte Internacional de Xustiza condena a Israel por ocupar ilegalmente territorio palestino. En fin, podería seguir ofrecendo datos sobre a situación en Palestina. Eu creo que é innecesario. É innecesario porque todas e todos temos gravados na retina imaxes das nenas e dos nenos asasinados, das familias fuxindo e dos bombardeos a edificios civís. Eu só quixera lembrar que a situación está en vías de repetirse no Líbano, onde o exército de Israel vende iniciar unha invasión, é dicir, unha guerra de agresión contra o país, ou sexa, outro crime de lesa humanidade. Son xa 7 décadas de ocupación, de apartheid e de lento xenocidio perpetrado por ese Estado colonial que é Israel. Un Estado que nace tras a barbarie antisemita en Occidente e que non é máis que a súa continuación por outros medios. Como cualificarse? Vou rematando. O envío masivo de xudeus que son cidadáns europeos a Oriente Medio. Esta é a materialización do proxecto da Europa libre de xudeus a través da colonización. Lémbrese que colonizar consiste en enviar o último de aquí a facer o traballo sucio fora, a cambio de benestar económico e mellor estatus. Por iso, os antisemitas de onte son os proxenistas de hoxe. Esta semana podemos ver as consecuencias de incendiar a rexión. A resposta de Irán, que exerce retorsión contra Israel, indica que o conflito pode estenderse facilmente. Nós temos o deber de facer o posível para impedir que morra ninguén máis pola tolemia sionista. Por iso o BNG trae hoxe esta moción, para instar as outras administracións públicas a traballar pola paz e para auxiliar o pobo palestino. Porque o sentir maioritario da veciñanza da Coruña está ao carón da paz e contra as guerras de agresión, o apartheid e, por suposto, o xenocidio. Por iso, pídolles o seu voto favorable. Moitas grazas. Grazas, señor Soto. Turno para o Partido Popular. Señor San Claudio. Moitas grazas, señora alcaldesa. Señor Soto, vostede o que ven facer aquí hoxe é unha manipulación política e ideolóxica no conflito en Oriente Medio. Vostede está a falar dun conflicto e non está a facer mención expresa a catástrofe humana que levou a cabo Hamás fai case un ano, o 7 de outubro do ano 2023, en territorio israelí. Un Estado soberano. Sí, señor Soto. Porque a vostede se lle olvida que Hamás aniquilou a 1.139 vítimas inocentes en territorio israelí nun ataque planificado por parte de Hamás. Se lle olvida que capturou a 240 rehenes en territorio de Israel. Por certo, 160 siguen todavía en Gaza. E se lle olvida, como acreditou en xaneiro a Organización das Nacións Unidas que vostede cita, que nese ataque do ano pasado, do 7 de outubro, cometéronse situacións de tortura sexual e agresión sexual por parte de Hamás en Israel sobre as mulleres que tomaron presas como rehenes e que hoxe están en Gaza. Vostede non pode facer aquí unha alusión a medias tintas. A súa equidistancia non leva nada máis que unha postura ideolóxicamente, a seu modo de ver, manida e que lles interesa. Se falan de Hamás, temos que facer referencia a unha opresión que levan a cabo dende o ano 2006 en Gaza. Vostede debería sabelo. Ano nas últimas eleccións que se llevaron a cabo en Gaza. Sabe vostede o que está denunciando a Amnistía Internacional en Gaza? A persecución de opositores políticos de Fatah, a persecución de homosexuales, dos dereitos das mulleres. Esa é a ideoloxía de Hamás, señor Soto, cuxo único obxectivo é a destrucción e a aniquilación de Israel, un Estado soberano de Oriente Medio, insisto. E quen está detrás de Hamás? Quen é Irán? Esgotaría o meu tempo se teño que explicar aquí cal é a ideoloxía de Irán. Cal é o que representan as máximas extremistas condicións e postulamentos do réxime iraní. Pero creo que, por non estenderme demais, só vou facer mención a dous nomes. Mahsa Amini e Armita Graván. Tiñan 17 e 22 anos cando foron aniquiladas a puñetazos en Teherán por non levar ben posto o velo. Temos que falar de todo. Pero non lle podemos pedir tampouco coherencia ao Bloque Nacionalista Galego e a súa política de estrategia internacional. Que é o que están a facer con Ucraína? Cal é o seu posturamento respecto a Ucraína?
Negáronse a condenar vostedes as sancións a Rusia e Putin no Parlamento galego. E non son capaces de facer unha soa intervención ou posicionamento apoiando o pobo ucraíno e condenando a barbarie de Putin en un territorio ucraíno. Que é o que están a facer con Venezuela? Non faltaron nin 24 horas para que despois do asalto de Maduro en Venezuela a Edmundo González elixido democráticamente para que vostedes saíran felicitando a Maduro, cito textualmente, o reelecto presidente da República Bolivariana de Venezuela. Ese é o posicionamento do BNG en materia internacional. Por certo, sei que enviaron aos membros da OPG a dicir que a situación en Venezuela estaba mellor que nunca en cuestión económica e social e que non había ninguna opresión. Subo a dicir aos membros da tribuna que están hoxe acompañándonos. Seguimos coa súa política de alianza internacional e, por suposto, chegamos ao tema que vostede trae hoxe aquí. Nós estamos a favor, este Grupo Popular condena absolutamente a barbarie, a guerra en Oriente Medio. E posicionámonos a favor do postulado do alto representante da Unión Europea. Que pasa por qué? Por permitir a entrada da axuda humanitaria en Gaza, por desexar e ambiciar o postulamento político dun fin e dun alto fogo permanente e que pase por unha decisión política. E sabe cal é o principal objetivo desta decisión política, señor Soto? Desmantelar Hamás. Ese é o primeiro objetivo que debería ter calquer postulamento político. Por suposto, defendemos o fin da guerra en Oriente Medio, pero o que non pode facer aquí é ver a utilizar esta intervención dun modo ideolóxico, insisto, como se fose un panfleto político. Reducir a 3 minutos é unha visión manida ao que está a suceder en Oriente Medio. Aboguemos polo fin da guerra en Oriente Medio. Poñamos dunha vez por todas solución política. Acadamos unha mediación que pase, insisto, polo fin da brutalidade, de quenes levan, e fago un alegato dende aquí, de quenes levan anos e décadas oprimindo o pobo árabe, que tamén son os señores de Hamás e os señores de Fatah. Recoñezan a Autoridade Nacional Palestina. Por que non falan da Autoridade Nacional Palestina? Por que non falan do consenso de Madrid do ano 91? Por que non falan dos acordos de Oslo do ano 1993? Porque eso é consenso. Mediación e acordo pola paz, do que vostede ben sabe pouco. Moitas grazas. Moitas grazas, señor San Claudio. Pecha o debate polo Goberno Municipal, o señor Laje. Bueno, grazas, señora alcaldesa. Creo que estamos diante dun asunto no que é difícil non manifestar sensibilidade, non? Creo que é un asunto bastante complexo, por certo, non? E ainda que sea políticamente correcto en decirlo, tamén decirlle que evidentemente todos os foros son bons para falar deste ou de outros asuntos, e bueno, falar desto, de Afganistán, de Venezuela no pleno do Concello da Coruña, seguro que está ben, en calquera caso, eu a conclusión que quito é que se hai 6 mocións que pode presentar a oposición e un tercio delas se dedican a falar de política internacional, é que algo debe de estar facendo ben o Goberno cando non se fala dos asuntos de carácter local. Eu creo que a postura do Goberno de España quedou ben clara ao respecto da situación de Gaza e de Oriente Próximo. Creo que moitas veces hai bastante demagoxia e bastante impostura en todos estes debates, non? E despois, bueno, vese bastantes aspirantes a outras cámaras legislativas, non? Eso tampouco é nada malo. En calquera caso, creo que hai feitos, creo que difíciles de negar. Primeiro, é evidente, e eu creo que non hai dúbida sobre isto, non quero deixar ningunha dúbida sobre isto, hai un dereito de un país a defenderse dunha brutal agresión como a que padeceu Israel en outubro do ano pasado. Creo que é unha agresión absolutamente miserable, inhumana, e creo que os seus autores deben de ser perseguidos e responder por todos os seus actos, non? E eu creo que hai moitas cousas que dixo o señor Soto que son así,
e creo que a referencia que fixo o representante do Partido Popular pois tamén é un feito que eu acabo de constatar. O que creo que xa é máis difícil é referirse solo a unha acción terrorista na que se matan máis de 1000 personas e non manifestar a máis mínima humanidade ca situación que está vivindo o pobo de Gaza. Pareceme moi ben o que di o representante do Partido Popular sobre a Amnistía Internacional e sobre aqueles povos ou organizacións que persiguen os homosexuais, que non respetan a diversidade sexual. Non fai falta ir tan lonxe para facer condenas dese tipo, pero tamén as compartimos. A poboación de Gaza, e agora tamén a do Líbano, eu creo que está a pagar un precio que non lles corresponde, unha acción completamente rexeitable, e creo que a violencia trae máis violencia. Creo que lonxe de axudar a liquidar os problemas, só vai a servir para polarizar máis Oriente Próximo e para que o bucle desesos de vinganza pois siga a crecer nunha poboación que, a base de ser masacrada e expoliada, pois non ten xa nada que perder. Creo que a maquinaria bélica non é a que vai a resolver o problema de Israel nin de Palestina. Se deberían de cumprir as resolucións da ONU, respetar a legalidade internacional e, desde logo, creo que a posición adoptada polo Goberno de España e polo seu presidente no recoñecemento de Palestina como Estado, creo que é un feito, non é unha opinión, é unha acción institucional de calado, sin que, por unha banda, se deixe de recoñecer que un país ten dereito a defenderse e, polo tanto, condenando claramente as accións terroristas que se teñen producido frente ao pobo de Israel, pero tamén ca mesma contundencia, decir que o que está sucedendo é un auténtico xenocidio, que é unha auténtica barbaridade, que non se está respetando absolutamente nada, que estamos a falar de nenos e de familias, e eu creo que é moi difícil poñerse a defender a posición que está adoptando Israel. A violencia trae máis violencia. E, polo tanto, creo que a acción do Goberno de España é unha acción sensata, rigurosa, pegada a unha realidade, e despois decir que estes asuntos sustancialos en 3 minutos, cando é un conflito, señora alcaldesa, bastante complexo, pois creo que requiren de moita máis profundidade e moitos máis matices, pero ao menos que queden claras algunhas cuestións. Condena a calquera atentado terrorista e, desde logo, recoñecemento ao pobo de Palestina, e tamén decir con claridade que o que está facendo Israel non ten nome e non pode ter ningún tipo de complicidade esa acción. Creo que hai que decirlo abertamente, non só falar das accións terroristas dun grupo determinado. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Remata aquí o debate desta moción. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Queda aprobada. Ben, sendo prácticamente as 12, imos facer unha pausa de 15 minutos. Retomamos a sesión ás 12:15.
Retomamos a sesión plenaria co debate das mocións presentadas polo Partido Popular. Antes de comenzar, imos ter así un momento Lola Flores, porque este pendente estaba aí no chan do Salón de Plenos e unha cruz cun ariño. Yolla, ben, pois adxudicado, despois queda depositado na presidencia. Pasamos ao debate da primeira moción presentada polo Partido Popular sobre a situación política de Venezuela, moción a que hai unha enmenda de sustitución do Grupo Municipal Socialista. Ten a palabra o señor San Claudio. Muchas gracias, señora presidenta. Antes hablé en gallego, hoy lo voy a hacer en castellano como símbolo de la riqueza de dos pueblos, del pueblo iberoamericano que tenemos en común, el castellano. En primer lugar, me gustaría trasladar mi profundo agradecimiento y el de todo el del Grupo Popular a nuestros hermanos demócratas que hoy nos acompañan, venezolanos, en la tribuna. Gracias por vuestro activismo y vuestra incansable lucha desde esta ciudad en defensa de la libertad de toda Venezuela. Como saben, el pueblo de Venezuela votó en masa en las elecciones presidenciales del pasado 28 de julio. Lo hizo en un impecable ejercicio de su derecho al voto, con una expresión de la soberanía popular unánime. Edmundo González Urrutia fue elegido presidente de Venezuela con el 67% de los votos. Las pruebas de este resultado, las actas del resultado de la votación en Venezuela, fueron obtenidas mediante un ejercicio ejemplar de democracia, en el que los ciudadanos venezolanos se coordinaron para recopilar las 25.000 actas de las mesas electorales, que fueron validadas por el Centro Carter, ayer presentadas ante la Organización de Estados Americanos y por el Grupo de Expertos de Naciones Unidas. Estas actas hoy son la prueba irrefutable de que Edmundo González es el presidente electo de Venezuela y que cada minuto sin este reconocimiento por el Partido Socialista es la confirmación de su respaldo al dictador Nicolás Maduro. Señores del Partido Socialista y del Bloque Nacionalista Gallego, en Venezuela no hay dos bandos. En Venezuela hay un pueblo que ha hablado a través de las urnas, votando unido por la libertad y el fin de la opresión de Maduro. Y un dictador cuya permanencia tiránica en el poder es el único medio posible para su impunidad. Por cierto, a ese dictador y a su corte corrupta a la que José Luis Rodríguez Zapatero debe lealtad y cuyo respaldo se ha convertido en el bochorno internacional del Gobierno de España y la vergüenza histórica del Partido Socialista. Con todo, es de agradecer la franqueza del Bloque Nacionalista Galego, que no tuvieron que pasar ni 24 horas desde el 28 de julio para que hiciesen público un comunicado felicitando al, cito textualmente, reelecto presidente Nicolás Maduro. Me atrevo a decir que ninguno de ustedes podría hoy subir a esta tribuna y defender la ignominia a los ojos de quienes hoy vienen a defender el resultado democrático en Venezuela, nuestros hermanos venezolanos. No pueden ser equidistantes. No votar a favor de esta moción es confirmar el blanqueamiento de su partido al régimen de Nicolás Maduro, que desde las elecciones del pasado mes de julio ha llevado a cabo más de 2.000 detenciones arbitrarias, también de niños y adolescentes, homicidios, torturas y desapariciones forzadas de opositores, tal y como ha denunciado el Alto Comisionado de Derechos Humanos para las Naciones Unidas el pasado 4 de septiembre. No votar a favor de esta moción es hacerlo a favor del helicoide, de la presión política y de la presión tiránica y sistemática del régimen venezolano de Maduro sobre el pueblo. España es vuestra nación hermana, queridos venezolanos, como lo es de toda Latinoamérica. Y nuestra ciudad, Coruña, ha sido históricamente un baluarte de la libertad en nuestro país, en España. Y por eso hoy, más que nunca, tenemos la obligación de hablar bien alto y de no callarnos frente a la brutal agresión de Nicolás Maduro. Hoy, con esta moción, instamos a la Corporación de Coruña, a esta corporación municipal, desde esta orilla del Atlántico, a condenar la opresión de Nicolás Maduro y reconocer como presidente legítimo de Venezuela a Edmundo González. Hoy os lo debemos, porque sois más de 2.000 los venezolanos. Son 2.000, señor Laje. No sé si esta moción se encuadra en esas que le interesan o no debatir, porque son 2.000 los venezolanos que están en Coruña, que han tenido que salir de su país. 2.000 personas que han escogido nuestra ciudad como su hogar, que han huido de la tiranía que les ha arrebatado todo, sus esperanzas, su trabajo, sus proyectos, su vida,
están hoy aquí. Dígales, suba a decirles que no le interesa hablar de esto en este pleno. Y soy, sin duda, como decía antes, ejemplo de lucha democrática y resistencia en el siglo XXI, en nuestra sociedad. Y por eso os doy las gracias, y todo este Grupo Popular os da las gracias. Y termino ya. Y lo hago mostrando la absoluta admiración a vuestro trabajo, a vuestra resistencia, a todos y cada uno de los opositores venezolanos, aquí y en Venezuela. En especial a María Corina Machado, que ya se ha convertido en un referente de la lucha a la libertad en la Europa del siglo XXI. En último lugar, para cerrar esta intervención, me gustaría invocarles a Charles de Gaulle, quien encarnó y lideró la resistencia francesa durante la Segunda Guerra Mundial. El 18 de junio de 1940, cuando todo parecía perdido, cuando el terror se cerraba sobre Europa y se consumía el aliento de la última llama a la libertad, él se alzó desde Londres diciendo: ¿pero se ha dicho la última palabra? ¿La esperanza debe desaparecer? ¿La derrota es definitiva? No. Por la libertad de Venezuela hasta el final. Feliz Navidad, señores del bloque. Muchas gracias y viva Venezuela libre. Moitas grazas, señor San Claudio. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Señora Beira. Si nos creemos e estamos convencidas desde o BNG, señores e señoras do Partido Popular, que a súa política exterior poderíamos definila como unha política de convenencias. E tamén o seu ton solidario, solemne, demócrata, tamén é un pouco de convenencias, señor San Claudio. E que só empregan Venezuela como un acicate contra os distintos gobernos en distintos momentos para o seu interese político, para desgastar gobernos e non porque teñan ningún tipo de interese real sobre o que lle pasa ou non ao pobo venezolano. Vostedes agora miran para Venezuela para facer política interior. Levaron o asunto ao Congreso dos Deputados para acusar a Sánchez e os independentistas de non sei que. Levan ao Parlamento Galego este asunto para non falar dos problemas de Galiza. Levaron o tema de votación para acusar a que tiñan en fronte de non sei que. Dígolles exactamente o mesmo que lles dixen no pleno provincial. Nos non imos apoiar esta iniciativa súa. É unha pantomima, é inxerencionismo puro e duro. Nos defendemos o respecto escrupuloso ao dereito internacional, comezando pola soberanía nacional, pola resolución pacífica dos conflitos, pola vía do diálogo e a non inxerencia por parte de terceiros en asuntos internos dos países. Vostedes piden recoñecer presidente de Venezuela a un señor porque sí, porque o di o Partido Popular, sen que antes se publicasen as actas de xeito oficial. Pero non, este é unha cuestión a que xa nos teñen acostumados. Téñennos acostumados ao seu apoio intermitente a presidentes de Venezuela como, por exemplo, o señor Guaidó. Lémbrano, en 2019, nunha declaración moi solemne o Partido Popular e o Partido Socialista e tamén a Unión Europea recoñeceron o presidente, un señor que se autoproclamou presidente nunha praza. E foi a propia oposición venezolana que renunciou ao goberno interino liderado por Guaidó e renunciou a ese goberno interino, entre outras cosas, pola súa incapacidade para convocar eleccións. Para despois, efectivamente, en 2021, a propia Unión Europea deixar de recoñecelo como presidente interino de Venezuela. E deixou de falarse dese país. Deixou de falarse desde 2021 a 2024. E agora volve a interesar falar de Venezuela. A vostedes interesalles aproveitarse da complexa situación que atravesa o país venezolano, o pobo venezolano. É oportunismo puro. Se a vostedes lles interesase algo, un pouquiño o que pasa no mundo, estarían denunciando as guerras desde Gaza até o Yemen. E non o fai, e acabamos de ver neste propio pleno cal é a súa postura sobre, señor San Claudio, non unha guerra en Oriente Medio, un xenocidio en Oriente Medio. E aclaro unha cousa, ten a súa man Google, pode buscar se o BNG condena ou non os bombardeos a Ucraína. Condenámolos, o que non apostamos é por guerra e máis guerra para alimentar a guerra. Por iso non apostamos. Se lles interesasen os povos que sofren, se lles interesase a paz e a seguridade internacional, estarían condenando o xenocidio televisado de Israel contra o povo palestino. E acaban de dicir que non o condenan. Hoxe, neste salón de plenos. E vostedes amparan políticamente un
Estado que é un perigo para a seguridade internacional, porque o acabamos de ver agora mesmo neste salón de plenos. Podemos falar do que pasa noutros países de Latinoamérica. Podemos dicir que Milei nos parece un auténtico retroceso democrático para a Argentina, un retroceso para os dereitos conquistados polas mulleres en Argentina como dereito ao aborto. Podemos pensar que no seu día Bolsonaro foi un retroceso para os dereitos dos povos indígenas e para o medio ambiente en Brasil. Podemos ter unha opinión sobre os dirixentes políticos noutros países, só faltaría. Pero diso a decidir desde outro Estado quen gaña ou non as eleccións, hai un paso ben grande. Nós creemos que esta moción non contribúe de xeito ningún a mellorar a situación política en Venezuela. Seguiremos crendo desde o BNG sempre nunha orde internacional baseada na paz, no diálogo, na cooperación e na soberanía dos povos sen inxerencias. Votaremos en contra da súa moción, pero tampouco imos apoiar a do Partido Socialista porque realmente se sustenta no mesmo. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Turno para o Goberno, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Escoitando o representante do Partido Popular, me viña a memoria un pouco o trasecto do propio Partido Popular, non? Cando un representante político en España ten que apelar á Segunda Guerra Mundial para falar dos que defenderon a liberdade, pois creo que queda bastante retratado. En España houve moita xente, señores do Partido Popular, non só que defenderon a liberdade, sí, non sei se o entende, quero dicir, é moi fácil de entender. O Partido Socialista ten máis de 140 anos de historia e precisamente sabemos o que é loitar pola democracia e non necesitamos buscar referencias noutros sitios. As referencias están aquí en España. O mellor, algúns dos que se sentan nesas cadeiras pois teñen máis dificultades para entendelo. En calquera caso, para que ninguén pervirta a posición do Partido Socialista, vostedes poden argumentar o que consideren oportuno. A posición do Partido Socialista é unha posición clara que foi explicada no Congreso dos Diputados, nas diferentes cámaras legislativas, noutras entidades locais e que tamén é hoxe explicada aquí. Que defendemos? Pois o que presentamos na nosa moción. Defender diante de todos os organismos internacionales o respeto á vontade democrática do pobo de Venezuela, que debe de ser respetada, exixindo, como xa fixo o Goberno de España o pasado 29 de xuño, non onte nin a semana pasada, o 29 de xullo, que se fagan públicas as actas de todas as mesas electorais para garantir uns resultados plenamente verificables. Por certo, esta é a posición que están adoptando todos os países da Unión Europea e unha parte significativa dos países de América Latina, incluindo os que lle guste máis e os que lle guste menos. Quero recordar que a posición de Lula, por exemplo, en Brasil, é a mesma. Pero, por certo, tamén dos gobernos onde está o Partido Popular na Unión Europea. Non houve ningún que fixera ningún recoñecemento, nin o primeiro. Eso non impide que a posición do Partido Socialista sexa a que estou transmitindo. Seguir liderando diante da Unión Europea unha posición común coa Unión Europea e cos países da América Latina con políticas diplomáticas dirixidas a que haxa unha transición política pacífica en Venezuela baseada no recoñecemento aos resultados electorais do 28 de xullo. Apoiar a comunidade venezolana na cidade da Coruña e adherirnos a todas aquelas iniciativas desta comunidade para defender o respeto aos resultados electorais en Venezuela, condenando todas as violacións de dereitos humanos. Leccións ningunha. Pegados á xente, sí. Instrumentalización da xente, non. Respeto, todo. Non sei se quere decir algo este señor que está dirixíndose a min, pero en calquera caso creo que se lle tocou falar antes. A nosa posición tamén é demandar ao réxime de Maduro o cese da represión. E digo represión contra as protestas pacíficas e a liberación de todos os presos políticos, incluídas tamén a suspensión das detencións arbitrarias, a intimidación á cidadanía e o asedio ás representacións diplomáticas.
E continuar tamén, por certo, aplicando unha política de concesión de asilo a posibles dirixentes da oposición democrática venezolana, como xa se fixo con Edmundo González, para garantizar os seus dereitos políticos e a súa liberdade de expresión. Que fixo o goberno de España ata o de agora? Pois o goberno de Pedro Sánchez foi o que tomou a decisión histórica de outorgar permisos de residencia e de traballo por razóns humanitarias a todos os venezolanos que chegan ao noso país. Unha medida da que se beneficiaron ata o momento máis de 100.000 venezolanos e venezolanas dende o ano 2018. Porque frente á publicidade e á propaganda engañosa, despois están os feitos. Quen, como ben recoñeceu Edmundo González, quen actuou para protexelo foi o goberno de España. Mentras tanto, o seu partido, a través dos señores Tellado e González Pons, dedicáronse a decir unha cousa máis a contraria. Incluso chegaron a decir que o propio goberno de España dera un golpe de Estado en Venezuela. Fíxense vostedes a que deriva chegaron. E vostedes veñen a contarlle aquí que se preocupan. Non, vostedes o que están é intentando utilizar todo o que se lles pase por diante porque non lles dá chegado a hora de chegar ao goberno. Pero hai uns períodos de eleccións e aí é onde a xente decide. E estamos no 2024. Así que, tranquilidade. Tamén defendemos apoiar todas as iniciativas das forzas políticas democráticas venezolanas, especialmente aquelas dirixidas a manter viva a movilización en defensa do resultado do 28 de xullo, incluída a movilización dos case 8 millóns de habitantes venezolanos que foron obrigados a emigrar do seu país e que continúan loitando por un futuro mellor para Venezuela dende o exilio. E seguir apoiando o réximen europeo de sancións actualmente en vigor, co obxectivo de lograr un cambio de atitude das persoas sancionadas e apoiar a democracia en Venezuela. O Partido Socialista leva no seu ADN a defensa da democracia. Non todos poden decir o mismo. Por lo tanto, leccións, ningunha. Apoio ao povo venezolano, todo. Tamén á comunidade venezolana que está aquí na cidade. Tamén. Pero, por certo, non para instrumentalizalos, para respetalos. Condena as actuacións do réxime de Maduro, todas, como acabo de explicar. E, por certo, que o goberno de España lidere na Unión Europea e con outros países da América Latina que se poidan verificar as actas, que se poidan coñecer os resultados como facemos en España e en outros países, que proclamamos presidentes ou presidentas a partir dunhas reglas de xogo e da verificación desas actas electorais. Polo tanto, non creo nin que vostede, nin eu, nin outros representantes políticos podamos decidir. O que podemos exixir é que se respeten os resultados democráticos que se produciron o 28 de xullo. E o que fixo o goberno de España o día 29 foi exixir que se fixeran públicas as actas. E iso é o que imos a seguir defendendo. Por certo, frente ás actitudes represivas e frente ás actitudes que non son compatibles ca democracia, o Partido Socialista estará sempre en frente. Por lo tanto, lección ningunha. Nin nos parece ben os que defenden a Maduro, nin nos parece ben os que defenden o xenocidio que se poda producir en Gaza. Nos parece que a legalidade internacional hai que defendela sempre, non nos días impares, hai que defendelo todos os días do ano. Para Venezuela, para Gaza e para todos os países. Non só cando a un lle convén. Nada máis e moitas gracias. Ben, moitas grazas. Señor Laje, remata aquí o debate. Entendo que non acepta a emenda. Ben, pois daquela se votará primeiro a emenda presentada polo Grupo Socialista e despois de non prosperar pasaríamos á votación da moción. Votos a favor da emenda? Moitas grazas. Votos en contra? Grazas. Queda rexeitada. Votos a favor da moción? Grazas. Votos en contra? Grazas. Queda rexeitada. Pasamos á segunda das mocións presentadas polo Partido Popular sobre accesibilidade. Quen interven? Señor Deus, ten a palabra. Poden sair. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bos días a todos e a todas, a todos aqueles que siguen este pleno desde este salón ou desde streaming e todos os funcionarios municipais.
Hemos tratado en este pleno en diferentes ocasiones mociones en las que debatimos este tema, que tiene cada vez más importancia para la vida cotidiana de muchos coruñeses. Es cierto que la totalidad de las mociones fueron aprobadas por unanimidad, pero nada sirve dar el respaldo si el Gobierno municipal no tiene intención de cumplirlas. En la ciudad existe un número muy elevado de edificios que no disponen de ascensor. Se concentran en mayor medida en los barrios más antiguos o con mayor densidad y además afecta a dos perfiles claros de personas, a las de mayor edad y a las de rentas más bajas. Y si tiene en cuenta además el envejecimiento de la población, nos enfrentamos a situaciones en las que las viviendas se convierten en una cárcel para miles de coruñeses. Afortunadamente, en los últimos años se han dado pasos decisivos en todos los aspectos, que tienen que ver con la accesibilidad en los edificios residenciales, empezando porque existe una mayor concienciación social y los avances normativos y la legislación sectorial recogen la obligación de hacer edificios accesibles. No tengo ninguna duda que hoy volveremos a estar todos de acuerdo en que desde el Concello se pueden y se deben impulsar políticas que vayan encaminadas a mejorar la accesibilidad en los edificios existentes, tanto públicos como privados. Pero no es menos cierto que para desarrollar esas políticas que favorezcan llegar a esa accesibilidad universal es imprescindible tener voluntad de hacerlo, gestionando adecuadamente los recursos y estableciendo criterios claros y precisos. Y otra vez tengo que decirle que siguen haciendo las cosas mal y a trompicones. Seguramente usted, señor Díaz, podría hacer algo más si no fuera porque quien dirige el Gobierno municipal, el señor Laje, cada vez le quita más competencias de su concejalía. Pero esa ansia de concentración de poder no tienen por qué pagarla a los coruñeses. Y a los datos me remito. En las preguntas realizadas por este grupo municipal se nos ha contestado que en la convocatoria de subvenciones de 2023 para la mejora de la accesibilidad en los edificios se presentaron 199 solicitudes. También en contestación a esas preguntas se nos indica que han sido concedidas a fecha 2 de agosto tan solo 52 y han sido denegadas 63, lo que hace un total de 115 solicitudes. De estos datos nos llama la atención lo siguiente. Desde abril de 2023, que finalizó el plazo de solicitud, quedan todavía 84 expedientes en tramitación, más del 40%. De los tramitados se han denegado más de los concedidos. Con toda seguridad serán obras que han sido ejecutadas y que ahora se van a quedar sin subvención. Y de seguir esta proporción, se denegarán más de la mitad de las subvenciones solicitadas, 109. Según la liquidación del presupuesto de 2023, en la partida presupuestada destinada a subvenciones de accesibilidad de 1.450.000 euros, al final del ejercicio se habían gastado 500.620 euros. Es decir, su gobierno, señora Rey, dejó de gastarse 2 de cada 3 euros destinadas a esas subvenciones. Solo se gastó el 34% de esa partida. Una partida evidentemente insuficiente para hacer frente a las solicitudes presentadas y lo saben. Y quiero decirles que soy muy crítico con los motivos de denegación de la mayoría de las subvenciones. No pueden realizar una criba cuando las reciben todas, realizando requerimientos complejísimos y a veces ininteligibles. Se da incluso circunstancia de comunidades que han recibido la subvención de la Xunta con la misma documentación y se las ha denegado por parte del Ayuntamiento. Algún contencioso hay presentado en este sentido. Por eso creemos que es imprescindible tomarse en serio esta problemática y adoptar medidas que faciliten la instalación de ascensores en edificios existentes. Esta es la razón de volver a traer a este pleno una moción en la que le solicitamos a la señora Rey que impulse la redacción de una ordenanza para la instalación de ascensores en las que se establezcan unos criterios claros y precisos que regulen estas actuaciones. La puesta en marcha de una oficina técnica de accesibilidad que impulse la concesión de licencias de este tipo en un máximo de 3 meses y que oriente y dé información a quien lo demande. Que se aumente la partida destinada a subvenciones en al menos 2 millones de euros al año. Simplificación, por supuesto, de la tramitación administrativa de las solicitudes de subvención, con asesoramiento permanente y presencial a los solicitantes. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Deus. Turno para o BNG, señora Beira. Sí, sinalarlle, señor Deus, que imos votar a favor da súa moción. Sempre van a topar o BNG do lado da accesibilidade. Nos entendemos que é imprescindível, non? Priorizar este tipo de intervencións. Compartimos esa preocupación porque haxa persoas nas súas casas efectivamente encerradas con dificultades obxectivas para sair da casa e que a Administración ten que poñer todo da súa parte para que estas cuestións deixen de acontecer. O que pasa que xa existe unha oficina de rehabilitación no Concello da Coruña, o que pasa que xa se axilizan
os expedientes que implican subvencións a accesibilidade, xa se axilizan, xa teñen prioridade no Concello da Coruña. Que pasa? Que, evidentemente, levamos arrastrando en todas as administracións uns déficits de persoal, que é certo que tamén é unha decisión política, non? Onde se cubren determinados reforzos, pero é certo que hai déficit de persoal obxectivo e é por unha decisión política que tomou o propio Partido Popular. Pero nos atope con que se reforce o persoal en calquera servizo público, moi de acordo en aumentar os cartos para accesibilidade, moi de acordo con intentar axilizar e diminuir a burocracia, eso sí, sempre con garantías despois de que esa simplificación da burocracia non vai implicar outras cousas, e de acordo con intentar que esa oficina de rehabilitación teña máis medios para sacar adiante o antes posible todos os expedientes que ten en riba. Pola nosa parte, anunciar outra vez o voto favorable, nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Turno para o Goberno, señor Díaz. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos. Ya le adelanto, señor Deus, que como no podía ser de otro modo, votaremos a favor de esta moción. Este Gobierno local y concretamente la Concejalía de Urbanismo vienen trabajando desde 2019 en mejorar, aumentar y optimizar las ayudas para la accesibilidad en los edificios de nuestra ciudad. Por lo tanto, no existen motivos para no continuar mejorando, aumentando y optimizando esas ayudas. Estamos, por lo tanto, en la misma línea en cuanto a la música de la moción. Otra cosa es la letra, ¿no? Porque es evidente que de muchos temas hablan de oídas, de otros pretenden agitar varitas mágicas y en otros lo evidente es su falta de coherencia. ¿Es necesaria una ordenanza de instalación de ascensores? Pues permítame, señor Deus, que lo dude. Hay unas normas del hábitat, hay un plan general, hay un código técnico de la edificación, por tanto, criterios y norma están ya fijados. ¿Está siendo un problema a la hora de conceder subvenciones? Los números, que suelen ser tozudos, dicen que no. Se han denegado 0 subvenciones por este motivo en la convocatoria actual. Una oficina de técnica de accesibilidad. Ya existe una oficina técnica que se encarga solo de proyectos subvencionables. Ya llegan tarde. Esa oficina existe, se encuentra en el Servicio de Licencias, en la Concejalía de Urbanismo y está perfectamente coordinada con el Servicio de Rehabilitación. Ya hay un equipo de técnicos y administrativos contratados con la finalidad de informar y conceder licencias de obra que pueden ser objeto de una subvención, bien de accesibilidad o bien de eficiencia energética. ¿Se pueden tramitar más rápido las licencias? Sin duda. Somos los más rápidos de las 7 ciudades gallegas, pero podemos serlo aún mucho más. Por eso, desde 2019 hemos tomado medidas como aumentar las obras subvencionables que pueden ser tramitadas mediante comunicación previa y por eso estamos modificando precisamente la ordenanza de licencias a fin de actualizarla, agilizar trámites y adaptarnos a los nuevos cambios legales. ¿Es necesario aumentar fondos para la accesibilidad? Pues seguramente llega un momento en el que sí. A día de hoy, desde luego, en esta convocatoria no se ha denegado ninguna subvención por falta de fondos, ninguna. Y con respecto a la última aportación, usted sabe como yo que los ayuntamientos no podemos modificar leyes estatales o autonómicas. Las subvenciones están sujetas a lo regulado en la legislación estatal y en la legislación autonómica de subvenciones, lo cual aún así ya ha sido este Gobierno municipal el que ha modificado la ordenanza para agilizar la tramitación y para permitir cambios tan bien recibidos por la ciudadanía como el cobro anticipado de la subvención, que ha acabado con los problemas económicos que vivían las comunidades. Le recuerdo además que la convocatoria 23-24 de subvenciones de este ayuntamiento ha sido la primera sin expedientes de convocatorias anteriores, pero cuando llegamos en 2019 había expedientes pendientes desde 2015. Lo que sí, en todo caso, como la teoría además se prueba con la práctica, ya le anuncio también que antes de la próxima convocatoria modificaremos la nueva ordenanza para seguir mejorando y agilizando la tramitación. Lo que sí que me gustaría es dar unos datos que entiendo que no le interesan y que por tanto no han sido capaces de contarlos ni en esta intervención ni en la rueda de prensa del otro día. La ejecución presupuestaria en lo referente a ayudas de accesibilidad en 2024 a fecha 27 de septiembre es del 84%. Si le sumamos los datos del 23, que como usted bien sabe, hubo unos meses en los que no se podían conceder subvenciones porque estaba la convocatoria abierta, estamos en cifras cercanas al 70% y las subvenciones aún se pueden pagar hasta el mes de diciembre. ¿Saben cuántas viviendas se han beneficiado solo en 2024 de las ayudas municipales de accesibilidad? 670. ¿Saben cuántas personas con movilidad reducida han mejorado su vida con la instalación de un ascensor gracias a ayudas municipales? 77 personas. Dice que hemos denegado muchas.
¿Cuál es la solución que propone el señor Deus para evitar denegar porque el edificio no es para viviendas habituales? Sabemos que la Xunta de Galicia está subvencionando edificios de viviendas de uso turístico, pero nosotros, como ayuntamiento, desde luego, subvencionamos solo edificios en el que el 75% son viviendas habituales. O para evitar denegar una subvención a una comunidad que ni siquiera ha solicitado una licencia. Me gustaría que me lo explicase. Y después, por supuesto, le voy a dar el dato que ya no le gusta nunca dar en este pleno municipal, pero que también es necesario recordar. El total de euros que la Xunta de Galicia, gobernada por el Partido Popular, aporta para las ayudas de mejora de accesibilidad en la ciudad. Un total de 0 euros. Por primera vez en muchos años, el Plan Estatal de Vivienda está siendo sostenido íntegramente por fondos del Ministerio, del Gobierno de España y por fondos del Gobierno municipal. 0 euros ha aportado al Plan Estatal de Vivienda la Xunta de Galicia. Vienen aquí, piden que se aumente 2 millones de euros, os parece estupendo, y ustedes, donde tienen la capacidad de aportar dinero para ayudas de accesibilidad, aportan 0 euros. Hagamos, por tanto, el repaso, y perdone que sea insistente, pero al final yo creo que las cosas una vez repetidas se entienden mejor, ¿no? ¿Cuántas viviendas han beneficiado en 2024 de las ayudas municipales de accesibilidad? 670. ¿Cuántas han beneficiado de las ayudas de la Xunta de Galicia en A Coruña en materia de accesibilidad? 0. ¿Cuántas personas se han beneficiado de las ayudas municipales de accesibilidad en esta ciudad? 77. ¿Cuántas personas se han beneficiado de las ayudas de la Xunta de Galicia en esta ciudad en materia de accesibilidad? 0. Porque lo que ustedes están haciendo, y usted niega con la cabeza, es apropiarse de las ayudas del Estado, que el Estado le ha dado para tramitar, pero que los fondos son íntegramente del Gobierno de España. Está muy bien que en las notas de prensa de la Xunta digan que la Xunta convoca ayudas. Dígame cuántas de esas ayudas salen del presupuesto de la Xunta de Galicia y cuántas salen del dinero aportado por el Gobierno de España y cuántas en el Plan Estatal de Vivienda de Coruña salen del Gobierno de la Xunta de Galicia, que le reiteraré que son 0. Así que, por favor, sean coherentes, apoyaremos su moción, pero, bueno, arrimen el hombro, aplíquense el cuento y, bueno, pues estaría bien que para la próxima convocatoria del plan de vivienda los vecinos de, por ejemplo, Albañou, Ventorrillo, Barrio de las Flores o Ciudad Vieja puedan ver que la Xunta de Galicia tamén aporta dinero para mejorar a accesibilidad de sus casas. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz. Pode pasar. Procedemos á votación desta moción. Non hai enmendas. Votos a favor. Grazas. Queda aprobada por unanimidade. Terceira e última moción do Partido Popular sobre apoio a reclamacións de traballadores municipais. Señor García. Gracias, señora alcaldesa. En primer lugar, dirigirme a todos los representantes trabajadores de la Escuela de Música que hoy están aquí y, sobre todo, también a los conserjes que prestan el servicio de conserjería e instalaciones por su valentía, pero sobre todo por reclamar lo que les pertenece, pero sobre todo porque quieren un servicio de calidad en Coruña, cosa que el Gobierno municipal no. Traemos hoy aquí una moción en la que se demuestra la falta de inversión, por un lado, en los recursos municipales y la falta de gestión municipal en dar servicios de calidad. En 2 ocasiones hemos traído la problemática de estos trabajadores y uno de ellos ha hecho un escaño de ciudadano. 2 años y ninguna solución. Pero bueno, esto no es nuevo para el Gobierno de Inés Rey, que está a la deriva, un Gobierno sin hoja de ruta y un Gobierno que se ha dedicado a tapar sus carencias. Miren su gestión. Por un lado tenemos una escuela municipal de música que carece de una atención en su inversión y en su mantenimiento, con problemas de calefacción, de accesibilidad, de seguridad, instrumentos en mal estado. Y por otro lado, más de 25 trabajadores que hacen todos los días su trabajo, que se dedican en cuerpo y alma para educar a sus alumnos y que el Gobierno de Inés Rey pasa de ellos olímpicamente, ya que la empresa no cumple con su convenio colectivo, debiéndoles meses de atrasos y, por supuesto, como no puede ser de otra manera, el contrato caducado en el mes de abril. Por otro lado, tenemos la gestión de las instalaciones deportivas. Los trabajadores lo único que solicitan es que el Concello solicite y exija a la empresa respetar el derecho laboral que le corresponde. Sencillo, nada más. No se vuelvan locos. Su credibilidad está por los suelos. Miren, su gestión en los servicios deportivos, educativos, culturales, sociales es lamentable en la situación que se encuentra. Contratos caducados, les voy a decir algunos, como el Club del Mar de San Amaro, San Diego, el Castellón, campo de golf, mantenimiento de instalaciones deportivas, el de las escuelas de música. Seguíamos, podemos seguir aquí todo el rato. Y nos gustaría saber qué medidas han puesto encima de la mesa para solucionar este problema a los trabajadores. Díganlo. Díganselo, a mí no, a ellos. En el caso de deportes, y no está mal recordar, han pasado 4 concejales, 3 jefes de servicio y actualmente no tenemos jefe de servicio. Nadie quiere ir a esa área.
Lamentablemente, la gestión deportiva no es solamente entregar medallas, señores del Gobierno, ni realizar presentaciones, es mucho más. Por cierto, recuerdo también a los señores del BNG que en su acuerdo político para el año 2024, en el tercer punto de deportes, decía que te iban a resolver este problema. Yo, si tengo un socio y me miente, lo tengo claro, deja de tener mi confianza, porque los trabajadores saben que también ustedes están apoyándole. Mi compañero evocaba a Charles de Gaulle, yo voy a evocar al señor Laje. Creo recordar, junio del 2022, señor Laje. Palabras suyas, si quiere se lo paso también. Decía sobre este respecto: lo que creo que tenemos que ver es cuáles son los instrumentos para garantizar la solución de esto. Y la solución, yo creo que pasa porque haya una nueva licitación. Tenía razón, señor Laje. Naturalmente que sí. Escuchar al Gobierno municipal, al portavoz, que va a solucionar en el año 2022, pregúntale si lo tienen solucionado. Eso es una vergüenza no tenerlo solucionado. Por cierto, ya pueden ir adelantándose. Para la semana que viene es la semana, creo que, de la reducción de los desastres. Ya pueden empezar por dos. Tienen dos encima de la mesa. Y en mi casa, mi generación, ¿sabe cómo le llamaban? Mentir. Eso es como le llaman. Por cierto, se ha aprobado el mes pasado una factura del año 2023 de esta empresa que desarrollaba la Conserjería. Nos gustaría saber cómo es el contrato. ¿Está facturando? ¿Se le está pagando el año 2024? Nos gustaría saber. Pero lo que más me alucina es en este tipo de cosas es cómo afrontan ustedes el problema. Hablan con el concejal de deportes y le dice que no es su problema. Pero es que escriben a la alcaldesa el 5 de septiembre y todavía están esperando. Es increíble. Y yo me pregunto, ¿pero el resto de los concejales qué piensan sobre esto? ¿Qué piensan y permitan que esta situación de sus áreas sea deficiente? Pero no se rebelan contra nadie. ¿Es posible aguantar esta gestión en sus áreas? Yo no lo permitiría. Yo no permitiría que el señor Vázquez deba las 7 carreras del año 2023 a los distintos proveedores, 120.000 euros. Pero usted es posible que le pueda mirar a las empresas. Y el año 2024 seguimos con lo mismo. No tienen un poco de sangre para decirles que esto no puede seguir así en sus áreas, que están dando un servicio al ciudadano. Yo solo les pido que aprovechen esta oportunidad, que no me contesten a mí, ya sé lo que me van a contestar, que les contesten a los trabajadores y al resto de los ciudadanos. Hay un catedrático en el INEF, en las ciencias de actividad física y del deporte, que cuando entrabas en su despacho dicen: dejen de hacer lo difícil, lo fácil, perdón, dejen de hacer lo difícil, o lo fácil e indifícil, a través de lo imposible. Ustedes siempre están haciendo lo imposible para no hacer nada. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señor García. Turno para o BNG. Señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. No Grupo Municipal do BNG estamos de acordo co que se propón nesta moción. Tanto así que xa temos abordado o asunto en anteriores iniciativas e nas nosas negociacións co Goberno Municipal, como moi ben dixo o señor García. Ora ben, estando de acordo coa moción, non podemos senón constatar que o Grupo Municipal do PP impulsa sen traer os deberes feitos. Porque a Xunta, que goberna o Partido Popular, reduciu unilateralmente polo menos 5 millóns de euros a súa aportación ao Consorcio para a promoción da música da Coruña. Diñeiro que se podería destinar, entre outras cousas, á Escola Municipal de Música. O señor conselleiro ten dito que non os paga porque estamos en tempo de austeridade, pero o ano pasado, sen ir máis lonxe, venderon os orzamentos de 2024 como uns orzamentos expansivos de 13.000 millóns. E para quen serían expansivos, pregunto eu. Bueno, segundo a convocatoria de axudas para as escolas de música da Xunta do mes de maio, prevénse 100.000 euros para as escolas públicas e 165.000 para as escolas privadas, un 65% máis. Isto é apostar polas escolas municipais de música? Eu creo que non.
Mas tampouco fixeron os deberes porque vostedes exixen hoxe que a empresa que xestiona en precario o servizo de conserxería das instalacións deportivas lles pague os traballadores, pero non votaron a favor de pagarlle as facturas á empresa no último pleno. Vostedes mesmos recoñecen no texto da moción. E eu pregúntome, é isto preocuparse polos traballadores en realidade? Dende logo que non. Preocuparse polos traballadores e traballadoras municipais sería exixirlle ao señor Conselleiro de Educación que pagase íntegramente a aportación anual da Xunta para o Consorcio de Promoción da Música, como si fan a Deputación e o Concello. Preocuparse polos traballadores sería votar responsablemente nos plenos para que o Concello cumpla coas obrigas que ten cos seus acreedores. En fin, amosen vostedes preocupación polas traballadoras e traballadores públicos cando exercen as súas responsabilidades políticas, que é cando hai que facelo. Por outra parte, a nós non se nos escapa que se o PP hoxe pode presentar esta moción é porque o Goberno Municipal non cumpre cos seus compromisos que adquiriu co BNG a hora de negociarmos os orzamentos a finais do ano pasado. Neses orzamentos había compromiso de gasto tanto para a Escola Infantil Municipal como para os conserxes das instalacións deportivas municipais, pero a realidade é que non se produciu ningún pagamento aínda e xa estamos no derradeiro trimestre do ano. Xa en maio, a miña compañeira de grupo, a señora Queixas, formuloulle unha pregunta ao señor Concelleiro de Promoción da Cidade interesándose polo compromiso que tiña o Goberno Municipal coa Escola de Música. A razón era que xa para a altura eran reiteradas as denuncias sobre o estado do edificio, dos instrumentos e da imposibilidade da escola de participar activamente na vida cultural da cidade. Na súa resposta, o señor Concelleiro falounos dos problemas que arrastraba a Escola de Santiago, por certo, dende o mandato do alcalde Sánchez Bugallo, e falounos da súa xestión coa Deputación, coa Xunta para mellorar o financiamento da escola, e falounos do novo convenio colectivo asinado coas traballadoras e traballadores. E eu pregúntome, para alén de todo iso, que hai? Onde están os investimentos no edificio? Onde están os investimentos en instrumentos? Onde está o pagamento dos complementos salariais atrasados? E polo que fai o persoal das Consellerías Deportivas Municipais, que temos? Pois un servizo prestado en precario dende hai moito tempo, con traballadores mal pagados, a pesar de teren horarios intempestivos e funcións laborais que van máis alá das propias dos servizos de conserxería. No pleno de hoxe temos registradas preguntas sobre ambas situacións. De momento aquí queremos deixar claro que lles exiximos que se fagan cargo da situación, porque é o seu deber como goberno, pero tamén porque iso foi o que acordamos entre BNG e PSOE ao negociar os orzamentos a finais do ano pasado. E os acordos están para os cumprir. Nós cumprimos xa con nosa parte e o Goberno Municipal debe facer o propio coa parte que lles toca. Se non, actuaremos en consecuencia. Como non pode ser de outra forma, votaremos a favor desta moción. Grazas. Grazas, señor Soto. Turno para o Goberno local. Señor Castro. Moi bo día a todos e todas os compañeros da Corporación, funcionarios e habilitados presentes neste salón de plenos, e a quen nos sigue por streaming, a todo o público asistente e en especial aos traballadores do Servizo de Conserxería das Instalacións Deportivas e aos traballadores e traballadoras tamén da Escola Municipal de Música. Bueno, eu creo que está moi ben, ainda que sone raro, está moi ben que o Partido Popular teña presentado esta iniciativa para falar precisamente do exercizo dos dereitos inalienables dos traballadores de servizos neste Concello. Está moi ben porque cando o Partido Popular tivo que gobernar neste Concello e exerceu as súas competencias en materia de deportes e de cultura, nada, xa non digo nin pouco, nada fixo para defender os intereses dos traballadores que prestaban os servizos, ben de forma directa, ben de forma indirecta. Bueno, vou a aproveitar para facer un pouco de pedagogía. Non é casual que estemos a falar precisamente da execución, da plasmación na práctica de dereitos dos traballadores no Servizo de Conserxería e da Escola Municipal de Música, e non é casual porque tivo que ser co goberno da nosa alcaldesa Inés Rei cando por fin se fixesen efectivos. E explico rapidamente, sin excederme moito no tempo. Por primeira vez, no 2023, existe un convenio colectivo que regula as condicións laborais dos traballadores e traballadoras das conserxerías de instalacións deportivas municipais do noso Concello. Un convenio de empresa que facía moita falta porque as funcións destes traballadores exceden e con moito as funcións de control de acceso que lle ten encomendado o convenio colectivo que hai a nivel galego.
Estes traballadores fan tarefas non só de control de acceso, sino de control de almacéns e inventario, montaxe e desmontaxe de equipamento deportivo, control da cesión de material deportivo, montase, como decía antes, dos elementos deportivos das instalacións, colocación do vallado perimetral, revisión diaria das instalacións, manejo incluso do programa informático Cronos que regula a ocupación das instalacións e incluso atención telefónica. Absolutamente justificada a reivindicación que por fin se plasmou nun convenio de empresa dun incremento salarial, porque efectivamente as funcións que realizaban, esenciales para o funcionamento dos recintos deportivos desta cidade, excedían con moito o que establecía o convenio a nivel galego. Efectivamente, isto hai que executalo e quen ten que executalo e quen ten a obriga de executalo, que é a empresa que presta ese servizo. E efectivamente, hai que garantir por parte do Concello da Coruña e do Goberno Municipal que ese servizo se preste e se preste en termos de calidade, atendendo a un equilibrio fundamental que a empresa poida prestar o mesmo de forma económicamente xusta e que os traballadores poidan percibir o que merecen, que é un plus que nace precisamente do seu traballo, dun traballo insente que eu quero agradecer e recoñecer públicamente, porque sin ese traballo sería absolutamente imposible xestionar as instalacións deportivas desta cidade. E que procede? Pois procede efectivamente que de acordo á legalidade, e reitero, legalidade que nos vincula a todos, poidamos, tanto a empresa como o Concello, traballar para solucionar unha situación que teñen reconhecida, porque efectivamente é un dereito que ninguén lles pode negar, e poidan, efectivamente, canto antes desfrutar del. E ese é un compromiso que terá que asumir en primeiro termo a empresa que preste este servizo e o Concello dentro da legalidade tomar as decisións que sexan pertinentes a ese respecto. En canto á Escola Municipal de Música, e quero cinguirme, porque despois hai unha pregunta que fai referencia a outra cuestión, ao que se refira aos dereitos laborais. Pois, efectivamente, por primeira vez, existe un convenio colectivo, non é casualidade no goberno de Inés Rei, un goberno socialista comprometido co dereito dos traballadores, existe un convenio colectivo no seo do Consorcio de Promoción da Música que equiparou categorías que ten carácter retroactivo desde o 2021, que abordou un proceso de estabilización e rematou coa temporalidade, que obtivo melloras como axuda para un seguro médico e que potenciou tamén outra reivindicación das traballadoras e traballadores a mobilidade funcional dentro da escola e que se ven xa percibindo de acordo co acordado nese convenio colectivo a nivel retributivo desde abril deste ano. Efectivamente, hai que abordar o pago deses atrasos porque ten, como decía antes, efectos retroactivos desde o 2021 e, efectivamente, desde o Consorcio da Promoción da Música me consta que se están facendo todas as operacións económicas, contables, orzamentarias e financeiras que permita efectualo da forma máis eficaz. Ese compromiso cos traballadores plasmouse en dous acordos que levaban reclamando tanto traballadoras e traballadores da Escola Municipal de Música como os traballadores e traballadoras de Consellería de Deportes de Instalacións Deportivas justamente no mandato deste goberno. Casualidade? Non é casualidade, é unha mostra máis do compromiso efectivo deste goberno cos dereitos dos traballadores, tanto dos que traballan directamente para o Concello da Coruña como os que prestan servizos de forma indirecta polas empresas que traballan para este Concello. E así, efectivamente, me consta que seguirá sendo polo compromiso da nosa alcaldesa. Moitas grazas, señor Castro. Remata aquí o debate desta moción. Votos a favor. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Rematan as mocións. Non terán queixa dos tempos, que non toquei a campana. E se pasaron todos. Así que, como están contentos de ter falado todo o que quixeron, imos a xustar e apertar un pouco o cinto nas preguntas, 3 e 3. Empezamos polo Bloque Nacionalista Galego. Primeira pregunta, señor Jorquera. É consciente o goberno local de que goberna a minoría? Señor Laje. Grazas, señora alcaldesa, grazas, señor Jorquera. Entendo que, como fixo unha alusión no primeiro tramo do pleno,
me imagino que vai a continuar a explicación. Non sei se vai a ser debate de política xeral ou non. En calquera caso, decirlle que somos conscientes de que somos un goberno minoría, que somos conscientes de que somos un goberno que temos que chegar a acordos, que temos acordos co Bloque Nacionalista Galego e que somos conscientes tamén de que todo é millorable. E, polo tanto, non sei se lle poño a venda diante da ferida, pero si lle quero manifestar que estamos traballando para que os acordos aos que temos chegado vayan saindo. Algúns deles, podo comentalo despois, creo que xa se foron executando e outros están en vías de execución. En calquera caso, somos conscientes de que somos un goberno en minoría. Grazas. Pois mire, señor concelleiro, moitas veces non o parece. E vou poñer algúns exemplos, poderían ser moitos máis. En xullo, enterámonos pola prensa, froito dunha mediática visita a Xubias da alcaldesa acompañada de David Chipperfield, do acordo que chegou o goberno local con Ginkgo Advisor. Un acordo que supón na práctica que o goberno local renuncie a ordenación conxunta e integrada de todo o ámbito das Xubias e a pasaxe, delegando a súa potestade de planificar e ordenar nas Xubias nun fondo de investimento. A marxe de outras consideracións que xa expresamos, non parece que este xeito de proceder se sea congruente coa súa condición de goberno en minoría, porque en última instancia a última palabra terá o pleno desta corporación. 3 meses antes, en abril, enterámonos de que a señora Isabel Pardo de Vera será encargada do Plan Estratégico a Coruña 2030-2050. Tampouco parece lóxico que os grupos da corporación non recibísemos ningunha información e tivésemos que enterarnos pola prensa. Máxime tendo en conta que estamos a falar dun plan cuxo horizonte temporal trascende amplamente o mandato actual. Por certo, do nomeamento da señora Pardo de Vera como directora do Plan Estratégico, alén daquel anuncio de prensa, non sabíamos nada até hoxe no que acaba de comunicar a súa renuncia. Como poderíamos falar tamén da candidatura do Mundial 2030. A alcaldesa presentouna como un proxecto de cidade, pero foi elaborado e anunciado sen consensuar e nin tan siquiera informar os grupos municipais, que coñecemos as características do proxecto únicamente a través dos medios de comunicación, pese o importante compromiso de gasto que comportará para o Concello da Coruña. Por iso nos preguntamos se o goberno local é consciente de que goberna en minoría, porque vostedes nin teñen maioría absoluta nin teñen maioría simple. Están no goberno froito dun acordo. E se o exercicio do diálogo e a procura de consenso sempre é desexável, no seu caso, ademais, é unha necesidade se de verdade queren gobernar. Pero en relación con isto, teño que admitir que dubidei a hora de formular a pregunta, porque pensei tamén noutras formulacións. O goberno local cumpre o acordado ou, cando o goberno local chega a acordos, vinculan a todo o goberno local? Por que non é de recibo que no acordo orzamentario suscrito entre o PSD, PSOE e o BNG haxe un punto referido textualmente aos conserxes das instalacións deportivas municipais e resulta que, pese ao establecido neste punto, o servizo se sigue prestando en precario e se están incumplindo as condicións salariais acordadas? Ou que na aprobación definitiva dos orzamentos incluíse unha modificación á proposta do BNG para incrementar a dotación ao Consorcio para a Promoción da Música en 250.000 euros, co xeto de reforzar a atención á programación educativa vencellada á Orquestra Sinfónica e ás necesidades da Escola Municipal de Música, e o persoal da escola inicia mobilizacións porque estes recursos non chegaron aínda ao centro. En este sentido, fago unha pausa para agradecerlle ao señor García que lle lembre o BNG os deberes, pero como moi ben dixo o meu compañeiro, o señor David Soto, tamén podían aplicarse o conto, porque no Consorcio da Promoción da Música está a Xunta de Galiza e, para empezar, incumpriu as achegas acordadas no seu momento a este organismo. Por lo tanto, tamén pode facer algo para mellorar a situación da Escola Municipal da Música. Para caso, neste pleno formularemos preguntas específicas sobre estas cuestións, por iso conclúo cunha observación que xa fixemos no pleno anterior.
Un dos grandes asuntos deste inicio de curso político vai ser a negociación dos novos orzamentos. Pero para poder chegar a un acordo para uns novos orzamentos hai unha condición previa, que se cumpra o que xa estaba acordado. E atrévome a engadir outra condición, que o exercicio do diálogo e a procura do consenso non sexa un eslogan e o aplique permanentemente o goberno local. Moitas grazas. Sí, gracias, señora alcaldesa. Señor Jorquera, creo que lle respostei na primeira pregunta. Entendo que vostede ten que facer o que está facendo e, polo tanto, forma parte das tarefas que ten cada un. Me imagino que vostede, como voceiro do seu grupo, ten que dicir todo o que acaba de contar. Creo que podemos detallar os avances. A min gústame que traballemos con obxectivos. Creo que estamos dando pasos. Neste mesmo pleno, creo que xa algún compañeiro ou compañeira dou conta de algún dos avances que se están producindo. Onte mesmo aprobamos un programa de asesoramento para os arrendatarios que se fará a través de EMUSA, a Empresa Municipal de Vivenda. Forma parte dos acordos, é un acordo, é algo que compartimos o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, de facer un programa de asesoramento nesa dirección, nas políticas de vivenda. Polo tanto, está executado ese compromiso. Temos tamén o compromiso de negociar e someter a pleno unha ordenanza de mobilidade. Temos o compromiso de someter a negociación e traer a pleno unha ordenanza das viviendas de uso turístico. Creo que sabe que estamos traballando niso e que creo que non estamos a falar de slogans nin de palabras vacías, é dicir, a vostede constalle que iso é así e, polo tanto, creo que iso tamén terá resultados máis pronto que tarde. Estamos traballando nun plan director de instalacións deportivas que tamén forma parte dun acordo. Ao longo deste mes se procederá á licitación dese plan, tal e como temos acordado, e, polo tanto, o que lle podo decir é que é normal que nos exixan o cumplimento dos acordos e é normal que o goberno traballe para gobernar e para adoptar esos acordos. Por certo, todo isto é a normalidade democrática. O goberno goberna, a oposición fai as súas propostas, cos grupos aos que se chega a acordo se fai seguimento da execución desos acordos e eu creo que todo é millorable. Vostede citou algúns asuntos que nos entendemos que son millorables, pero en calquera caso creo que a día de hoxe podemos decir que estamos avanzando. Non será aínda definitivo, pero vamos, creo que na boa dirección. Creo que todos compartimos a necesidade de facer boas as súas palabras de que o 1 de xaneiro do 2025 podamos ter orzamentos. A disposición do Goberno Municipal é a chegar a un acordo. Me consta que as súas posicións, remato, señora alcaldesa, son exixentes, pero son constructivas e, polo tanto, creo que por prudencia debo de deixalo aí, entendendo o papel que vostede xoga e o grau de exixencia que ten. Creo que é razonable e que é entendible. O que temos que facer nós, como goberno, é gobernar e chegar a acordos con todos aqueles que queran chegar. Vostedes queren chegar a acordos e nos estamos pola labor de cumplir coa palabra dada. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Señor Laje. Segunda pregunta do BNG. Sí, poden sair. Señora Queixas. Grazas, alcaldesa. En que empregou o goberno local os 250.000 euros que acordou co BNG investir na Escola Municipal de Música? Pois empregáronse eses 250.000 euros e máis na Escola Municipal de Música. Eu espero que vostede escoitase as palabras que acaba de dicir. En primeiro lugar, saudamos a representación dos traballadores e traballadoras da Escola Municipal de Música que hoxe nos acompañan neste salón de plenos e trasladamoslle todo o apoio do BNG ás reivindicacións que están a trasladar
a través das movilizacións que foron convocadas nas últimas semanas. No BNG somos moi conscientes desde hai tempo das deficiencias notorias que presenta a Escola Municipal de Música, que agora denuncian públicamente o conxunto do persoal que traballa na escola, docente e non docente, das que tamén son perfectamente conscientes e coñecedoras as familias e, por suposto, o propio alumnado, que están a comprometer cada vez máis a calidade educativa musical que converteu esta Escola Municipal de Música da Coruña nun centro de prestixio e de referencia na pedagogía musical ao longo dos últimos 25 anos que acaban de celebrar. Esta situación, que todo o mundo coñece dende hai tempo, ten un único responsável que até de agora decidiu estar ausente. Un goberno local que leva permitindo nos últimos 5 anos que desde o Consorcio para a Promoción da Música se asfixie económicamente a xestión da escola, impedindo por unha banda que a dirección teña un orzamento propio e desatendendo pola outra a resolución das súas necesidades que non deixaron de medrar nestes 5 anos. Un goberno local que non cumpriu coa comunidade educativa da Escola Municipal de Música e que agora tamén confirmamos que está a incumprir un acordo co BNG. Conscientes das necesidades da Escola Municipal de Música, no BNG propuxemos, de cara á aprobación final dos orzamentos para este 2024, suplementar unha partida extraordinaria de 250.000 euros para o Consorcio para a Promoción da Música vinculada a atender as necesidades educativas da Escola Municipal de Música. Un compromiso incumprido á vista da lamentável situación que presenta o edificio da escola. Sen ir máis lonxe, onte unha aula viuse anegada pola entrada de auga, os propios bombeiros tiveron que desplazarse e facer unha actuación para recoller a caída de cascotes da fachada. Carencias materiais, todo o que é o material propiamente didáctico que precisa a escola e tamén da situación laboral das traballadoras ás que se lle segue adebedando parte dos seus salarios. Un compromiso incumprido por parte do Goberno de Inés Rei co BNG, que sabemos, ademais agora, que tampouco vai cumprir no que resta de ano, tal e como nos confirmou o interventor municipal na última xunta de goberno do Consorcio para a Promoción da Música. Moito nos tememos que esa fose a intencionalidade deste goberno a hora de configurar as partidas orzamentarias, mais o gallá nos enganemos. En calquera caso, terá agora o goberno e o concelleiro responsable, o señor Castro, a oportunidade de explicar. Agora que temos a confirmación, insistimos, de que o goberno local non está a investir estes 250.000 euros na Escola Municipal de Música, tal e como comprometeu co BNG, queremos saber en que os gastou, a onde os desviou e para que fins. Nós xa fixemos esta pregunta no pleno de maio, mas o señor Castro non a respondeu como figura na acta do pleno. Queremos, polo tanto, que sí dé a explicación neste pleno, que yo explique sobre todo a representantes dos traballadores e traballadoras que nos acompañan neste salón de plenos, que yo explique ao alumnado, que yo explique ás familias e á veciñanza que nos acompañan por streaming e, sobre todo, que o explique claramente para que quede recollido en acta. En que empregou o goberno local os 250.000 euros. En que empregou o goberno local os 250.000 euros que acordou co BNG investir na Escola Municipal de Música? Grazas. Bueno, pois vou a intentar explicalo brevemente, ou a explicar a vostede e, efectivamente, tamén aos traballadores e as traballadoras a quen xa yo expliquei en algunha ocasión. Bueno, a mí pareceme ben que en lugar de preguntar a este concelleiro sobre a que se destinou ese diñeiro, se traia aquí porque iso contribúe tamén á transparencia, non? Eu creo que é unha boa forma de contribuir á transparencia. Bueno, como é sabido, a Escola Municipal de Música está sendo xestionada polo Consorcio desde o ano 98 mediante concerto. Iso otorga ao Consorcio a capacidade de ingresar as tarifas que se derivan da ordenanza reguladora da tasa por ingresar na Escola Municipal de Música o alumnado e recibe tamén unha aportación do Concello para cubrir un déficit que existe de autosuficiencia para cubrir todos os gastos mediante as tasas. Ben. Efectivamente, este déficit que cubría o Concello da Coruña aumentou
a partir do mandato 2015-2019 e aumentou exponencialmente por unha decisión que eu, sin ningún tipo de rubor, tildo de populista, de reducción das taxas da Escola Municipal de Música, ademais sin ningún tipo de criterio social, de forma lineal, que non contribuiu ao aumento de matrículas e que sí que tivo un impacto moi negativo nas contas da Escola Municipal de Música. Ese goberno que todos recordamos do ano 15 ao 19, que era de todo menos un goberno reflexivo, por decirlo de algún xeito. Moi ben, se sumamos a isto a subida dos custos salariais desde o ano 98 e lle sumamos a subida dos custos salariais desde o acordo e a aprobación do novo convenio colectivo, pois está claro que existe un déficit estrutural na Escola Municipal de Música, que veu cubrindo estruturalmente, reitero, o propio Consorcio de Promoción da Música. Un déficit que supón, pois, por exemplo, desde que se produciu esta baixada de tasas, acumuladamente 411.000 euros que asumiu o Consorcio de Promoción da Música de recursos destinados, digamos, a Orquesta Soben, concertos didácticos e a propia programación da Sinfónica. Ben, co goberno de Inés Rei, a aportación á Escola Municipal de Música incrementouse nun 30%, pasando de 274.000 euros no 19 a 357.000 no primeiro ano no que se aprobaron os orzamentos municipais co goberno da nosa alcaldesa. Aínda así, o desasuste orzamentario existía e o Consorcio de Promoción da Música seguiu cubrindo ese desasuste que é superior aos 250.000 euros, superior, seguiu cubrindo, e efectivamente eso mesmo fixo este ano. A que se dedicaron os 250.000 euros? A Escola Municipal de Música, efectivamente, e aínda despois de adicalos á Escola Municipal de Música, temos aínda un déficit a cubrir de máis de 80.000 euros este ano. Entón, esa é a realidade. Que hai que tomar decisións? Efectivamente, eu creo que hai que tomar decisións para que haxa un orzamento equilibrado que permita a Escola Municipal de Música, si non ser autosuficiente, si non ter unha situación que sí que conleva dificultades no seu funcionamento ordinario. Agora, os 250.000 euros se destinaron efectivamente a cubrir ese déficit estrutural que existe na Escola Municipal de Música e permitiron eses 250.000 euros que, por exemplo, se pudese ter efectivamente a programación da Orquesta Soben. Pero ese déficit cubriuse ano tras ano, non se deixou de cubrir por parte do Consorcio de Promoción da Música, efectivamente dentro das súas posibilidades. Entón, se a pregunta é a que se dedicaron esos 250.000 euros, efectivamente a Escola Municipal de Música, e a cubrir un déficit estrutural que eu non teño ningún problema en explicarlo de forma detallada, con números e con documentación contable. Os 250.000 euros se destinaron efectivamente á Escola Municipal de Música. Está todo absolutamente documentado. E creo que efectivamente isto tamén contribúe a dotar de transparencia a propia xestión municipal, pero non teño ningún problema en entrar en maior grado de detalle e explicarlle con documentación a que se destinaron esos 250.000 euros que, reitero, foron precisamente a cubrir o déficit da nosa Escola Municipal de Música. Moitas grazas. Terceira e última pregunta do BNG sobre os conserxes das instalacións. Señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. Como valora o Goberno local a situación laboral das e dos conserxes das instalacións deportivas municipais? Gracias, señora alcaldesa. Gracias, señor Soto. Quiero primero saludar a todos los trabajadores de las conserjerías de las instalaciones deportivas municipales. Estamos a seguir este asunto ca maior dedicación para ver de atopar unha solución á súa problemática. De seguro que ten vostede escoitado máis dunha vez a locución latina pacta sunt servanda, que significa que o pactado por dúas partes é de obrigado cumprimento.
Pode que non haxa principio máis universal que este. Sen el, a mera existencia da sociedade sería inviable. Tanto é así que o seu incumprimento pon en risco as relacións de amizade entre as partes. Desculpe que lle fale de obviedade, señor concelleiro, pero considero necesario. Mire, vostede di que está preocupado pola situación laboral das seus conserxes das instalacións deportivas municipais. Nós tamén o estamos. E somos conscientes da problemática. Por iso, no acordo sobre orzamentos para este ano incluímos a seguinte cláusula, que leo textualmente. O Goberno municipal comprométese a dotar económicamente o servizo de conserxería das instalacións deportivas municipais co obxectivo de asegurar a correcta prestación do servizo e o cumprimento das novas condicións salariais acordadas no convenio laboral. Este acordo é de finais de 2023, pero case un ano despois seguimos na mesma situación. Fagamos un repaso cronolóxico. En xuño de 2023, logo de 2 meses de negociacións, os representantes das e dos traballadores chegan a un acordo coa empresa concesionaria de aquela altura para recoñecer un plus salarial por polivalencia. A razón, como se dixo aquí, é que os conserxes adoitan desenvolver tarefas que van para alén das súas obrigas laborais, como o acondicionamento das pistas para os partidos ou a xestión dos almacéns, entre outras. Este plus, ademais, aumentaría o salario dos traballadores, que leva 13 anos sen actualizar. En novembro de 2023, ante a falta de convocatoria de licitación para a elección dunha nova concesionaria e a conseguinte xestión en precario do servizo, a Comisión Paritaria do Convenio Colectivo da empresa acorda que a aplicación do plus de polivalencia será efectiva a partir do 15 de agosto de 2024. Co obxectivo de afrontar este gasto, a finais de 2023, xa o BNG exixiu nas negociacións dos orzamentos unha dotación económica suficiente para facer fronte á nova obriga. E o Goberno local comprometeuse a garantila. Pois ben, a outubro de 2024 o plus segue sen cobrarse. A empresa descarga a responsabilidade no Concello e o Concello na empresa. E cal é a realidade das e dos traballadores? Que, por certo, solicitaron unha reunión co Goberno municipal sin contestación a día de hoxe. Pois a súa realidade é que en 13 anos os traballadores das conserxerías das instalacións deportivas sufriron unha perda adquisitiva considerable. Dende 2010 sen co mesmo salario. Dende 2010 ata agora, a variación interanual do IPC foi do 32%. Ademais, case o 50% do cadro de persoal está a tempo parcial con contratos que en algún caso apenas chegan aos 400 euros e que os traballadores chegan ata estar 15 anos traballando antes de obter un contrato a tempo completo. E a pesar deste maltrato, o deporte nesta cidade non funcionaría sen elas e sin eles. Non habería lecer deportivo, nin deporte terapéutico, nin adestramentos, nin partidos, nin competicións. En fin, o deporte nesta cidade paralizaríase. Así que fagan o favor de afrontar o problema e de darlle pronta solución con todas as ferramentas ao seu alcance. Cumpran co seu compromiso, é o que lles exiximos. Grazas. Señor Soto, créame que a preocupación que teño por elo é importante porque non só levo un ano aquí, estou moitos anos compartindo con eles noutras instalacións cando eu demando outro traballo. E sabemos as demandas dos traballadores porque ademais todos os días comparto o meu tempo con eles. Estou todo o día pegado a eles. Ese do seu traballo, do que fan e de a súa situación. Teñen o compromiso noso de abordar con eles unha solución o antes posible para atender as medidas ás súas demandas. É un problema complexo, eles lo saben que teñen o noso compromiso de estudar unha vía de posibilidade. Imos reunirnos con eles para abordar con todo o detalle a súa problemática, inda que cada día nos achegan a súa demanda e a súa necesidade. É importante. E, por suposto, se les dará todas as explicacións que pidan. A nosa intención é licitar os servicios de conserxería todos, de xeito conxunto, canto antes. Licitación que terá os seus pliegos correspondentes que serán a ferramenta para buscar o mellor acordo posible para todos, tamén para os traballadores. Se antes desa licitación na que estamos a traballar resulta posible atender as demandas que se plantean, a nosa vontade é de atendelas dentro da legalidade e seguindo os pasos en consonancia cos nosos servicios jurídicos. Porque no público non se pode actuar así para ser garantistas e evitar a discrecionalidade. Non hai outro método. Mais, insisto, somos conscientes da súa problemática
e a nosa vontade é falar con todos para buscar puntos de encontro viables para solucionar esta problemática. Moitas gracias. Moitas grazas. Remata o turno de preguntas do BNG. Pasamos xa ás preguntas do Partido Popular. Primeira pregunta sobre o Goberno municipal. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. ¿Por qué considera Inés Rey que delegar aún más competencias en el portavoz municipal será beneficioso para la ciudad y para los coruñeses? Gracias, señora alcaldesa. Señor Lorenzo, non sei, supoño que quere facer unha intervención sobre a reorganización do goberno e opinar o que considere convinte. Eu non podo estar na súa cabeza. O que lle podo decir é que non hai ningunha novidade dende o mes de xuño. Imagino que o responsable de proxectos estratégicos terá que ocuparse dos proxectos estratégicos, pero máis alá deso, de verdade, diga o que vostede considere oportuno, faga a súa valoración, non vai a atopar controversia ou elementos de confrontación, co cal eu, que lle vou a ceder o tempo para que se explalle como considere convinte, porque, creo que supoño que é o obxecto da pregunta, é dicir, facer unha locución sobre o que vostede considere do goberno. Vostede o portavoz dun grupo da oposición, imagino que elixe o tipo de temática e tal. Eu non teño moito máis que comentarlle. Xa lle digo, sempre que sea do respeto, a partir de aí explállese como considere convinte. Eu non o vou a censurar. E máis, vou a procurar non despistalo para que siga facendo a oposición como a fai. Eu creo que é moi bo portavoz do Partido Popular e creo que é moi bo candidato do Partido Popular. Creo que eu contribuirei todo o que poida a que vostede siga aí moito tempo. Digo yo de corazón. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Laje. En algo estamos de acuerdo de lo que ha dicho. Desde luego, desde que gobiernan ustedes no hay ninguna novedad nueva en esta ciudad, porque si algo podemos decir es que está paralizada. Y quizás esta parálisis viene porque esa concentración de poder que hay en su persona. Usted a veces se toma los temas en el plano personal, y yo, sinceramente, contra usted personalmente no tengo nada. Lo que pasa que bien es cierto que el 90% de las competencias en este ayuntamiento recaen sobre usted. Entonces, esta es una ciudad muy grande, hay muchas competencias y todas, ya le digo, la mayoría de ellas, o las más importantes, recaen sobre usted. ¿Qué pasa? Yo lo que tengo que hacer, mi crítica política, es en la gestión que usted hace de esas competencias. Y le voy a poner ejemplos, porque a mí me gusta mucho como ser didáctico y explicar con ejemplos. Es usted, por ejemplo, el que lleva la contratación en este ayuntamiento. Siquiera hablamos de los contratos en este ayuntamiento. No hay el de Nostián. Llevamos esperando 5 años por el contrato de Nostián. El de recogida de la basura fue adjudicado por usted, consta su firma en la adjudicación. Y fue anulado por el Tribunal Superior de Justicia de Galicia. No sabemos más. Instalaciones deportivas, se ha hablado hoy, ninguna instalación deportiva tiene contrato. Y aún también, se habló también de la Consejería de las Instalaciones, que también están sin contrato. El bus urbano. Toda la ciudad sabe que el 31 de diciembre termina la concesión del bus urbano y hasta ahora nada de nada. Bibliotecas también acaban en el mes de noviembre y usted no ha hecho nada. Y el interventor nos dice respecto a esto que es un incumplimiento legal permanente y también un atraso en los tiempos de gestión de los gastos. O sea, nos está anunciando ya diciendo que así no se debe seguir. Pero no solo le puedo hablar de ejemplos de contratación, de ejecución, lo hablamos antes, no ejecutan. Y ya le digo, el documento sobre el que yo me baso de los 101 millones a ejecutar a día de hoy estaba en el modificativo que ustedes nos entregaron. Ya no digamos la cantidad de programas que nos ejecutan desde la renta social, la emergencia social, los programas sociales, abono taxi o lo que estuvimos antes hablando de los ascensores o rehabilitación. También es verdad que es una persona que nos mintió en este pleno. Usted dijo que no había hecho obras en su edificio y había hecho obras sin licencia. Y ahora usted asume las mayores competencias o todas las competencias en los grandes proyectos de ciudad. Claro,
Si vamos a ver uno a uno, se complica la cosa. Plan estratégico 2030-2050. Bueno, ya vimos que la señora Pardo de Vera ya no va a ejercer las funciones, que ustedes la nombraron hace 6 meses, la nominaron hace 6 meses y no va a tomar posesión. La ESIA, poco se sabe, después de 2 años, que están haciendo obras en el local, pero de los funcionarios que iban a venir, hasta el día de hoy no haya venido ninguno. Ciudad de las TIC. Hemos hablado antes de la Ciudad de las TIC. ¿No me contestó usted a la pregunta que por qué desde hace más de un año, casi un año, se habían comprometido a crear la sociedad de gestión y a día de hoy aún está sin firmar? Mundial 2030. Mire, yo ya lo voy a decir. Si el Mundial 2030 depende de su gestión, no vamos a poder contar con el Mundial en esta ciudad. Lo tengo muy claro. También es verdad que usted tiene esa facilidad de palabra, de tergiversar el mensaje y echarle la culpa a los demás, que va a ser lo que va a hacer. Reorganización de los cantones. Ya hemos visto el experimento que hicieron hasta el día de hoy. Están testados que ustedes están incapacitados para hacer esa reforma. Transporte público, ya he hablado. Modelo de basuras, no ya he dicho. Programas integrales, reformas integrales de los mercados de la ciudad. Usted, el otro día a mí me llamaron mentiroso por decir que el mercado de Monte Alto sufre retraso. Lo vuelvo a decir. Con el tiempo que sufre retraso. Pero bueno, ustedes esa forma de hacer política. Nuevas dotaciones públicas, no hay ninguna a día de hoy. Y mucho más. Entonces, señor Laje, cuando usted no es capaz ni de asumir sus propias competencias, ni de gestionar este ayuntamiento, y podemos dar muchos más ejemplos, lo que pasa es que tengo 3 minutos para decirle que no tiene usted esa capacidad, por mucho que usted se crea, y así nos va en esta ciudad. Pero ya digo, nosotros hablamos de usted porque el 90% de este ayuntamiento depende de usted. Y tiene usted ahí 10 concejales que pueden también trabajar y que están preparados para hacer su trabajo. Lo que pasa es que usted quiere acaparar todo. Y ya le digo, de esta forma la ciudad nunca va a avanzar. Gracias por su atención. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, señor Lorenzo, personal non será, pero parecer pareceo. En calquera caso, entendo que vostede formula unha crítica política, pasalle un pouco como o señor Feijóo. O 2027 queda moi lonxe. Entonces, anuncian moitos desastres, pero por ahora teñen que estar na oposición. E quedanlle 3 anos aínda. Mentras tanto, o goberno goberna. Non me quedou moi claro se lle parecía ben ou mal a primeira, o que é a fase 0 da nova fachada marítima, a regeneración urbana dos cantóns, señor Lorenzo. Sei que a Xunta de Galicia si lle parece ben. A vostede ao mellor parecelle mal. Sería bo sabelo. En calquera caso, está en licitación. Para que seamos un desastre de xestión, como vostede ben dice, podría decirlle que nun tempo récord se fixo a tramitación da redacción do proxecto, a escoita, a tramitación dos permisos sectoriales e como foron dando conta os medios de comunicación, non estou contando nada novo, creo que todos aqueles que esperaban que a licitación se producira no ano 25 acaba de producirse fai escasos días. Claro, iso significa que neste mandato se vai a facer, señor Lorenzo, vai a executarse. Igual que se está executando a reforma urbana de San Andrés, que tamén, aínda que non este escrito, é un proxecto importante nesta cidade. Pero é que a estación intermodal, señor Lorenzo, é que vostede empezou dicindo que nesta cidade non había nada novo e estaba todo parado. Claro, imagínese, diu vostede que formou parte dun goberno que fixo moitas fotos para anunciar que Alfonso Molina iba a empezar. Agórdase vostede, foron goberno 4 anos, Partido Popular 4 anos. Acórdase, con ministros e ministras incluído, e páginas no periódico anunciando a obra. Sabe cando se fixo? Con unha alcaldesa que se chama Inés Rei. A que vostede sistemáticamente intenta, non o consigue, pero intenta, bueno, pois, quitarlle méritos, intentar, pois, facer cousas que eu creo que están bastante superadas en política, por sorte, non? Por sorte temos a primeira alcaldesa de etapa democrática nesta cidade, que foi refrendada nas urnas, e mellor iría
si fóramos todos un poquinho máis respetuosos, señor Lorenzo, eu podo volver a decir, eu son un humilde colaborador que asumo as tarefas que me encomenda. Vostede considera que eu non son unha persona capaz? Bueno, pois, que lle imos a facer? Eu procuro facer o traballo o mellor posible. Os cantóns están aí. A estación intermodal, creo que estamos traballando conxuntamente co Estado e ca Xunta para que no ano 2026 a estación intermodal este a disposición de todos os coruñeses e coruñesas. A reforma de Alfonso Molina, pois creo que tamén a imos a ver neste mandato. A reforma do mercado de Monte Alto, a nova escola infantil, a humanización da súa contorna, creo que tamén a imos a ver neste mandato. A licitación da... Remato, señor alcalde, a licitación da planta de Nostián, que vostede fixo alusión, pois creo que tamén estamos en condicións de poder aprobar uns pregos, poder remitilos á ONE e, polo tanto, dar os pasos que se necesitan para facelo. Podemos discrepar en cales son as prioridades, pero fíxese, ata que Inés Rei foi alcaldesa non se volveu a falar da fachada marítima. Polo menos non se chegou a ningún acordo. Me imagino que non é moi discutible, porque desde esos convenios do 2004 tuveron que pasar 20 anos. Si vostede, que estuveron no goberno, me pode decir o que fixeron cando estaban ali, porque tararí que te vi. Cero. Con Inés Rei como alcaldesa se licita o tren a Punta Langosteira e se pon en marcha un proxecto que nos incumbe a todos, que é o da fachada marítima. Fíxese que hasta agora mesmo falan das xubias, que non se acordaron nunca das xubias. Tuvo que ir a alcaldes ás xubias para que vostedes falaran das xubias. E tamén foron goberno. Fala do transporte público. Mire, foron goberno. Tomaron algunha decisión. Decisións tómanse e estánse adoptando permanentemente. Eu entendo que lle tarda moito en chegar o 2027. Hai unha folla de ruta que marcou a alcaldesa e estamos intentando cumplila o máis rápido que se pode. Pero, desde logo, todas aquelas propostas que milloren a xestión serán sempre ben recibidas. E as críticas personales, señor Lorenzo, eu fágome cargo delas. Por iso lle digo que ningún problema, sempre que sea con respeto. Eu estou encantado de que vostede sexa o portavoz do Partido Popular e o seu candidato. E, ademais, xa lle digo que farei o posible por axudar a que o sexa, porque creo que é unha boa noticia para todos. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Seguinte pregunta do Partido Popular sobre Alvedro. Señor Mora, señor Laje, por favor, sustitúyame en la presidencia y ya le damos. Señor Mora, ten a palabra. Sí, muchas gracias. ¿Qué iniciativas ha puesto en marcha el Gobierno de Inés Rei para cumplir la moción aprobada en el Pleno del mes de julio sobre medidas para que el aeropuerto de Alvedro Pois diversas medidas tendentes a potenciar ao noso aeroporto. Sí, miren, en el mes de diciembre, el Pleno del Ayuntamiento aprobó una moción en la que se instaba al Gobierno municipal a redactar un nuevo plan estratégico de turismo que fue resultado de una planificación y una fluida comunicación con el sector. En el mes de marzo, en otra moción, el Pleno también aprobó que se convocara con la periodicidad que sus estatutos estipulan el Consorcio de Turismos y Congresos, así como se convocara la plaza de gerente del mismo, vacante desde el mes de febrero. Por último, en el Pleno del mes de julio, se aprobó instar al Gobierno municipal a que diseñase y ejecutase una política comercial destinada a la recuperación y captación de rutas aéreas, así como preparar las infraestructuras para el presente y el futuro. Ayer, por ejemplo, los pasajeros del último vuelo procedente de Madrid llegaron a las 3 de la mañana a su casa. A la vista de los resultados, la primera conclusión que podemos extraer es que ustedes siguen el modelo del gran jefe. Y no lo digo justo casualidad ahora mismo que está ahí el señor Laje, sino del otro. Me refiero a que su partido decidió gobernar o aguantar sin la necesidad de contar con el poder legislativo. Obviamente esto no es el Congreso de los Diputados ni tenemos sus facultades, pero que también es obvio es que gobernar de espaldas a los vecinos tiene sus consecuencias. Y ustedes lo hacen de manera reiterada, ignorando las mociones que aquí se aprueban, incluso con su voto favorable. Valórenlo.
Ya dijimos aquí que el aeropuerto de Alvedro es un instrumento fundamental dentro de la estrategia que debe acompañar al crecimiento de nuestra ciudad y su entorno. Pero el escenario presente, ustedes se empeñan en que no sea así. En el pleno del mes de julio, el señor Castro presumía de una gestión sostenible y más eficiente del aeropuerto, en base a que con menos operaciones, supuestamente, había más pasajeros. Con los datos que tenemos de cierre de agosto, han pasado por nuestro aeropuerto 1,2% menos de pasajeros y un 7,1% menos de operaciones. ¿Qué significa esto ahora, señor Castro? ¿En un mes Alvedro ha dejado de estar gestionado eficazmente y es menos sostenible? Por otro lado, hace unos días hizo usted unas declaraciones presumiendo de los datos actuales, lo cual no deja de ser más que sorprendente. Entre otras cuestiones, mencionaba la alta ocupación con la que operan los diferentes vuelos. Lo que se olvidaba usted de mencionar es que cada vez tenemos menos conexiones y que las flotas son de menor capacidad. Y esto no es para presumir precisamente, señor Castro. La señora Rey, por su parte, alegaba que el inicio de la alta velocidad en la ciudad, a pesar de sus retrasos e incidencias, y eso digo yo, aunque es un hecho constatable, tenía una incidencia en el tráfico de Alvedro, algo que vuelve a chocar con los datos, puesto que las frecuencias con Madrid son las que presentan mejores datos y en los últimos 6 primeros meses del año crecieron con respecto a 2023. Llegados a este punto, tengo un dilema. ¿Quiero al señor Castro de julio, el de la gestión eficaz, o a la señora Rey, alegando que el AVE le quita tráfico a Alvedro, algo que los datos demuestran que no es cierto? La realidad es la que es, aunque ustedes sean incoherentes y contradictorios. Y les hago un repaso. 1. Desde enero ha dejado de operar la ruta con Bilbao. 2. Las rutas a Madrid y Barcelona sufren cambios y reducciones en cuanto a sus capacidades y frecuencias. 3. A lo largo de este año no se han materializado nuevas rutas. 4. El Consorcio de Turismos no se reúne. 5. Seguimos sin gerente del consorcio. 6. Señor Morá, rematou o seu tempo. Ten a palabra o señor Castro. Si me deja una parte del suyo... É que rematou o seu tempo. Es increíble. Ten a palabra o señor Castro. Bueno, efectivamente, cando se fai un discurso sesgado obviando datos, o que se pretende é precisamente confundir. Cando o propio sector, cando o SPECO nesta cidade recoñece que estamos en cifras récord en canto a ocupación hoteleira, pois é evidente que existe un cambio de paradigma no transporte. Non sei se virá no AVE ou polo, non sei, ou polo camiño ou por unha corredoira. Aquí veñen, obviamente, aquí veñen. E veñen efectivamente pois por diversos medios de transporte. De todo o que acaba de decir, e de todo o que dixo no mes de xullo e todo o que dixo no mes de decembro, eu volvo a botar en falta unha cuestión. Pero, bueno, antes vou a falar un pouco do que se está a facer por parte do Concello. Efectivamente, hai un diálogo co sector. Xa se produciu nos últimos meses e incluso hai unha reunión o próximo 16 de outubro onde vamos a abordar as liñas xerais do Plan Estratégico de Turismo, a execución do Plan de Sostenibilidade Turística, a conectividade e máis cuestións de perspectivas fundamentalmente de futuro que afectan a esta cidade que está en cifras récords de ocupación e que ten que afrontar tamén, e volvo a repetilo, pois efectivamente un crecemento racional e sostible e de calidade do turismo. Este Concello, o Concello da Coruña, é o Concello que dedica máis diñeiro de todas as cidades do seu tamaño, máis diñeiro, máis recursos ao aeroporto. 2 veces máis por pasaxeiro que o conxunto dos aeroportos do Estado de cidades do seu tamaño. Ningún concello da nosa entidade fai ese esforzo. Ningún. E falando de esforzo, algo que vostede obvia é a ausencia total e absoluta da Xunta. A Xunta de Galicia sigue ausente, e sigue ausente na planificación e, sobre todo, no apoio económico a un aeroporto que é un aeroporto fundamentalmente metropolitano e, obviamente, de interese galego. Ningún euro destina a Xunta de Galicia ao aeroporto de Alvedro. Ningún euro. E, claro, isto, cos datos en riba da mesa, choca e choca frontalmente con cuestións como o Principado de Asturias, que dedica 2 millóns de euros ao ano ao seu aeroporto, acaba de poñer 725.000 euros en 2 anos para a conectividade con Múnich e con Frankfurt, e acaba de poñer 3.100.000 euros ao ano
para destinos diarios a Sevilla, Málaga, Alicante, Valencia e Mallorca. Goberno autonómico, por certo. E o Goberno de Cantabria destinou en 2022 7 millóns de euros máis IVA a un contrato con 29 destinos. Son os coruñeses menos que Santander, que Oviedo, que si son? No. O que non teñen, efectivamente, é gobernos autonómicos que se impliquen nos seus aeroportos. Ese é o gran problema. Entón, efectivamente, sí, vamos a traballar conjuntamente co sector, pero pídolle a vostede, que supoño que terá liña directa coa Xunta, que a Xunta se implique no aeroporto de Alvedro, que non somos menos que os de Santander, que os de Oviedo e que os de Sison. Non somos menos, non somos menos. Se me permite, o coruñesismo somos máis, somos bastante máis. Vivimos nunha cidade moito mellor que calquera desas tres, con todo o respeto para elas. E con moito máis potencial. O que pasa é que parece ser que aquí nesta cidade solamente cree o goberno municipal da nosa alcaldesa. Parece que outros non creen no potencial desta cidade. Moitas grazas. Terceira e última pregunta do Partido Popular sobre as xuvias. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. ¿Qué medidas va a adoptar Inés Rey para cumplir la moción aprobada en el Pleno de septiembre de 2024 sobre as lluvias? Gracias, señor Lorenzo. O Goberno municipal ofrece e vai a traballar nesa dirección non só diálogo cos grupos, con todos aqueles que teñan vontade de chegar a acordos, con respecto ás xuvias, as que teño que decir que están dando permanentemente información que non só non é correcta por ser suaves, sino que non ten absolutamente nada que ver coa realidade. Por sorte, pois, houve onte unha xuntanza presidida pola propia alcaldesa, onde creo que os veciños recibiron información detallada, donde a súa preocupación, creo que incluídos certos niveles de intoxicación, foron bastante, creo que quedaron clarificados, e en calquera caso. Hai unha modificación puntual do plan xeral que está tramitándose, que se está traballando neso, xa foi a Xunta de Goberno no seu momento, quer dizer, vostedes falan de unha situación que non ten nada que ver coa realidade. Xa o manifestou a alcaldesa, xa o volveu a contar onte o concelleiro de urbanismo, xa o volvemos a contar 20 veces no pleno e o volvemos a reiterar. Deixen de enfangar, porque toda a transparencia, todo o diálogo e, desde logo, toda a vontade de chegar a entendemento. E creo que con eso lle digo bastante. É dicir, vostedes, se queren, poden seguir, digamos, nunha realidade paralela, pero a vontade do Goberno municipal é utilizar todos os instrumentos que haxa ao alcance para facer unha actuación que leve consigo a preservación dun núcleo que é un núcleo singular, a preservación dun espacio que debemos de todos pensar non só en cuidalo, senón en dotalo de equipamentos deportivos, espazos verdes, de permitir, facilitar a rehabilitación de vivendas, e, desde logo, todo eso é incompatible con palabras como pelotazo ou especulación. O Goberno estará frontalmente en contra de calquera tipo de movimento especulativo e frontalmente en contra de calquera outra actuación que non se adapte á normativa e á legalidade. Creo que nesto se pode seguir facendo ruído, pero co paso do tempo quedará diluído como un azucarillo e se verá que seguramente foi un burdo intento de manipulación. En calquera caso, o mellor sempre é que paso a paso vayamos vendo que é o que se fai e poderán ir comprobando, como xa llo dixemos, é dicir, houve un período de alegacións, presentaron as alegacións correspondentes, os que consideraron oportuno, as estudiarán nos servicios correspondentes e se fará o traballo como xa veñen facendo. E eu creo que hai que poñer en valor o traballo
de todos os profesionales que levan traballando neste proxecto desde fai tempo, e eu creo que se debería ter unha actitude constructiva. Eu creo que o Partido Popular optou por outro camiño, incluso diferenciaba entre as empresas que podían promover e as que non podían promover, facendo alusións incluso á orixe. Bueno, eu creo que, en fin, un pode decir o que considere convinte. Eu o que digo é que o tempo vai a ir desmontando peza a peza todas estas cuestións. E creo que esas palabras grosas e intentar manchar a xente, creo que ten o camiño moi corto. Ten o camiño moi corto e creo que desde Creo que non axuda en nada a que a política se faga noutros parámetros, pero é un camiño que elixiron. Entonces, señor Lorenzo, fagan o que vexan, o que si lle podo decir é que todo o que levan dicindo non se corresponde coa realidade. Os veciños xa están coñecendo de forma individual que teñen pouco que ver todos os temores que lles foron transmitindo coa realidade da legalidade e do traballo que está facendo o Concello a través dos diferentes servicios. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Laje. Mire, usted habla de la realidad. Y si hay algo que es cambiante es la realidad en política, porque cambia día a día. Yo le aseguro que tenía preparada una intervención que ya la cambié 3 veces a lo largo de este pleno. La primera, porque durante el pleno he tenido conocimiento que por fin la señora Pardo de Vera ha decidido no tomar posesión como directora del plan estratégico, algo que ustedes anunciaron en el mes de abril y que nosotros, 3 o 4 meses después, desde el mes de agosto, llevamos denunciando que no podía tomar posesión, atendiendo a que era incompatible porque ella trabajaba para ese grupo inversor extranjero en otras ciudades, no en Coruña, y a su vez en Coruña iba a ser asesora de ese plan estratégico que afectaba a Subias. Lo cual, por un lado, celebramos que al menos desde el punto de vista ético y estético, que por fin hayan atendido la petición que hizo el Partido Popular, y creo que también los señores del bloque, de que era inasumible ese nombramiento. Pero hoy también hubo aquí una realidad que yo me alegro que haya pasado, que es el consenso. Hay consenso sobre Asubias. Hoy se ha aprobado una moción del bloque donde, entre otras cosas, se dice que se va a cumplir la moción que aprobamos el mes pasado. ¿Lo recuerdan? Entre otras cosas, esa moción que hemos aprobado dice suspender o convenio asignado entre o Concello da Coruña e o Fondo de Investimento Grinco e, segundo, impulsar a tramitación plenaria de la modificación puntual do PSOE. ¿Qué pasa? Yo me llevé certamente una sorpresa cuando vi que levantaban la mano, con lo cual están de acuerdo con la petición que hizo el Bloque Nacionalista Galego y que también nosotros hemos apoyado. Pero ahora, al escuchar su discurso, veo que no. Me da la sensación de que esto es una moción más que al final no van a cumplir. Que no van a suspender ustedes ese convenio y que no van a tramitar de forma plenaria la modificación del PSOE. Mire, yo la realidad se la voy a explicar. La realidad es que ustedes, ocultándose a todo el mundo, cedieron las competencias urbanísticas a un fondo de inversión extranjera. Eso no me diga que no es cierto, porque esto fue así y nadie sabía nada. Ninguno de los presentes ni los vecinos. Y esto es una realidad que es incuestionable, porque esto fue así. Sí, mire, yo échele usted un poquito de imaginación, si puede. Si el Partido Popular hiciera eso, con un barrio de la ciudad, vendérselo a un fondo de inversión extranjera que viene a hacer negocio en Asubias, no se equivoque, no negué. Si yo hiciera eso, tenía que marcharme para el exilio. Tenía que salirme de la ciudad. Entonces, esto no tiene justificación ninguna. Nosotros estamos a favor de Asubias. Por cierto, cuando gobernó el Partido Popular hicimos muchas cosas en las Asubias. ¿O no se acuerda del parking en el materno, con plazas para minusválidos y plazas para familias, alargar el paseo, el alumbrado? Muchas cosas. Claro que se pueden hacer muchas más. Desde aquella no sé qué hicieron ustedes. Ahora, si fijar el foco en Asubias por parte de la alcaldesa es poner la alfombra roja a un fondo de inversión extranjero, mal vamos. Mal vamos. Porque todos estamos de acuerdo en que en las Asubias hay que hacer cosas. Hoy aprobamos esa moción y hace 2 años el Partido Popular también presentó una moción sobre Asubias, sobre actuaciones que había que hacer en las Asubias, que ustedes no hicieron ningún caso. Entonces, no hemos descubierto Asubias el día que Inés Rey puso el foco y lo vendió a un fondo de inversión extranjera. Ya habíamos hablado antes de las Asubias y cuando gobernamos
hemos tenido actuaciones en las Subias. Ustedes creen que no hubo nada antes de Innerrey, pero sí hubo cosas antes de Innerrey. Hablan de la zona cero del Paseo Marítimo. ¿Y qué es la Marina? Son terrenos portuarios que se hicieron cuando gobernó el Partido Popular. Claro que hicimos cosas, pero ustedes no tienen ni la vergüenza de reconocer lo que hicimos. Pero yo sí tengo la desfachatez, no, tengo la sinceridad de decirle a usted las realidades que no quiere ver. Y eso es en donde nos movemos. Entonces, nosotros, ya digo, yo voy a estar pendiente de esta moción, de este cambio de criterio que han manifestado hoy ustedes en este pleno. Espero que no sea una mentira más, como pasó con ese famoso convenio, que estamos hablando de esa negociación todo el tiempo, de un convenio, de una conciliación, y ahora me entero que la conciliación es solo que suspendió el juicio y que están negociando. Y en el propio convenio hablan que hay acuerdos que no sé cuáles son, entre los astilleros Baliña y ustedes, pero a día de hoy los desconocemos. Sin embargo, asesoría jurídica nos dice lo contrario, a la pregunta que hemos hecho hace 38 días sobre ese convenio. Ustedes mienten, ustedes engañan. Y yo se lo demuestro con hechos, y se lo demuestro con papeles, y se lo demuestro con su forma de actuar. Entonces, tienen que dar muchas explicaciones. Y ya le digo, nosotros estamos a favor de actuaciones en Asubias, pero de la forma en la que lo quieren hacer ustedes, no. Gracias por su atención. Se me permite moi brevemente, mire, señor Lorenzo, é falso que o goberno municipal teña renunciado ou que lle teña entregado a ningún fondo, a ningún privado, a capacidade que ten en materia urbanística. Por lo tanto, é falso. Falso. Segundo, é falso que a alcaldesa lle vendera nada a ningún fondo ou lle entregara nada a ningún fondo. É que vostede é consciente do que significa as palabras que dice. Pero como lle vai a vender a alcaldesa ou vostede ou alguén algo a un fondo cando non é propiedade de ningún de nós? Vostede, con ese tipo de brochazos gordos, imagínese o que se pode decir de vostede. Vostede imagínese o nivel de perversión ao que pode chegar a política cando vostede acaba de acusar a alcaldesa de venderlle a un fondo estranxeiro a Subias. A ver, señor Lorenzo, é que como collamos e fagamos todos o mismo, o nivel de perversión pode ser apoteósico. É dicir, non cree que pode facer igual a crítica sin decir unha barbaridade tan grande? É que, claro, o problema, é dicir, demóstrano con papeles. Mire, vostede falou de especulación, falou de pelotazo, e agora fala de que a alcaldesa lle vendeu a un fondo algo. E dice que ten papeles, aínda non veu co primeiro. É que vale todo. Vale decir barbaridades así e tal. Por eso lle digo que creo que debe de continuar vostede como xefe da oposición e candidato do Partido Popular. E eu vou facer todo o posible porque continúe. Agora, gustaríame que, aínda que continúe moito tempo aí, non diga estas cousas. É que eu non sei se se escoita. A alcaldesa vendeulle a un fondo estranxeiro. Señor Lorenzo, eu creo que eso retrata e bota por terra calquera crítica que faga, porque calquera persona que este aquí presente dase conta de que bota por terra todo. Xa llo dixemos con respecto ás mocións e con respecto aos acordos. Disposición ao diálogo, hai alegacións, se estudiará, se tramitará as normas urbanísticas que se consideren oportunas, xa se falou, quer dizer que non é algo novo, xa hai un traballo detrás, xa hai un principio de traballo feito no 2022, xa están traballando desde urbanismos desde fai moito tempo e moi ben, por certo. Por lo tanto, quer dizer, non manche o traballo de ninguén e sean respetuosos. Poden estar en desacordo e é lícito, pero creo que non vale todo meter un brochazo gordo e andar utilizando palabras tal. E despois, eu creo que cada un cae polo seu propio peso. É dicir, atacar as persoas, como vostedes fan, ao mesmo tempo que lle piden ás persoas que lle axuden a resolver problemas, bueno, pois supoño que é o grau de autonomía que ten o grupo municipal do PP na Coruña. Pasa que, claro, eso é incompatible que con unha man se faga A e coa outra se faga B.
eu creo que claro que quedan retratados porque é insostenible as actuacións que teñen pola ansiedade que teñen política. Queren seguir facendo ataques personales, fáganos, pero eu creo que quedan vostedes descolocados con ese tipo de actuacións. Que non lles gusta o convenio, é razón. Discutámolo, pero non digan cousas como estas, que sempre... Quer dizer, a verdade é que levan as cousas a un terreno, menos mal que todos os demais somos bastante prudentes e non entramos a estos trapos. Pero imagínese, se vostede di iso da alcaldesa, que cousas ao mellor poderían dicer de vostede, porque a que vostede dixo da alcaldesa é falsa e é mentira. Bueno, pois por un momento, póñase na pel de quen escoita eso. Que lle parecería a vostede, imagínese, quer dizer, a onde pode chegar a perversión? Pois eso, nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Rematan as preguntas orais. Pasamos aos rogos. As preguntas de resposta escritas se enviarán antes do vindeiro pleno. Turno para o BNG. Grazas, alcaldesa. O número 5 da rúa Francisco Vales Villamarín, na súa confluencia coa rúa Vila de Cedeira, no barrio dos Castros, é un máis de tantos edificios antigos, hoxe baleiros e abandonados que aquí e alá poboan a nosa xeografía urbana. Afectado por un incendio hai algúns anos, os seus accesos e xanelas permanecen tapiados dende entón. Porén, hai un elemento moi destacável na fachada do edificio que nos conecta directamente coa historia deste barrio tan querido e popular como dos Castros. A placa que a veciñanza dedicou en maio de 1961 ao betanceiro Francisco Vales Villamarín polo seu labor docente no barrio. Vales Villamarín é aínda recordado con agarimo e gratitude por moitas persoas dos Castros na súa condición profesional de mestre, mais é que ademais é unha figura importantísima na historia cultural e literaria do país. Foi secretario perpetuo da Real Academia Galega e membro de número da Real Academia Galega de Belas Artes, fundador da Irmandade da Fala de Betanzos e cronista oficial desta cidade, fundador e primeiro director do aínda vivo Anuario Brigantino ou na nosa cidade, fundador da agrupación folclórica A Turuxo. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno Municipal dé as indicacións oportunas para garantir a correcta conservación e divulgación da placa dedicada a Francisco Vales Villamarín e que no caso do edificio na que está situada acabar desaparecendo, a súa recolocación noutro punto visível dos Castros en atención á súa historia. Sí, en canto ao lamentável estado de abandono dun soar na travesía de Colón do barrio de Monte Alto, o BNG indica que ese soar situado o carón do número 2 da travesía de Colón no barrio de Monte Alto leva xa moito tempo sendo foco de abandono, sucidade e insalubridade. Así o confirman as queixas que, segundo nos consta a este grupo municipal, leva efectuando a veciñanza das vivendas máis próximas desde polo menos hai 2 anos sen que até o momento se teñan articulado medidas concretas para lle por solución ao problema. Aínda que, como tamén lle consta a este grupo municipal, a concelleira responsável da área de Medio Ambiente no pasado mandato era coñecedora directa da situación. O abandono no que xa estaba este soar converteuse en perigo este pasado verán cun incendio na madrugada do 20 de agosto. Desde entón o soar permanece no estado que se pode ver na fotografía que adxuntamos a este rogo a pesar da proximidade de vivendas habitadas ou mesmo da escola infantil Luis Seoane. A casualidade quixo que o incendio se declarase en agosto e de madrugada. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno Municipal actúe de xeito inmediato dentro dos seus medios e competencias para garantir que o soar situado no número 2 da travesía de Colón deixe de ser un foco de abandono, insalubridade e perigo potencial para a veciñanza do barrio. Grazas ao BNG. Pode pasar, señora Neira, pode pasar. Turno para os rogos do Partido Popular. Grazas, señora alcaldesa. Rogo oral relativo á convocatoria do Consello de Inclusión Social. Ocupación é un fenómeno que vai asociado non só a un problema de seguridade, senón tamén a un grave problema social. Tras o desaloxo do edificio 120 da Ronda de Nelle, topamos de bruces coa realidade.
vendo como moitas das persoas desaloxadas tiveron que buscar outros lugares onde pasar a noite, a intemperie na maior parte dos casos, e como entidades como Casco, con prazas de baixa exixencia, afirman que se atopan no límite das súas posibilidades, totalmente desbordadas polas necesidades actuais sen que o Goberno municipal faga nada. Debido ao exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular presenta o seguinte rogo: convocar canto antes ao Consello de Inclusión Social para coñecer de primeira man as necesidades das entidades e procurar solucións no curto, no medio e no longo prazo. Rogo oral relativo á reforma do edificio de xestión técnica, administrativa e económico-financeira da Consellería de Servizos Sociais. Rogamos que se reforme o edificio de xestión técnica, administrativa e económica financeira correspondente á Consellería de Servizos Sociais deste Concello, sito na rúa Fernández Latorre 64, para conseguir a súa accesibilidade universal, tendo en conta que se trata dun edificio adicado á xestión de prestacións e subvencións para entidades sociais que levan a cabo proxectos, realizan actividades e prestan servizos, moitas delas no eido da discapacidade. Rogo oral relativo á accesibilidade en Ciudad Jardín. Rogamos que o Goberno municipal leve a cabo de xeito inmediato o arranxo das beirarrúas de Ciudad Jardín, tanto no relativo ao pavimento, que, como xa se mencionou, presenta un enorme deterioro, como ao seu ancho, para así previr caídas e conseguir que sexan rúas accesibles. Rogo oral relativo á accesibilidade no edificio do Concello. Rogamos dotar de accesibilidade universal o edificio do Concello, incluindo o cambio do elevador da entrada, que non permite o acceso a moitos usuarios en cadeira de rodas automáticas debido ao seu tamaño, instalando un máis moderno que permita unha maior autonomía, a instalación dun timbre accesible para usuarios en cadeira de rodas na entrada onde se atopa o elevador que permita avisar ao persoal correspondente e buscar unha solución definitiva para salvar os dous chanzos que se atopan na entrada principal e que dan paso á zona dos grupos municipais. Rogo oral relativo ao cumprimento da normativa sobre accesibilidade no Teatro Rosalía de Castro. A Valedora do Pobo vende a anunciar as numerosas queixas relativas á falla de accesibilidade universal no Concello da Coruña. A propia Valedora xa formulara no pasado recomendacións para que aumentara o número de prazas reservadas para persoas con mobilidade reducida no Pazo de Ópera. Agora propón que se faga o mesmo no Teatro Rosalía de Castro, pois, segundo a normativa vixente, o número de prazas reservadas para persoas con mobilidade reducida debe cumprir unha ratio estipulada, unha por cada 100, e, ademais, cada unha delas deberá dispor dun asento anexo para acompañante. Por todas estas razóns, dende o Grupo Municipal do Partido Popular, presentamos o seguinte rogo. Rogamos que se cumpra a normativa vixente tanto no relativo ao número de prazas reservadas para persoas con mobilidade reducida como a reserva de prazas obrigatorias destinadas aos acompañantes no Teatro Rosalía de Castro, como así o solicita tamén a propia Valedora do Pobo. Mais nada pola miña banda, moitas grazas. Buenos días. Rogo oral relativo a la accesibilidad del cuartel de la Policía Local. A día de hoy, el cuartel de la Policía Local sigue sin responder a las condiciones básicas de accesibilidad para personas con limitaciones de movilidad, principalmente en los casos en los que necesitan realizar cualquier trámite en la oficina. Remitirlos a la oficina de atestado, según ustedes, o atenderlos en la calle no es una solución como es lo que se hace habitualmente. Por ello, nuevamente, ruego que se dote al cuartel de la Policía Local de las condiciones oportunas de accesibilidad a las oficinas, no solo mediante la instalación de la correspondiente rampa, sino mediante la colocación de elementos antideslizantes en la misma y en las escaleras de acceso. Rogo oral relativo al estado del Centro Cívico del Viña. Los vecinos y usuarios del Centro Cívico del Viña, sito en la Plaza Esteban Lareo, siguen padeciendo las deficiencias del centro, que consisten principalmente en el mal estado de los suelos, baldosas exteriores y humedades en varios puntos del edificio, lo que impide el uso normal del mismo. Este mismo ruego lo realizó el Grupo Popular en el mes de enero y el estado del centro cívico es igual o peor que entonces. Por tanto, ruego que, por la seguridad de usuarios y del propio edificio, se subsanen de modo urgente todas las deficiencias reflejadas por este grupo, lo que permita el uso normal del centro por parte de usuarios y trabajadores del mismo.
Ruego oral relativo al estado de la pista deportiva de San Vicente del Viña. Los vecinos de San Vicente del Viña siguen esperando a la mejora de la pista deportiva situada en Rúa Rebandas, puesto que carece de iluminación suficiente, está permanentemente abierta, sin ningún tipo de control o vigilancia, la altura del vallado es insuficiente y también presenta varios agujeros a baja altura, lo que permite que se escapen los balones hacia las viviendas colindantes. Por ello, ruego que se lleven a cabo las acciones oportunas para subsanar las deficiencias del vallado, para situar puntos de luz, por ejemplo, de bajo consumo contemporizador en las pistas y que éstas se puedan utilizar de acuerdo con un horario prudente y que evite molestias a los vecinos de las casas colindantes. Y por último, ruego oral relativo a la presencia de ratas en el barrio del Viña. Los vecinos del barrio del Viña, dos fases, vuelven a sufrir la presencia de roedores de grandes dimensiones en las zonas ajardinadas del barrio. En consecuencia, ruego que se lleven a cabo las labores de desratización oportunas acompañadas de medidas de limpieza y desbroce de las zonas verdes del barrio de titularidad municipal de forma frecuente para mantener las posibles plagas de roedores controladas. Muchas gracias. La calle Juan Díaz Porlier une los barrios de Matogrande y Xuxán a través de un estrecho paso que incluye un tramo de carril bici de apenas 20 metros y cuyos pivotes lo delimitan están dañados por el escaso margen que tienen los vehículos para transitar por ese tramo. Tanto en un sentido como otro no existe ninguna señalización que indique la obligatoriedad de transitar por un sentido determinado ni la prohibición de realizar determinados giros en las inmediaciones de este paso. En consecuencia, el Grupo Municipal del Partido Popular ruega que se proceda a la instalación de señales verticales que indiquen los giros y desplazamientos obligatorios, así como prohibidos en dicha zona. En el tramo final de la calle de Enrique Mariñas, en el barrio de Matogrande, existe una zona vallada con una parcela en estado de abandono y sin uso. Fruto de esto, la maleza que crece en su interior traspasa dicha valla, invadiendo la acera de manera recurrente. En la actualidad hay tramos sobre los que se ha actuado, pero sin embargo hay otros en los que no. En consecuencia, el Grupo Municipal del Partido Popular ruega que se proceda al cuidado de toda la zona, eliminando la maleza que invade el paso por donde transitan los vecinos del barrio. Muchas gracias. Ruego oral relativo al barrio del Castrillón. Los vecinos y comerciantes del barrio del Castrillón nuevamente denuncian la falta de mantenimiento en el mismo. Bancos rotos obstaculizando el paso en la acera. Se adjunta foto de uno que está roto en la esquina de la calle Javier López López con la calle Sargento Veiga. Pintura de pasos de cebra, marquesinas que faltan en algunas paradas de autobuses. Ruego, por tanto, que el Gobierno municipal dé las órdenes oportunas y se proceda con las demandas mencionadas. Gracias. Ben, moitas grazas ao Grupo Popular. Unha apreciación únicamente a señora López no seu primeiro rogo. Decirlle que os servizos sociais deste Concello, concretamente a Concellería de Benestar Social, coa concelleira anterior á cabeza e todo o seu equipo, facían un seguimento permanente das persoas que ocupaban o edificio da Ronda de Nelle 120. O día aciago no que se queimou o edificio e houbo que desaloxalo íntegramente, dende o primeiro minuto, xunto cos bombeiros e a policía local, estaban o equipo de Benestar Social, coa concelleira á cabeza, e se lle ofreceu aloxamento a todos e cada un das persoas que estaban nese edificio e a todas e cada unha desas persoas se lles ofreceu unha solución habitacional para esa noite e para as seguintes. Algúns aceptaron e outros non. O que máis preocupaba era a posible presenza de menores, que naquel momento, afortunadamente, non había ningún. Así que non é que lle rebata o rogo e supoño que, bueno, a verdade ás veces lles dá igual, pero sí quería que polo menos constara na acta deste pleno esta apreciación, porque se vai quedar a súa afirmación, vai quedar esta apreciación. E o meu recoñecemento, por suposto, tanto a concelleira como a todo o equipo de persoas da concellería. Ben, pois aquí remata o pleno ordinario. Señor Castro pode sair e pasamos xa ao escano cidadán. Señor secretario xeral, señor interventor, poden vostedes
abandonar o salón. Moitas grazas. Comezamos por dona Emma Eugenia Vacas González. Señora Vacas. Boa tarde, señora Vacas. Benvida ao Pleno do Concello da Coruña. Ten vostede 3 minutos para a súa intervención. Verá o tempo na pantalla e a continuación vaille contestar un membro do Goberno Municipal. Cando queira. Buenos días a todos los miembros de esta corporación. Señora alcaldesa, agradezco la posibilidad de esta participación en el Pleno del día de hoy. Recurro al Pleno para tener voz y ser escuchada en favor de una petición no a nivel particular, sino como ciudadana comprometida con la defensa y los derechos de los animales. Creo firmemente que el grado de desarrollo de una civilización se puede medir por el trato que da a sus animales. Y a la vista de los hechos, este ayuntamiento todavía está lejos de ese logro. Nuestras leyes han hecho un intento de proporcionar mayor dignidad a los animales, no a todos, pero podemos considerarlo un importante avance. El problema se plantea cuando los ayuntamientos desoyen las leyes y a sus ciudadanos y cuando la ética política se aleja de la realidad que hay hoy en la calle. Si con el paso de los años hemos sido capaces de entender la necesidad de atender de otra forma a nuestros animales, quiero comprender por qué desde este ayuntamiento no se llevan a cabo las acciones necesarias para proporcionar un entorno digno a los animales que viven en nuestras calles. Las inadecuadas políticas de control poblacional, el abandono municipal de sus obligaciones y la precaria gestión de sus presupuestos en este ámbito, por parte de este ayuntamiento, ha conducido a que la población de felinos en la ciudad se haya descontrolado por completo en los últimos años. Hay más de 27 colonias felinas no reguladas, sin contar las 13 reconocidas desde hace años ya. 2 de estas colonias, concretamente, desde el mes de julio, están sufriendo entre las máquinas de las obras de Visma. Todas las colonias no reguladas son atendidas por particulares que no logramos regularizar la situación por el desinterés de una concejalía que, a pesar del contenido de su web, donde incluso da consejos sobre el respeto y las atenciones que este colectivo animal debe de tener, niega sistemáticamente una realidad y se dedica simplemente a no contestar a las solicitudes de ayuda que llegan por registro. Yo a día de hoy todavía no he tenido respuesta. Los animales de las colonias felinas de este ayuntamiento, que son más de 500 según diversas fuentes, sufren cada día frío, enfermedades, accidentes, innumerables e incansables partos, lo que supone bebés abandonados, muertos, atropellados, enfermos de todo tipo de dolencias, que los dejan ciegos, mutilados y un largo etcétera que tal vez no quieran escuchar. Más de 500 animales que personas particulares están castrando y alimentando de forma desinteresada, porque hay que hacerlo, por ética, y porque el ayuntamiento no lo hace ni lo facilita. Acudo a este espacio de participación para preguntar por qué no se hace nada ante esta problemática informada, por qué se está permitiendo, habiendo avisado, que animales y sus crías mueran bajo las máquinas de las obras de Visma, ¿por qué? Acudo a este espacio de participación para rogar al ayuntamiento que haga honor a su conciencia y a la legislación vigente y ponga en funcionamiento la directriz técnica sobre gestión de colonias felinas en todas las colonias y con urgencia en Visma, que retome el método CER en las colonias no reguladas y que ponga en su página web una línea de consultas directas con la ciudadanía basada en la escucha para poder comunicar adecuadamente las peticiones de ayuda como la que hoy desde aquí lanzo en este pleno. Espero firmemente que se tome en consideración esta cuestión y no quede en saco roto. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Vacas. Ten a palabra a concelleira de Medio Ambiente, señora Neira. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bueno, pues bienvenida, señora Vacas, encantada de conocerla. Yo llevo poco tiempo en la Concejalía de Medio Ambiente, pero indudablemente usted lleva mucho tiempo de relación con la compañera que me procedió y seguramente también con la anterior. Yo le voy a negar la mayor y se la voy a negar. Si usted viene aquí a este salón de plenos y me dice que seguramente podemos mejorar determinadas cuestiones en relación a las colonias felinas, pues yo seguramente le puedo dar la razón, porque nadie tiene la razón absoluta y desde luego todo es susceptible de mejora, absolutamente todo. Pero si usted viene a este salón de plenos y dice que la Concejalía de Medio Ambiente y en este caso sus responsables estamos haciendo caso omiso a lo que son nuestras obligaciones legales, yo le tengo que negar la mayor.
Yo no sé cuántas veces usted ha pedido reunirse conmigo, no me consta que ninguno, sí me consta que ha ido usted a la Concejalía de Medio Ambiente y ha sido recibida por 2 técnicos que le han explicado perfectamente cómo era la cuestión. Sí, bueno, yo no pongo en duda jamás lo que me cuentan mis compañeros de trabajo. Y por otra parte le voy a decir una cuestión. La obligación de la captura, la esterilización y el retorno de los gatos es algo que se viene cumpliendo. Ahora bien, a lo mejor tendríamos que hacer todos una reflexión. Si los gatos no fueran alimentados de una manera absolutamente indiscriminada, incumpliendo no solamente la ordenanza, sino también la directriz técnica que viene del Ministerio a consecuencia de la Ley del Bienestar Animal y que dice que no se puede alimentar a los gatos como una considere oportuno, a lo mejor no nos encontraríamos con los problemas que nos encontramos. Usted bien sabe que la captura de los gatos, la esterilización, es un proceso que lleva su tiempo y que lógicamente no se puede hacer de un día para otro, por 1000 razones. Porque tienen que ser colonias que tienen que estar controladas, porque indudablemente supone un coste económico muy importante en el que se tiene que invertir, pero no es la única necesidad que tiene este ayuntamiento, la única cuestión de derechos humanos o animales que tiene este ayuntamiento y, por lo tanto, se va haciendo dándole prioridad dentro de mi concejalía, pero indudablemente poniéndolo en un contexto en el que existen otro tipo de cuestiones igual o más importantes que esta. Por otra parte, en relación al tema de Visma, yo sé poco de gatos, sinceramente sé poco de gatos, no soy veterinaria, no he tenido nunca gatos, pero sí me gustan los animales. Y todos los expertos que sí saben de la concejalía, de fuera de la concejalía, de las protectoras que trabajan con ellos, saben que los gatos son animales, en primer lugar, territoriales. Cuando escuchan una máquina suelen apartarse de la máquina, no quedan esperando a que la máquina les llegue. Bueno, entonces, en ese sentido, yo creo que lo que hay que poner es un poco de cordura. En un primer lugar, hacer un llamamiento a todas aquellas personas que indudablemente de buena fe están alimentando a los gatos, lo están alimentando mal y además constituyen un foco de infección porque indudablemente vienen las ratas, vienen otro tipo de animales y por lo tanto suponen pues un problema. Y eso hay que hacerlo y lo prohíbe nuestra ordenanza y se tiene que sancionar. Y es más, es que se tiene que sancionar más y de manera más dura. Porque la sociedad es un lugar en el que todos convivimos, los gatos, los que les gustan los gatos y los que tienen lógicamente el derecho de respetar lo que dice la ley. Y luego, por otra parte, indicarle que estamos trabajando desde la Concejalía de Medio Ambiente en esa directriz, que además es muy reciente, acaba de llegar del Ministerio hace muy poquito tiempo, en el que se indica que, lógicamente, todos aquellos que se autodenominan como cuidadores van a tener que pasar unos cursos, que es lo lógico, además, en el que se digan cómo tienen efectivamente que alimentar a esos gatos, cómo se tiene que trabajar con ellos y nosotros seguiremos haciendo eso que le llaman CER, la captura, la esterilización y el retorno para poder controlar las colonias felinas que están generando indudablemente un problema también en lugares muy sensibles. Muy sensibles. Si se alimenta de manera descontrolada a una colonia felina en un determinado lugar que tiene cerca una industria de carácter alimentario o un hospital y el gato puede entrar en determinados lugares, eso indudablemente puede poner en jaque no solamente a la salud del gato o el bebé del gato, la cría del gato, sino seguramente a los pacientes o a las personas que se encuentren en su entorno. Bueno, pues en esa confluencia de intereses y sobre todo en el cumplimiento escrupuloso de la ley es en lo que está la Concejalía de Medio Ambiente exactamente igual que ha estado hasta la fecha. Y por mi parte solamente ponerme a su disposición, como se han puesto mis compañeros, pero poco más le voy a poder decir de lo que ya le estoy diciendo aquí, que estamos trabajando en esa directriz, que se irán dando los pasos, que se le explicará a las asociaciones vecinales y también a las entidades protectoras y hacer un llamamiento a usted y a todas las personas de buena fe que dejen de alimentar a los gatos de una manera absolutamente incontrolada, porque eso es perjudicial indudablemente para la sociedad en su conjunto, pero para las colonias felinas en particular. Nada más y muchísimas gracias por haber venido. Moitas grazas, señora Neira, moitas grazas, señora Vacas, pola súa intervención dende o escano cidadán. Pasamos agora á segunda intervención. Chamamos a dona Lucía Fernández Costa en representación do barrio de Someso. Benvida, señora Costa.
señora Fernández Costa, o Pleno Municipal, ao escano cidadán, ten 3 minutos para facer a súa intervención e despois será contestada polo concelleiro do Goberno que corresponda. Buenos días. En primer lugar, agradecer la oportunidad de estar aquí hoy como vecina de la ciudad y del barrio de Polígono de Someso, que son esas torres situadas alrededor de Espacio Coruña. Comentar que desde hace 2 años he reclamado bastantes necesidades básicas para el barrio. Concretamente, desde noviembre de 2022, todas las fuerzas políticas aquí representadas hoy son poseedoras de un dossier elaborado por los vecinos con las deficiencias, carencias y falta de mantenimiento que caracteriza a nuestra zona. Estando en octubre de 2024, considero necesario recordar algunos puntos que, como vecina y vecinos, hemos pedido para el barrio. Recordemos que no salíamos en el plano de ruta de limpieza manual ni mecánica durante 14 años, pero por fin este año pudimos celebrar el primer aniversario de tener barrendero, así como de tener papeleras. Entre otros puntos, cabe señalar, en primer lugar, el proyecto de urbanización. Hubo una moción en diciembre del 22, se firmó un replanteo en febrero del 23, pero a octubre del 24 es importante resaltar el enorme retraso de las obras del mismo. Sí, y hubo reuniones, y las hay, informativas, donde se nos ha ido dando fechas que no llegan a cumplirse nunca. Recordar también en este punto que como vecinos en ningún momento se ha pedido modificar nada sobre dicho proyecto ni hemos opinado sobre el mobiliario como bancos o farolas. Simplemente queremos que se acabe. Llevamos años de abandono en cuanto a este tema y el avance es más que lento. Sabidos por todos que son obras de iniciativa privada, pero con interés público. ¿Cuándo llegará el fin de estas obras? Ni está ni se le espera. La limpieza viaria. Las calles están sin limpiar desde tiempos inmemorables, ni barrido ni baldeo. Solo hay que dar una vuelta por el barrio para darse cuenta. Hay alcantarillas que ni se ven a simple vista, así como cunetas y parcelas sin desbrozar. Pendientes estamos también desde hace año y medio de que se nos haga llegar un planning de ambos barridos, con rutas y horarios. Ni está y tampoco se le espera, a pesar de presumir de que se hace limpieza viaria cada 2 semanas aproximadamente. Nos gustaría, y a mí personalmente, una cita in situ para dar una vuelta por el barrio después de 1 año y medio desde la última. Otra cuestión, los orçamentos participativos de 2023. Han salido ganadoras 2 propuestas contempladas en los presupuestos de la ciudad de 2024, de las cuales solo hemos tenido reunión en junio de 2024, para una de ellas, por lo que también ni están ni se le esperan. Tenemos aceras sin arreglar desde hace más de año y medio, solicitado por registros con sus correspondientes fotos, sobre todo en la calle Aurelio Aguirre y José Vázquez Rozas. ¿Para cuándo? Ni se está ni se le espera. Se contestó a la petición de repintado de las calles del barrio con una previsión para primavera, no sabemos de qué año. Solo se ha repintado la manzana de Aurelio Aguirre, el resto también ni está ni se le espera. Como persona con dificultades de movilidad y usuaria del autobús urbano, se solicitó infinidad de veces la adecuación del firme del paso peatonal que lleva a la parada de buses de Alfonso Molina sentido salida ciudad. Tramo bastante transitado. Ni está ni se le espera. Iluminación de la plaza exterior de Expo Coruña, tema más que conocido. 44 farolas que no funciona ni una. Ni están ni se le esperan. Mantenimiento exterior del recinto del Coliseum. Es un orgullo que como vecina podamos contar con todo tipo de eventos en el barrio, musicales, gastronómicos, deportivos, pero hace años que son conocedores de la situación en la que se encuentra el parking inferior, el ascensor y las escaleras de dicho recinto. ¿Cuándo se revisará y será el mantenimiento? También ni está ni se le espera. Parque infantil. La fuente no funciona y las mangueras de riego que estaban rotas se han retirado. Solución: ninguna. Ni está ni se le espera. Quizá me quede corta enumerando las solicitudes presentadas en registro a título personal, pero para mejorar nuestro día a día, pero como lectura general nos hacemos una idea de cómo pasa el tiempo y no se toman las medidas adecuadas. Por ello, no estoy aquí para pedir ni explicaciones, ni justificaciones, ni números, ni datos. Solo pido que se nos tome en consideración y no dejemos que el silencio administrativo actúe en la mayor parte de las peticiones. Todas y cada una de ellas harán del barrio una zona más humanizada y confortable para todos. Aclara también que esto no hace referencia solo al gobierno actual, sino a todos los que han pasado por esta sala desde que nació el barrio, allá por el 2009, por una gestión ineficiente en nuestra zona y en muchos casos inexistente. Una vez más, gracias por la oportunidad de participar y animo a más ciudadanos a que consideren participar en el escaño ciudadano. Moitas grazas, señora Fernández, pola súa intervención. Contéstalle a señora Sobral.
Buenos días, Lucía. Bueno, en primer lugar, quisiera agradecerle su intervención explicando tan detalladamente las necesidades de su barrio, porque gracias a las aportaciones y a la implicación de vecinas como usted, con esa inquietud y con su trabajo diario de observación y recogida de posibles mejoras, unidas a las ganas de colaborar, nuestro trabajo es más eficiente. Tras escucharla, quisiera decirle que hemos tomado nota de todas sus demandas, somos conocedores de gran parte de ellas, pues ya ha habido, como ya sabe, distintas reuniones y visitas con varios miembros de este Gobierno municipal, siempre siguiendo las directrices de la alcaldesa. Ya se han realizado varias mejoras teniendo en cuenta sus aportaciones. Sirvan de ejemplo pues, la colocación de una marquesina doble delante del recinto ferial, la mejora de la línea del bus 5, el cambio de señalización en la calle Aurelio Aguirre, la nueva base de Bici Coruña, la renovación del pavimento del carril bici y la mejora de señalización en varios puntos del barrio. También se ha realizado una limpieza intensiva en el barrio, incluyendo el alcantarillado y varios muros del entorno. Estas actuaciones se han incorporado en el servicio de limpieza viaria, con lo cual se harán con más asiduidad. Este año, por primera vez, se les ha incluido en el programa de Coruña en Forma, que, por lo que hemos visto, ha sido un éxito también a petición de su asociación o de la asociación a la que pertenece. Sobre las obras de urbanización, somos conscientes, efectivamente, de que no van al ritmo deseado, pero desde la Concejalía de Urbanismo se le está insistiendo a la Junta de Compensación para que agilicen el trabajo y así cumplir con los objetivos que se les están solicitando. Por otro lado, tenemos en marcha diferentes proyectos que mejorarán la calidad de vida de las vecinas y vecinos de Someso. Se va a realizar una mejora del pavimento en el entorno del recinto ferial y también está en proyecto un área de esparcimiento y zona verde incluido en los presupuestos participativos del 2023. Como usted decía, bueno, pues este proyecto ya está redactado, está pendiente de licitación, por lo que en breve ya podrán disfrutar de él. Por supuesto, no se lo voy a negar, queda mucho por hacer y seguiremos trabajando duro de la mano de la asociación que representa para cubrir sus peticiones y hacer que el barrio de Someso vea lo antes posible cumplidas todas sus necesidades. Nuestra alcaldesa está muy comprometida con los barrios, con el objetivo de mejorar la calidad de vida de nuestros vecinos y vecinas. Espero verte, que tenemos cierta confianza pronto, Lucía. Ha sido un placer poder escucharte y reitero nuestro agradecimiento por sus aportaciones. Muchas gracias. Ben, moitas grazas, señora Sobral, grazas, señora Fernández, pola súa participación no escano cidadán. E último escano, dona Diana Cajide Alves, en representación da Asociación de Veciños de Mesoiro, Xunqueiras e Bío. Señora Cajide, ten a palabra igualmente 3 minutos, igual que as dúas compañeras anteriores. Señora alcaldesa, señores y señores concejales, mi nombre es Diana y represento a la Asociación de Vecinos a Xunqueiras, Mesoiro e Bío, que no sé si la ubican en el mapa, dado el olvido en que nos tienen. Estoy hoy aquí para reclamar su atención y su compromiso, para solucionar los problemas que desde hace años sufrimos. Mesoiro, Bello e Bío existen, señora alcaldesa. Puede que no seamos tantos vecinos como los de otros barrios. Vale que no somos los 30.000 de Lagra del Orzán, de Monte Alto o de Los Mayos, pero somos esos 5.000 que, como sabrá, también pagamos impuestos y votamos, que tenemos los mismos derechos que el resto de la ciudad. Me gustaría no tener que traer una y otra vez los mismos temas, pero ¿qué podemos hacer si nuestro gobierno no hace nada? Hablamos, alcaldesa, de necesidades que afectan a la seguridad, a la calidad y al bienestar de sus vecinos, de mis vecinos, de mi familia. Es responsabilidad de este ayuntamiento atender cuestiones tan básicas como las que les voy a recordar. Reclamamos la retirada del transporte pesado de la carretera de P512, a excepción del transporte escolar, porque hay alternativas. Vivimos al lado de un polígono por el que los camiones pueden pasar sin atravesar el centro del pueblo. Creemos que es necesario priorizar esta vía solo para residentes. Hace exactamente un año se presentó una moción en este pleno solicitando la cesión de esta vía a la Diputación y a día de hoy no tenemos noticias sobre esta cuestión. Pedimos la instalación de un radar de tramo, ya que los coches pasan aquí a gran velocidad. Esto es una constante y los pasos elevados que se han puesto no han reducido esa velocidad y ya ha habido varios atropellos graves. Y por si no lo sabe, bajo los viaductos hay camiones que pasan por encima de las aceras para aparcar y las destrozan.
Otro de los problemas es la falta de aparcamiento, como en la calle Pouporón. Junto al residencial Mesoiro hay un terreno grande en el que se podrían acondicionar unas 200 plazas. En as Xunqueiras también hay otro terreno para hacer un parking para los negocios locales. Sabemos que el Ministerio de Fomento ha mostrado su disposición a ceder estos terrenos gratuitamente. ¿Por qué no se hace la solicitud de esta cesión formal? Nos reunimos con la jefa de sección de Oficina Técnica de Movilidad Urbana, con Victoria Palencia, a la que trasladamos que los coches aparcaban en el carril bici ante la escasez de sitio y le pedimos que se pusiera una señal, prohibido el paso a coches o volardos. ¿Y sabe qué nos dijo? Que tenía cosas más importantes que hacer. ¿Pero no son ustedes los abanderados de la seguridad vial y del uso de la bicicleta? Pues ya me dirán por dónde pasa la bici si están allí los coches. Se ha solicitado varias veces el asfaltado de los viales del interior del núcleo y seguimos esperando. La zona de juegos que tenemos ahora no tiene seguridad para los peques. Hay muchas pendientes, espacios de tierra, donde se manchan y los juegos no solo están sucios, sino que la mitad son nuevos y la otra mitad son de segunda mano. Los hemos heredado de otros barrios, como los hermanos pequeños. Y no somos vecinos de segunda. Y queremos una cancha, a ser posible, cubierta. En el Viña, con menos terreno, se pudo hacer una. Nos hemos enterado por la prensa que tras la firma del convenio para la cesión del Ayuntamiento del polígono de Pocomaco se proyecta la creación de un paseo fluvial. Sin embargo, no hemos sido consultados ni se nos ha invitado a participar. Aunque no estamos en contra del proyecto en sí, consideramos imprescindible contar con la opinión de los vecinos. Nosotros conocemos de primera mano los problemas que podrían surgir y proponemos una ampliación del trazado para integrar todo el núcleo. No entendemos que no se cuenten con nuestra opinión. El núcleo de Bío lleva sin inversiones desde hace décadas. La única carretera de acceso al pueblo está sin asfaltar, desde que se hizo hace unos 50 años. Se comprometieron a arreglarla. Hace 3 años rellenaron los baches y a los 15 días ya estaba todo levantado. En la parte de atrás del pueblo se nos ha hundido el asfalto de esta carretera. Pedimos que se asfalten y se limpien las cunetas. Y en el cruce de la vía del polígono entre el stop y el paso de peatones se coloquen aletas de tiburón o volardos, a que aparcan coches y furgonetas que dificultan la visibilidad para incorporarse. Por no hablar en la jungla en la que vivimos, no se ha desbrozado desde hace años, lo que es obligatorio. Esto pone en riesgo de incendio las casas y las naves, como ya pasó varias veces. A mayores sufrimos vertidos ilegales en el monte que tardan meses en ser retirados y tampoco tenemos barrenderos. Las necesidades que les acabo de relatar no son un capricho. No estamos pidiendo nada más que lo que merecemos como ciudadanos de este concello. Pedimos hechos, no palabras. Ya lo decía Esopo, las palabras que no van seguidas de hechos no valen nada. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Cajide, pola súa intervención. Ten a palabra o señor Borrego. Gracias, señora alcaldesa. Hola, señora Cajide, encantado de tela aquí outra vez. Desde logo, son como representante do Goberno Municipal neste barrio, consciente da cantidade de cuestións que teñen vostedes pendientes, como é tamén a nosa alcaldesa. De feito, o seu foi o segundo barrio que visitou a nosa alcaldesa no inicio deste segundo mandato, precisamente dando conta do interese en centrar ela mesma as necesidades dos barrios, asignando tamén concelleiros, como neste caso fixo comigo, para o seu. Evidentemente estamos falando de necesidades importantes que atinxen moitas veces a distintas administracións. Eu non vou a ir unha por unha das súas necesidades, aínda que sabe vostede que xa temos a maioría delas localizadas, definidas, incluso coas súas peticións, as necesidades e os camiños que temos que seguir desde o Concello, se é que podemos facelos, para arranxalos. Falo, por exemplo, do que correspondería á carretera ADP 512, a 512, bueno, vostede mesma o dixo, non? É unha cuestión que depende da titularidade do organismo provincial da Diputación. As actuacións que se plantexen nesa carretera de momento, mentre esa titularidade da Diputación dependen precisamente dos seus planexamentos. Nos, desde logo, faremos un chamamento que a Diputación precisamente para poder arranxar, pero claro, hai que ter en conta tamén que é un ámbito moi grande, non só é o tramo que pasa polo seu barrio. A DP 512 pasa por Monte Martelo, Martinete, Feán, Xuxes, incluso a Tarteixo. Eu entendo que cando a outra administración planifique, seguramente non planifique só determinados tramos, pero eso entraremos nós a falar con eles para ver de ir acelerando polo menos os máis necesarios. Son temas complexos, como tamén, por exemplo, permítame dicilo así, non? O fácil que soa
que Fomento está disposto a ceder determinados terreos ao Concello. Seguramente é así, e desde infraestructuras xa houbo contactos precisamente con Fomento, pero non se atinxen exclusivamente a zona de Mesoiro. Non? Hai outros ámbitos que Fomento seguramente os tratará coa súa complexidade. Hai situacións como tamén as derivadas dos camións que aparcan efectivamente debaixo da terceira rolda nesa esplanada que hai dun xeito, bueno, non correcto. Non? Tamén desde o Concello insistimos diante do polígono de Pocomaco para que avisen as empresas de que eso non só non se debería facer aí, sino que tamén está poñendo en risco e deteriorando a propia acera do lugar, como tiven ocasión de verificar con vostedes. Con respecto aos accesos de Vío, tamén tivemos a oportunidade de velos e sabemos que xa está previsto tamén a súa actuación. E tamén, por suposto, todo trasladado o que é o tema do vertedoiro ilegal que hai na parte de arriba, que, bueno, moitas veces, precisamente por a responsabilidade de moita xente que, aproveitándose que nun momento dado, por falta de iluminación, por dificultade de acceso, por lo que se utiliza determinadas zonas para isto, agradecemos tamén que nos lo poñan en contacto para canto antes poder atender a limpalo, non? Hai cuestións tamén que efectivamente se fixeron no barrio, pequenas actuacións, seguramente porque non sei moitísimo máis fácil facelas, como foi o tema da marquesina do autobús ou a remodelación do parque infantil, do que teremos que seguir falando. Tamén estivemos ali vendo efectivamente cuestións tan básicas como os escalóns que quedaron ao mellor sen unha certa protección, ou como que o niño que hai en riba do tobogán fai que se manche completamente e impida o seu uso, co cal haberá que reforzar a limpeza. Estamos tamén, por suposto, un con todos os problemas. A mí o que me preocupa sobre todo é que vostedes teñan, díxenvolo nas nosas diferentes reunións, que seguiremos tendo, como comprometimos, información actualizada de cada un dos temas que lles preocupen. Non vamos a escapar de formalizar exactamente que se necesita, cal é a solución, que estamos facendo e se é noso, cando o vamos facer. Eso conten con que caso por caso iremoslo facendo desde o estado interior do núcleo, que tamén necesita actuacións, desde temas de desbroces para os camiños, desde incluso esa cuestión xa que falou do tema do paseo fluvial, que, bueno, nos tamén temos que saber que o que dixo a prensa porque non nos consta oficialmente nada, pero sí, como lles contamos outro día na visita que tiven oportunidade de estar con vostedes e tamén co seu presidente, que saúdo desde aquí, que está aquí en riba, pois estamos traballando precisamente desde a Consellería de Medio Ambiente nun macroproxecto importantísimo que presentar en decembro precisamente ante unhas posibilidades de subvencións do Ministerio para facer que ese ámbito do río sexa un ámbito, vamos, de poñer en valor non só xa polo seu propio barrio, senón porque será o río á vista máis importante que podamos ter na cidade. Son temas moi complexos, son temas que desde logo non teñen nada que ver con que vostedes sexan diferente tipo de cidadáns que outros. É certo que moitas veces hai coruñas que non se coñecen como outras, pero penso que precisamente pola calidade do barrio no que viven merece a pena que lle prestemos un poquinho máis de atención, contan co interese, con total intención por parte da nosa alcaldesa, que así non lo transmite precisamente para que os temas que se poidan ir solucionando canto antes se vayan facendo. Volveremos en breve precisamente a falar de todo aquilo que quedou pendente na última xuntanza e en breve tamén terán a resposta de cada un dos temas específicos dos que estamos a falar, porque desde logo aquí non vamos deixar de traballar porque as condicións dese barrio tan bonito sean moito mellores e, sobre todo, que cubran as necesidades básicas do que se necesita, como vostede plantexou aquí. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Borrego. Grazas, señora Cajide, pola súa participación. Rematamos xa o pleno. Boa tarde a todos.